Bo día a todos e a todas.
Un segundo, por favor. Marta Branca. Perdón, gracias, Branca, gracias. Marta Irene, Salón Plenos, Jorge Carlos Duarte, también, ¿verdad? Rozas también. Y Xan Jesús, también. Goretti y Navia. Sí, también, gracias, Navia. Entonces nos quedan Rubén Prol, también está por ahí, contra. Martínez Costela está. María Castelao. María Castelao. Gracias. Sí, sí. Bueno, cuando quiera su señoría. Moitas grazas, moi bons días. Moitas grazas, moi bons días, señoras e señores concelleiros. Imos a dar comenzo a sesión plenaria ordinaria convocada para o día de hoxe. Antes deste inicio, imos a agardar un minuto de silencio polas vítimas da violencia de xénero e do COVID. E a todos, comprobada polo señor secretario a existencia de quórum, comenzamos a sesión. Sí, si me permite la presidencia, como sempre, se non se indica nada en contrario, se entende por imperativo legal que as señoras e señores conceiros están en territorio español. Gracias. Moitas grazas, señor secretario. Comenzamos primeiro coas intervencións solicitadas e autorizadas diante do pleno de hoxe. Temos en primeiro lugar a intervención solicitada por... A ver se son capaz de leerlo aquí. Por don José Antonio Seijas Castro, relativo ao punto de Peleteiro. Don José Antonio, se é tan amable. Moi bons días, don José Antonio. Non sei se sabe como funciona eso, ten 5 minutos para intervir e cando vostede queira pode empezar. Bons días. Eu creo que dos 5 minutos que me vai sobrar algo de tempo. Antes de empezar, eu quería facer unha puntualización moi importante. Eu veño aquí a falar en representación das seguintes entidades: Comercio.Compostela, Santiago Centro, Raigame, Agadea, Enrede e comunidades de propietarios de edificios da zona. Pero quería que quedara moi claro que non representamos a ningún grupo político, nin estamos a favor nin en contra da proposta de ningún grupo. Aínda que o poida parecer, xa que a solicitude para poder falar aquí encargouse dela un grupo político que se ofreceu a solicitala. O que vou a decir é a nosa proposta. Poderá coincidir ou non con outros plantexamentos políticos, pero nós non estamos relacionados nin directa nin directamente con ningún grupo político. Evidentemente, cada un de nós ten a súa maneira de pensar. He dito isto
paso o tema peleteiro. Nós queremos que esta obra saia adiante sí ou sí, pero unha obra así faise soamente unha vez na vida. Por tanto, fágase ben, que é o que queremos. É difícil que todas as asociacións de comerciantes, diversas asociacións de veciños, o sea, todas as asociacións de veciños da zona, e comunidades de propietarios se poñen de acordo no mesmo feito, o sea, na mesma maneira de pensar. E a saber, nós facemos fincapé en 3 temas nada máis. A entrada que se vai a facer, nós entendemos que ten que ser por República Argentina. E entendemos que ten que facerse por República Argentina por razóns de moito peso. Primeiro, razóns comerciais. O comercio de Santiago, da Zona Nova, está, basicamente, ven a confluenciar dunha maneira ou outra a República Argentina, xa sea por mediación de Alfredo Brañas, calles paralelas, adyacentes, e todas confluyen aí. Entón, evidentemente, o comercio pois influye que esa entrada sea aí. Pola outra banda, o que ven sendo na calle de San Pedro de Mezonzo, o comercio prácticamente non confluye ninguna calle aí, porque se eu miro cara a Rosa o único que hai son chalés, o único que hai é un hospital, o único que hai é un colexio, pero non se ve zona comercial. Entón, en canto ao comercio, está clarísimo o que hai. E logo, en canto ao que é a rúa, conforme están ahora mesmo estructuradas, en República Argentina, en frente do colexio, hai unha serie de edificios altos, mentras que onde está o colexio hai unha zona de luz que dá luz á calle. Por outro lado, en San Pedro de Mezonzo pasa todo o contrario, o sea, temos un edificio alto que é peleteiro, onde se podría edificar, e por enfrente, pois, hasta a mitad do colexio, polo menos, o frente é unha iglesia de planta baixa, e logo os edificios da casa da iglesia que son de tres plantas, co que parece indicado que a luz é totalmente meridiana como para que eso señe por aí a entrada, ou sea, sea por aí onde se edifique e a entrada polo outro lado. Logo, outro tema sería o parking. Nós queremos que a parte do parking que haxa para as vivendas, non sei, as vivendas e o parking que se pode facer, que se faga un parking. Danos igual como se faga, pero que se faga un parking o máis amplio posible para que a xente, o sea, un parking público para que se poida entrar e salir del. E logo queremos un centro de día, e volvo a repetir, danos igual que se faga ali dentro ou que se faga fora, pero é necesario na zona nova, no ensanche, un centro de día. Por tanto, eu penso que agora o tema non está nas nosas mans, está nas vosas mans, nas mans de ustedes, de que isto se faga ben ou se faga mal. E nada máis, non teño nada máis que dicir. Gracias por escoitarme. Teño aquí unha nota que me pasaron propietarios como se dice, de comunidades de veciños de aí, que se queren eu deixolle ou fago ya chegar a ustedes, como ustedes queiran, deixolle agora ou fago ya chegar. Non teño nada máis que decir. Moitas grazas, don José Antonio, moitas grazas pola súa intervención. A nota penso que a recibimos por correo electrónico e que xa a temos todos, pero se quere deixárnosla chegar, por favor, facilite ya o guiar e por si acaso que nos faga unha copia. Moitas gracias e moi bons días. Veña, gracias a todos. Moitas gracias. Ten a continuación a intervención sobre o mismo tema don Juan Casares Lón, que cando sea posible que se incorpore tamén. Moi bons días, don Juan, benvido a este salón de plenos. Cando vostede queira, non sei se conoce as condicións, son 5 minutos, que nunca se aplican estritamente, pero en todo caso ten a palabra cando vostede queira. Moi ben, bo día a todos os presentes. Señor alcalde, agradezo o concello que me permitira participar. Vou lelo, porque así non fago ninguna digresión e o fago conforme estaba previsto en menos tempo.
que me permitira, decía, participar no pleno sobre o asunto do proxecto constructivo da parcela do antigo Colexio Peleteiro. O fago como veciño directamente e, recalco, directamente afectado. E, por suposto, co coñecemento e visto bo da presidenta da Comunidade de República Argentina 21, dona Consuelo Estepa. Señor alcalde, voceiras e voceiros dos grupos da corporación, estamos cansos, sentímonos abandonados e vivimos preocupados sobre o futuro das nosas propiedades dende hai xa máis dunha dúcia de anos. Estou aquí para pedir á Corporación Municipal amparo e asunción das responsabilidades asociadas á decisión de dar fin a unha parálise na acción urbanística de tanto tempo. Explícome moi brevemente. Neste tempo longo, tivemos ocasión en ver dous proxectos. O primeiro, de mans dos compradores no ano 2008 ou 2009, non lembro ben, aprobado, sin contar connosco para nada, unha ocurrencia no seu conxunto por non empregar outros termos menos amables, e que resultaba moi arriscado para a integridade do noso edificio e dos que vivimos nel, que a maiores tapiaba cun muro dende o solo ata o teito do edificio a 3 metros de distancia unha das fachadas da nosa casa, a fachada este, e rodeaba o edificio cun aparcadoiro cunha profundidade, non me lembro ben dos números, pero uns 10 metros por debaixo da cimentación do noso edificio, pegado ás fachadas norte e este. A segunda vez, 10 ou 11 anos despois, e despois de que aparecera repetidamente na prensa a inminente construcción na parcela, a principios do pasado ano. Pedimos unha entrevista a Concello, que se nos concedeu moi rapidamente, e onde verificamos que o proxecto era novo, que na fachada norte se construía un edificio igual que ocorrera co anterior proxecto, pero sin ter agora o aparcadoiro debaixo dese novo edificio. Ademais, dignificábase a fachada este da nosa casa, por canto, en vez dun muro, abríase un espazo aberto con espírito de praza cara ao sur, mellor pensado, na nosa opinión, porque aporta moita máis luminosidade fronte á escuridade de ter un espazo aberto orientado ao oeste e tapiado polos edificios da cara sur, novos edificios, falo, que aparecía no primeiro dos proxectos, e o máis importante, afastábase moitos metros o oco asociado ao aparcadoiro en toda esa fachada. E a semana pasada, máis do mesmo, sin ningunha consulta, que saibamos outro proxecto do que non coñecemos os detalles. Voceiras, voceiros, señor alcalde, nesta operación somos nós, os veciños da República Argentina, os directamente afectados, porque seremos os que suframos en directo todas as consecuencias das obras que durarán anos, permanente sociedade, riscos de fendas, por non falar de posibles caídas de parte do edificio, cortes de auga, de luz, de comunicacións, retardos na construción e a saber cantas eventualidades máis. Do coñecido e por as razóns antes sinaladas, o segundo proxecto que vimos é para nós sensiblemente mellor que o antigo, pensando en nós, mas tamén na veciñanza, porque para nós son tan veciños os de San Pedro de Mezonzo como os de República Argentina, e mesmo os comerciantes.
E insisto, preocupados porque descoñecemos como vais executar a construción. Se vai ser unha promoción única ou vai ser por partes. Quen vai ser a empresa constructora? Ou van a ser un conxunto de contratas subcontratas? De que garantías previas poden presentar tanto promotores como constructores e que se van a exixir por parte do Concello? Que control vai levarse sobre probablemente a parcela máis grande de que se dispón no centro do ensanche? E moitas preguntas máis que poderíamos presentar, porque todos sabemos que o papel trágalo todo, e os planos sempre parecen ben ata que remata a obra. Non me queda máis que, como comecei, solicitar a atención e a protección de todos vostedes, das que ata agora, desgraciadamente, brillaron pola súa ausencia. Moitas grazas de novo por esta oportunidade e pola súa atención. Moitas grazas a vostedes, señor Casares, moitas grazas tamén a don José Antonio. Imos a comenzar entón a sesión plenaria, empezando polo primeiro punto de orde do día, que é a aprobación se procede da ata correspondente á sesión ordinaria do 29 de abril do ano en curso. Formúlase algún reparo ou obxección? Entendo que non, quedaría aprobada por unanimidade. O segundo punto é a declaración de interese xeral municipal do proxecto Centro de Servizos Innovadores para Empresas Biotecnolóxicas, promovido por Xionlla Biotech Sociedade Limitada. Non hai intervencións, entendo que por unanimidade se aproba tamén a declaración de interese xeral municipal desa actuación. Pasamos ao punto número 3, que é a aprobación do réximen de fiscalización de ingresos e de fiscalización e intervención limitada previa sobre gastos e obrigas para o exercicio da función interventora. Aquí, se hai intervencións, entendo que empezaría a ponente, en primeiro lugar, doña Marta Abal, cando... Doña Marta... Bo día, sí, alcalde. Bo día a todas e a todos. Bueno, antes de nada, saudar a José Antonio Seijas Castro, a Juan Casares Lón e agradecerlle, como non podía ser de outra maneira, pois a súa intervención neste pleno ordinario de maio. Pois ben, a proposta que se somete á consideración do Pleno ven a dar cumprimento á normativa pola que se establece o réxime de control interno das entidades do sector público local, regulando nun único documento o exercicio da función interventora sobre dereitos e ingresos da entidade matriz do Concello de Santiago de Compostela e do organismo autónomo Auditorio de Galicia. Como tuvieron ocasión de comprobar, pues consta de 3 puntos diferenciados. En primeiro lugar, aprobar a sustitución da fiscalización previa de dereitos e ingresos da Tesorería do Concello do Organismo Autónomo Auditorio de Galicia pola inherente a toma de razón en contabilidade e o control posterior mediante o exercicio do control financeiro. Isto non aplicaría a fiscalización previa de compromisos de ingresos derivados de subvencións e transferencias de terceiros que estarían sometidos a fiscalización plena. En segundo lugar, aprobar o réxime de fiscalización e intervención limitada previa de requisitos básicos sobre gastos e obrigacións para o exercicio da función interventora no Concello e no Organismo Autónomo Auditorio de Galicia e, finalmente, deixarse en efecto a regulación contida nas bases de execución do orzamento vixente ou en calquera outra norma ou instrucción de carácter interno que se opuxera a esta proposta de acordo. Os aspectos máis salientables desta proposta de acordo de control interno da entidade matriz e do Organismo Autónomo Auditorio de Galicia son as seguintes. Regúlase nun único documento o exercicio da función interventora sobre dereitos e ingresos da entidade local, o que permite acabar coa dispersión que existe na regulación prevista nas bases de execución do orzamento. Concrétase e amplíase o detalle do alcance da fiscalización limitada previa e mellórase técnicamente, dotando de maior claridade. Neste sentido, para cada tipoloxía de gastos se revisarán os extremos que se relacionan nas fichas de control que se achegan como anexo á proposta de acordo, o que en última instancia permitirá que os centros xestores sexan coñecedores dunha forma máis sistemática de todos aqueles extremos considerados de básico cumprimento para que o expediente sexa inicialmente aprobado. Ao respecto, é importante destacar que nas fichas de control que se achegan recóllense os requisitos a comprobar e considerados de carácter básico segundo a normativa vixente e, ademais,
Introdúcense algúns extremos adicionais non exixidos pola normativa estatal froito, como se indica no informe da intervención, da análise e experiencia na realización das tarefas de fiscalización no Concello de Santiago de Compostela. Outro aspecto salientable é que propicia unha xestión máis eficaz, homoxénea e transparente do control interno desta administración local, propiciando en última instancia, e como se indica no informe da intervención, unha mellora cualitativa nos expedientes administrativos e unha maior axilidade na tramitación dos mesmos. Finalmente, indicar que o modelo de control interno que se propón permitirá mobilizar de xeito inmediato recursos humanos e materiais para implantar o control financeiro permanente no Concello e no organismo autónomo o Auditorio de Galicia e a Auditoría de Contas de cumprimento e operativa no conxunto da Administración institucional. En definitiva, a proposta que se somete á consideración do Pleno permite acadar un modelo de control eficaz para o exercicio das funcións de control interno, que de conformidade coa normativa vixente lle corresponde exercer ao órgano interventor da entidade local con plena autonomía respecto das autoridades e das entidades cuxa xestión sexan obxeto de control e integrado a tal fin por funcionarios con independencia funcional dos titulares das entidades locais. Pola miña parte, nada máis que decir nesta primeira intervención. Bueno, moitas grazas, doña Marta. Abrimos o turno de intervencións. Doña Goretti. Ben, moi bo día. Como xa dixemos na Comisión de Facenda, nós non vemos nada prexudicial desde o punto de vista teórico na implantación da fiscalización limitada previa e máis se iso permite o control financeiro permanente. Aínda así, unha vez que baixamos á práctica e co coñecemento que temos do que acontece no Concello de Santiago, hai varios asuntos que nos preocupan. Un deles, o máis relevante, e por iso presentamos unha emenda ao respecto, é o feito de pretender incluir nesta fiscalización limitada previa todos os contratos sen ningún límite cuantitativo, co que os grandes contratos carecerían de fiscalización plena. Falamos de cantidades millonarias, de contratos que condicionan esta e sucesivas corporacións, polo que neste caso entendemos que por responsabilidade co conxunto da poboación de Compostela, os contratos de máis de 500.000 euros deben ficar fora desta fiscalización e deben ter fiscalización plena. Nese sentido, presentamos a emenda que xa foi anunciada na Comisión de Facenda. Por outro lado, queremos deixar constancia desta urxencia do Grupo de Goberno no medio dun exercicio. O normal parece que sería que comezar co comezo do ano, e tamén a forma de presentar o tema de repente, sen xuntanzas previas ao respecto, nun tema tan importante, tan relevante, que modifica realmente a maneira de facer a fiscalización e que afecta a tantos expedientes, o lóxico sería que houvese unha reunión previa, con exposición da situación, obxectivos a conseguir, medios, non unha reunión previa 3 ou 4 días antes para presentar un texto fechado, senón para intentar chegar a un acordo. Por que? Porque que nos parece que comezamos a casa polo tellado, oxalá que todo saia ben, pero o procedimento que instaura precisa dunha maior responsabilidade por parte dos centros xestores. E sabemos que moitas veces non son as xefaturas de sección ou de servizo as que se encargan destes cometidos, senón, ao final, as persoas que fan a función de administrativas, que nin teñen formación ao respecto, nin reciben para iso o seu salario ou un complemento. Por tanto, a nos gustaríanos saber quen se vai encargar deste tema en cada servizo, pois a ninguén se lle escapa que hai algúns lugares onde non hai persoas para o realizar, non? Tamén nos falta información que non se nos quixo facilitar nun momento, aínda que sabemos que existe, non? Ese plan anual de control financeiro parece que xa está feito, eso foi o que nos trasladou o interventor tamén, mas falan de traílo ao pleno no mes de xuño. O lóxico, aínda que se aprobase no mes de xuño, sería que o coñecésemos previamente para ter todas as cartas boca arriba no momento de comprometer o apoio dos distintos grupos, non? E non está de máis lembrar tamén que ás veces hai diferenzas, verdade, en cando se fala, cando se está na oposición e cando se está no goberno, porque no anterior mandato tamén Compostela Aberta pretendeu tomar unha decisión a este respecto e o PSOE acusou no de escurantista e de falta de transparencia, non? Entón, o certo é que moitas veces logo cando se chega ao goberno faise o contrario do que se afirmaba con anterioridade. Dito isto, e como que hai que facer é mirar para o futuro e todo o que sexa buscar a axilización de prazos, creo que nos debemos de comprometer o conxunto da corporación. Nos entendemos que a nosa emenda mellora o texto e favorece que haxa un maior control absolutamente necesario neses contratos de máis de 500.000 euros, e nós tamén imos apoiar a emenda de Compostela Aberta porque entendemos que inclúe a cuestión que nos dicimos, acrecenta algunha outra cuestión nova, por tanto, se para
solucionar mellor a votación, iso é factível, nos propomos facer unha transacción en que a nosa emenda fique recollida tamén na de Compostela Aberta e que haxa unha única votación a este respecto para ter un texto uniforme. En todo caso, se iso non é así, nós tamén anunciamos que imos apoiar a emenda de Compostela Aberta, mas entendemos que o mellor é chegar a esa transacción conxunta, porque caso de mantelas habería que chegar e refundir e facer un texto unitario. E máis nada. Moitas grazas, doña Goretti. Doña María Rozas. Eu, antes de entrar en comentar a proposta, gustaríame explicar a emenda que presenta Compostela Aberta. Presentámoslo co obxectivo de aportar unha maior seguridade xurídica ao documento proposto e, sobre todo, unha fiscalización que dé garantías a todos os membros da corporación. A emenda presentada ten dúas premisas que estaban xa contempladas nas bases de execución dende o ano 2017. A primeira premisa é que todos os expedientes que conleven gasto que sexan de competencia plenaria teñan unha fiscalización plena. Por qué? Porque os membros da corporación non contamos sempre coa mesma información que os membros do goberno. Xa sabemos como está a funcionar nos últimos anos a transparencia en solicitudes de información, en acceso a expedientes do goberno, polo que nos parece importante que os expedientes plenarios leven todos unha fiscalización. Ademais, como ten comentado a concelleira de Facenda, estes expedientes plenarios son poucos, por tanto non supón un traballo moi importante para os técnicos municipais. E unha segunda parte da emenda, que vai en liña da proposta presentada polo Bloque Nacionalista Galego, pero que é máis completa, trataríase de que existira a fiscalización previa como ata agora naqueles gastos menores de €500.000, porque son gastos máis ou menos corrientes, pero nos expedientes de máis de €500.000 que houbese unha fiscalización plena. Estamos ante un momento delicado para o Concello de Santiago. Todos os grandes contratos millonarios, están pendentes de licitar. Todos eses contratos que, ademais, non só comprometen o Concello durante 2 anos, senón algúns durante décadas. Estamos a falar do contrato de buses, que son €117 millóns, do contrato da auga, que son €450 millóns, e que son contratos que se sacan pola súa duración en poucas ocasións polo Concello de Santiago. Non creo que esteamos ante o momento de comezar a casa polo tellado. Non creo que estes contratos podan irse en unha fiscalización plena. Isto aportaría unha inseguridade xurídica bestial para o Concello. O único que faría sería incrementar, na nosa opinión, os recursos que xa hai no Concello. Por iso presentamos esta emenda. Mais, antes de comezar co contido da proposta, se me paso de tempo, por favor, résteme na segunda intervención. Antes de ir ao contido, gustaríame falar un pouco do contexto e das formas, porque considero que non foron as formas adecuadas, unha vez máis, para tratar esta proposta que ten unha importancia grande. Estamos a falar dun expediente que se trae a pleno sen negociación, porque convocar unha reunión 2 días antes dunha comisión onde xa se dá a proposta como feita non é negociar, onde non hai ningún tipo de capacidade de facer propostas, consensuar a proposta. Non, unha reunión, ademais, que se fai con documentación incompleta, sen enviar, ou enviada tamén a fascículos de forma parcial. Non, estamos fartas de denunciar neste pleno esta forma de proceder porque obstaculiza a función que temos a oposición, non? E, ademais, aporta unha falta de rigor. Vímonos obrigados a presentar a emenda. Houbéramos preferido que o Goberno se sentara con nós cando fixo o orzamento ou fai uns meses negociar a proposta e consensuala. Vímonos obrigados a presentar esta emenda na procura dunha seguridade xurídica. A nosa emenda, como dicía antes, está tal cual outras administracións públicas, concellos e deputacións. E a única obxectivo que ten é que
facilitando a función interventora, que por suposto nós a eso non nos opoñemos, facilitando a función interventora, facilitando que os ingresos se podan fiscalizar de forma previa limitada e outros gastos menores, os grandes contratos que ademais en Santiago existe pouco control sobre eles, sexan mirados de forma plena. Ademais, pois a nosa proposta, que inicialmente parece que ao Goberno non lle gustou, dada a nota aclaratoria que sacou o Partido Socialista desbotando a nosa emenda e as nosas declaracións feitas, a nosa proposta fai uns anos ao Partido Socialista pois parece que sí que sería do seu agrado, non? Porque hai que recordar esa incoherencia que se decía a vocera do BNG do Partido Socialista que se comporta dunha forma cando está na oposición a cando está no goberno. Fai uns anos, Paco Reyes, o vocero do Partido Socialista, acusábanos de escurantismo, de falta de transparencia por poñer a fiscalización limitada previa nos contratos de €500.000. Eu pregúntome que diría a día de hoxe, vendo que o goberno socialista pretende quitar a fiscalización plena de todos os estudiantes, incluso da concesión da auga, que ten un contrato de 25 anos. María, non é por cortala, pero o tempo pasou. Vale, pois remato xa. Desconte, perfecto, entón siga. Sí, díseno antes, vale. Xa pensei que me pasara de mal, gracias, alcalde. Pois de forma breve, por acabar esta intervención. O goberno díxonos que era unha obriga legal. É certo que é unha obriga legal, pero tal e como dixo Compostela Aberta públicamente, nesta obriga legal hai a posibilidade de diferenciar polo grado de fiscalización, non? E o que solicitamos en Compostela Aberta é un grado de fiscalización que nos dea garantías e que aporte seguridade xurídica. máis nada de momento. Grazas a vostede. Polo Grupo Popular, don Alejandro, cando queira. Gracias, alcalde. Bo día, concelleiras, concelleiros. Seré moi breve e tamén moi claro. El Grupo Popular va a votar que no a esta propuesta. Yo siempre insisto mucho, alcalde, en la idea de que ejercer la oposición no es oponerse a priorísticamente o por sistema a todo lo que propone un gobierno municipal. Ejercer la oposición es, sobre todo, controlar el ejercicio del poder, ¿no? Decía André Malraux aquello tan elocuente de que el hombre aspira al poder no para gobernar, sino para dominar. Y cuando además ejerce el poder, utilizando el dinero de los ciudadanos, pues se han de extremar las facultades de control. Todas las mañanas cuando yo vengo para el concello, mi vecino Pepe siempre me conmina y me dice: Alejandro, vigila en qué se gastan el dinero que aportamos los ciudadanos, ¿no? Entonces, teniendo muy claro que el ejercicio de la oposición no consiste en oponerse por sistema, pero también teniendo muy claro que el ejercicio de la oposición consiste en controlar el poder, lógicamente, en este caso tenemos que oponernos a una propuesta que lo que hace es disminuir de alguna manera las facultades de control. Esta es una propuesta que observamos o que recibimos con recelo y que es una propuesta que debería estar precedida para empezar, de mayores explicaciones, ¿no? De mayores explicaciones de lo que va a suponer procedimiento por procedimiento y de manera casuística. Ya han comentado aquí algunas de las compañeras que me han precedido, bueno, pues que las explicaciones que se han dado pues han sido un poco chafallescas y con una documentación pues entregada prácticamente sin margen para examinarla. Esta propuesta debería venir también acompañada o precedida de garantías de que el dinero público será materializado con criterios de eficiencia y con criterios de legalidad financiera, y debería sobre todo venir también precedida de compensaciones. Y cuando digo de compensaciones me refiero a lo siguiente: los grupos de la oposición tenemos en estos momentos muy restringida la transparencia o el acceso a la información pública. En estos momentos, alcaldes siguen retenidos en la mesa de su despacho, en la mesa de la jefa de gabinete de la alcaldía, pues determinadas solicitudes de acceso a la información. Y ya tenemos, como digo, bastante menoscabado el derecho de acceso a la información y a los expedientes, como para ahora todavía pues ampliar el control limitado previo, ¿no? En fin, no vamos a ir a más en la reducción de los controles, de unos controles que, por cierto, ya fueron reducidos también durante el mandato de Compostela Aberta. Y por último, traen ustedes esto al Pleno sin haber acometido previamente pues una reforma administrativa, una reforma estructural, una reforma
de la relación de puestos de trabajo, del dimensionamiento de determinados servicios públicos, de la formación de determinados centros gestores, de tal manera, es decir, que no tenemos mayor motivo para apoyarla, ni siquiera para abstenernos, porque, insisto, cuando estamos hablando del control del gasto público, la prudencia ante una propuesta que no aparece lo suficientemente motivada nos lleva, lógicamente, a votar que no. Nada más, muchas gracias. Moitas grazas a vostede, don Alejandro. Turno de réplica agora para doña Marta Abal. Doña Marta. Sí, muy bien, gracias, alcalde. Gracias, muy breve. Simplemente reiterar que o modelo de control que se propón é un modelo de control eficaz deseñado en base ás peculiaridades organizativas e a realidade do Concello e en función dos riscos e medios persoais e materiais dos que se dispón. É un modelo que introduce unha considerable mellora técnica sobre a regulación existente nas bases de execución do orzamento, tal e como se pon de manifesto no informe da intervención municipal, da intervención xeral. É un modelo que se axusta aos preceptos contidos na normativa local vixente, isto é, autonomía funcional, exercicio desconcentrado e procedimento contradictorio, e conta co visto e prace do órgano encargado do exercicio destas funcións de control interno, a intervención xeral integrada, insisto, para tal fin por funcionarios con independencia funcional dos titulares das entidades controladas. É un modelo que permitiría mobilizar de modo inmediato recursos para o control financeiro permanente para a auditoría pública e poñer en marcha, como xa anunciamos, o Plan Anual de Control Financeiro Permanente que, como todos saben, ten por obxecto comprobar de forma continua que o funcionamento da actividade económico-financiera da entidade local se axusta ao ordenamento xurídico e aos principios de boa xestión financeira. En definitiva, é un modelo de control eficaz deseñado en base ás peculiaridades organizativas e aos medios persoais e materiais do Concello de Santiago de Compostela que ten como último obxectivo que non queden áreas de xestión nin entidades independente da súa forma xurídica fora do seu ámbito de control permanente. En relación coas intervencións dos diferentes grupos, en primeiro lugar, o apuntamento feito pola voceira do Bloque Nacionalista Galego en absoluto supón maior responsabilidade para os centros xestores. A responsabilidade dos centros xestores permanece totalmente invariable. E máis, con esta proposta que se somete á consideración do Pleno, clarifícase aos centros xestores toda a información que teñen que presentar en todos e cada un dos expedientes que requiran a fiscalización este control interno. En relación cos apuntamentos feitos por Compostela Aberta, para nada temos maior inseguridade xurídica, máis ben ao contrario, xa que insisto, estamos a estender o control financeiro permanente e a auditoría pública a toda a administración institucional e a todo o conxunto do Concello de Santiago de Compostela. A proposta que se está sometendo ou que se somete á consideración do Pleno é unha proposta planteada tendo en conta os medios humanos e materiais dos que dispón o Concello de Santiago de Compostela. Dito isto, tendo en conta as enmendas presentadas tanto por Compostela Aberta como polo Bloque Nacionalista Galego, o Grupo de Goberno acepta as enmendas, acepta que se aprobe a proposta de acordo coas enmendas que plantean tanto Compostela Aberta como Bloque Nacionalista Galego. Nada máis. Moitas grazas, doña Marta. Doña Goretti. Sí, moi breve. Eu agradezo que se acepten as emendas que creo que melloran o contido xeral do texto e poño en riba da mesa que aínda nos falta información e que veremos e que seguiremos moi atentamente cal vai ser os procedementos e como se van facer para que todo estea super clarificado, porque claro, dice que non hai maior responsabilidade dos centros xestores. O problema é que a nos faltanos información, porque eu xa dicía, nos precisaríamos ter en riba da mesa quen se vai encargar dentro de cada servizo de finalmente acometer esta cuestión, non o traballo que daqui se desenvolve. Esa información faltanos e nós sabemos perfectamente que non houbo suficientes incorporacións ou suficientes servizos onde existan persoas con formación, con cualificación para levar a cabo este cometido. Entón, a concelleira ten moi claro que ten os recursos humanos e materiais, oxalá sexa así, imos dar ese voto de confianza coa inclusión destas enmendas, a ver se iso é así, pero eu agoiro que isto vai
ter problemas se, desde logo, non hai persoas que finalmente dentro dos centros xestores non fagan que ao final acabe recaendo un maior traballo en persoas como as que fan os traballos administrativos, que moitas veces acaban asumindo responsabilidades que non lle corresponden. Entón, veremos a ver como funciona, non? E a parte deste funcionamento, eu insisto tamén en que o lóxico era termos con anterioridade a esta aprobación o plan anual de control financeiro, sobre o que logo despois únicamente o que farán será dar conta diante deste pleno, e o normal era que puidésemos tamén comentalo, debatelo e falar del. En ese sentido, solicito que, igual que se admiten as emendas, que se faga unha emenda neste caso a unha maneira de actuar en que nos deixan pois pouca opción para coñecer previamente e facer achegas, porque ao final o que queremos todo o mundo, o que queremos o conxunto dos grupos políticos é que as cousas funcionen ben, que se lle axilice a todos os trámites administrativos que ten que facer o conxunto da poboación, e que non se vexa a Casa do Concello ao final como un problema, senón como unha solución para que as cousas sexan funcionen de maneira moito máis áxil e rápida. Se vostedes consideran que esta é unha fórmula e unha opción, a nos parecenos que se pode avanzar neste sentido, pero creemos que faltan algunha pata, non, para que todo funcione de maneira perfecta, como debería de ser. Pero insisto que agradecemos que se recolle e que se acepte a emenda, e que imos facer un seguimento claro deste novo réxime, non, de control. Moitas grazas, doña Goretti. Doña María, dámoslle 2 minutos. Vale, gracias. Non creo que utilice todo o tempo. Pois alégrome que o Partido Socialista acepta a nosa emenda, unha emenda que, como comentaba antes, pois só buscaba unha maior seguridade xurídica e unhas garantías no documento, non? E alégrome que o faga e que rectifique o que dixo fai uns días nesa nota de prensa o Partido Socialista, na que desbotaba a nosa emenda, na que desbotaba as nosas declaracións, pois se mo permiten, de malas maneiras, non? A emenda dá garantías porque, señora concelleira, Marta, non me podes fiar todo, non podes fiar todo unha fiscalización a posteriori, dicindo que se vai a facer a posteriori, cando a fiscalización a posteriori xa estaba recollida nas bases de execución do orzamento do 2017, xa é unha obriga legal dentro do 2018 e a día de hoxe, 0 expedientes do Concello se someteron a unha fiscalización posteriori. Pero que ademais, aínda que se fixera unha fiscalización a posteriori, esta fiscalización basease nun muestreo. E, ademais, esta fiscalización non podería corrixir certos defectos nas licitacións que xa estarían adxudicadas. Así que a fiscalización a posteriori para os grandes contratos non é a solución, non é a solución. Por outra banda, vendo como se está a cumplir cuestións que tamén son obrigas legais, como o plan de contratación do 2020, onde o 99% sigue sen licitar, pois non é moi esperanzador para ter garantías de que a fiscalización posteriori se iba a realizar. Así que alégrome que o Goberno rectificara, recuara, aceptara a proposta de Compostela Aberta, que aporta, pois, como decía ao principio, unha seguridade xurídica e garantías que se necesitaban para a fiscalización no Concello. Gracias. Moitas grazas, doña María. Don Alejandro. Sí, nada, moi brevemente. Bueno, sería el colmo que hoy se redujese, es decir, el control previo y que no se mejorase el control simultáneo y el control posterior y siguiésemos con 200 reparos anuales y con 800 millones y con 8 millones digo en reparos, ¿no? No sabemos si esta propuesta el Gobierno la trae para reducir precisamente el número de los reparos, pero en todo caso la mala gestión que reflejan esos reparos se debería corregir y no parece que vaya a ser así. Después, en cuanto a los controles de intervención, lógicamente respetamos y valoramos la función interventora, pero a mí me quedan dudas sobre la eficacia real de los mismos, visto por ejemplo pues lo que ha sucedido, pues y a ello nos referiremos más adelante, con los informes de intervención de la Escuela de Música, que se dictan y no pasa nada y no hay ningún tipo de consecuencia. Y por último, simplemente expreso una duda respecto al posicionamiento tanto sorprendente de los otros dos grupos de la oposición, ¿no? Ingenuidad o complicidad, no lo sé. Nada más, muchas gracias. Gracias, don Alejandro. Bueno, brevemente decir solo
dúas ou tres cousas. O primeiro é que para o Grupo Socialista e para o Goberno Municipal o obxectivo non é nin limitar ninguna transparencia nin reducir o control efectivo sobre o gasto. O obxectivo simplemente é axilizar e xestionar mellor. E, ademais, facelo a través dun procedimento claro e transparente de unha norma única co rango correspondiente. E iso que se recolle na proposta que hoxe se traía a consideración do Pleno. A partir de aí, bueno, tamén decía doña María, falaba da situación dos contratos, tranquilizala un pouco. Dos 5 primeiros principales contratos por importe deste Concello, un está en este momento xa operativo, que é xustamente o de servicio no fogar. Outro está xa adxudicado, pendiente de que transcurran os 15 días que teñen as empresas para poder presentar recursos, que é o de Parques e Xardíns. Un terceiro, que é o da limpieza viaria, que é o segundo por importe deste Concello, xusto acaba hoxe o plazo de presentación de ofertas. E os dous que quedan, que son o de transportes e o de auga, esperamos resolvelo, non sei se nas próximas semanas ou nos próximos meses. Pero, en calquer caso, é un avance moi notable con relación á situación que recibimos e que esperemos que se manifeste tanto nunha mellora na prestación do servicio público como en un maior e máis efectivo control. Para iso se reformou e se reformulou a propia administración do Concello, creando xustamente esa dirección xeral, esa área nova que é a de control e supervisión dos servicios. Ben, e por último, que sempre en todos os mandatos hai temas que se repiten. Teño aquí un montón de demandas de información do PSOE na época en que gobernaba o PP, seguro que hai outras de outra época. En fin, sempre hai determinadas cousas que se repiten según a posición que ocupe cada un. Por lo tanto, señor secretario, ordenamos a votación. Entendo que unha vez asumida as enmendas, quedaría xa o texto que se votaría, sería o texto enmendado. Sería así. Bueno, habría que votar, se me permite, a enmenda, porque non hai unanimidade, parece ser, non? Nin na enmenda, nin no texto. Bueno, pois votamos primeiro as emendas. Entonces, enmendas... Pero que enmenda votamos? Porque o haber dúas, votamos o refundido das dúas. Enténdese que é unha transacción la aberta que inclúe o noso. Ben, perfecto. Moi ben, ordena a votación primeiro da enmenda. Enmenda Compostela Aberta, votos a favor. Compostela Aberta, BNG, Grupo Socialista. Votos en contra, PP, abstencións ninguna, quedaría incorporada a enmenda proposta. Entonces, a proposta con esta incorporación, votos a favor. Compostela Aberta, PSOE, BNG. Votos en contra, Grupo Popular, abstencións ninguna, quedaría aprobada. Moi ben, moitas grazas a todos os grupos. Pasamos agora, entramos no capítulo de proposicións. A primeira proposición é formulada polo grupo do BNG para bonificacións no servizo de recollida de residuos. Vai intervir vostede, doña Goretti, cando queira. Ben, pois temos neste caso unha proposición que nace da constatación de que o Concello está a cometer en certas ocasións unha especie de engano ao conxunto da poboación. Dicimos un engano porque hai unha serie de bonificacións tipificadas nas ordenanzas fiscais que o Concello non aplica directamente e non o fai cando coñece en moitos casos perfectamente a veciñanza que está nesa situación. Referímonos concretamente á posibilidade de ter unha reducción do 40% na taxa do lixo cando a recollida se produce en días alternos. Iso está tipificado e iso sábese que veciñanza xustamente recibe ese servizo. Por outra parte, tamén incluímos nesta proposición que existen outras bonificacións a que algunhas persoas teñen dereito. Neste caso, é certo que cunha casuística que precisa, que exixe que a persoa interesada que o comunique, que o transmita ao Concello, que o diga, pero que tampouco están a cumprir, como acontece coas bonificacións a familias monoparentais recollidas no artigo 6C da ordenanza 316. É certo que cunha redacción onde non se nomea as familias monoparentais, pero referido claramente a esta tipoloxía.
Temos coñecemento de persoas que as están a demandar, que van pola oficina unha e outra vez, e que o Concello que fai é responder negativamente a pesar de cumprir os requirimentos que se exixen, quizáis por ser unha novidade, mas o certo é que non se están a aplicar. E, por tanto, que solicitamos é que o Concello actúe de oficio e por clareza, dada a casuística diferenciada nun e noutro caso, nos propoñemos e aceptamos neste caso a emenda feita polo Partido Popular a través dunha proposta de transacción onde sinalamos os casos en que se pode actuar de oficio e aquel outros en que o Concello o que ten que facer é devolver despois da reclamación correspondente para que isto se faga de maneira áxil e sinxela. Que teña que ser a poboación a que ao final faga unha reclamación, pida e solicite para que isto sexa unha evidencia, a verdade é que non é de recibo. Non é de recibo nestes momentos, isto xa debería de ser de oficio e justamente ademais cando o Concello logo para outras cuestións sí que ten axilidade, non? Por iso, xa que falamos de ordenanzas fiscais e concretamente do lixo, eu non quero deixar de mencionar dúas cuestións que están relacionadas directamente con esta proposta, non? A primeira, claro, teremos que facer algo con aqueles lugares en que a recollida é deficiente e non cumpre nin siquiera o que indican os pregos. Recentemente, nunha comisión de queixas e suxestións, había unha persoa que nos decía, vale, está moi ben o 40% de bonificación para aquelas persoas as que se lle recolle o lixo en días alternos, pero cal vai ser a miña bonificación que só me veñen recoller unha vez á semana? Entón, e que vai pasar de aquí, mesmo a que entre en funcionamento a nova concesión do lixo? Continuamos dando por bo que haxa xente en que non se cumpra iso, como non se cumpre que teñan contedores suficientes ou colectores diferenciados. E hai unha segunda que se refire ao pouco afortunado momento en que o Concello decide facer unha regularización dos cobros pola recollida do lixo no rural. Anuncian públicamente un procedimento para recadar uns 300.000 euros, inician esta regularización co envío de cartas aos domicilios sen conversas previas coa veciñanza, nin coas asociacións, e sen ter en conta que estamos no medio dun proceso para unha nova contratación deste servizo e cunha concesionaria que non está cumprindo os pregos. Desde logo, o que é evidente que non tratan coa mesma celeridade cando do que se trata é de non cobrar demais ou bonificar a quen corresponde. Entón, claro, se teñen celeridade por un lado, teñamno polo outro tamén. Non parece que cun servizo deficitario, onde se incumpre sistemáticamente o acordado nos pregos, tal e como vemos e como é admitido na Comisión de Queixas e Suxestións todos os meses, porque de maneira sistemática, entón, claro, resulta que aí non actuemos nada, non? Unha comisión, por certo, onde as diferentes áreas de goberno ás veces nin sequera contestan as queixas da veciñanza. Non é que non solucionen os problemas, é que ás veces nin sequera as contestan. Entón, claro, eu tamén pido unha sanción para iso, non? Entón, sabemos do lóxico enfado da veciñanza do rural neste sentido e nós aproveitamos para solicitar nesta proposición tamén que atendan as súas demandas, porque están a incumprir o pacto co rural. Entón, eu xa simplemente quero rematar simplemente afirmando que aceptamos esa emenda do Partido Popular facendo unha proposta de transacción onde o que conste é pois iso, que se faga de oficio esa aplicación dos beneficios fiscais a quen pode ser e no resto dos casos que se adopte un procedimento áxil e sinxelo para facilitar a devolución do cobrado de máis ou a tramitación dos beneficios rogados de maneira moi relevante no caso das familias monoparentais e dos colectivos máis desfavorecidos. Moitas grazas, doña Goretti. Quen vai intervir por Compostela Aberta? Doña María Rozas. Doña María, cando queira. Ben, moi bo día a todos de novo. Vou ser breve, adianto que vamos a apoiar a moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego. Parécenos que esta situación é moi grave e que non se estean a aplicar as bonificacións e se estea a cobrar de máis a veciñanza é unha demostración máis dese descontrol que existe no Concello das grandes concesionarias, non? Ademais, tendo en conta que estamos a falar dunha taxa, dun recibo, no que sí que lle están a chegar, como xa indicaba a voceira do Bloque Nacionalista Galego, regularización aos veciños, regularizacións, solicitude de importes de recibos dos últimos 4 anos, que ademais teñen un altísimo porcentaxe de error e que hai moitísimas reclamacións de veciños presentadas no Concello reclamando que sí que pagaron xa ese recibo, que teñen o pagado de máis, que hai un error. Estamos a falar dunha taxa de máis dun 50% de error, que é altísimo. Esas regularizacións sí que están a chegar aos veciños
E o que non parece de recibo é que o Concello non actúe de oficio para devolver bonificacións que non se aplicaron no seu momento nos recibos a veciñanza. Tendo en conta, ademais, que o Concello pois xa ten actuado de oficio en outros impostos cobrados indebidamente en anos anteriores. Por exemplo, no noso mandato actuamos de oficio na devolución do IBI cobrado nos suelos urbanos non urbanizables. E, de feito, actuamos de oficio e fixemos tan rápido que devolvimos máis recibos, máis anualidades e máis importe que outros concellos, como pode ser o Concello de Vigo, non? Pero non só no IBI, senón tamén precisamente no recibo da auga. Tamén houve un erro no recibo da auga e no noso mandato o devolvimos de oficio sen ter ninguna reclamación veciñal. Simplemente detectámolo e devolvímolo de oficio. Así que solicitaría ao Goberno, primeiro, que aplique ben as bonificacións e que exista, sobre todo, un control maior nas concesionarias. Máis nada. Gracias. Pues nada, yo mismo. Lógicamente vamos a votar a favor toda vez que hemos acordado un texto transaccional con el BNG, un texto transaccional bueno, pues que se perfiló para mejorar o para aclarar o para mejorar la coherencia de la parte resolutiva. Los beneficios fiscales contemplados en nuestra normativa son de dos tipos, pueden ser exenciones o pueden ser bonificaciones, y es cierto que algunos de esos beneficios fiscales pues tienen que ser rogados, pero también es cierto que hay otros beneficios fiscales que se pueden aplicar por su propia naturaleza de una manera automática. En todo caso, estén llamados a aplicarse de una manera automática o sean rogados, lo que es necesario pues es esa agilidad por parte de la administración pública, ¿no? Lo que venimos observando es que bueno, lo que se está produciendo es un enriquecimiento injusto, sino de la administración, incluso de las propias empresas concesionarias, y que se produce también una en fin, peculiar asimetría de la administración. La administración es sumamente diligente a la hora de recaudar, incluso a la hora de cobrar indebidamente determinadas tasas, pero la administración no es igual de diligente a la hora de aplicar pues los beneficios fiscales, sean exenciones o sean bonificaciones. Y un ejemplo de esta asimetría lo tenemos, por ejemplo, pues no en el ámbito de los tributos, pero sí en el ámbito, digamos, de la más perversa parafiscalidad, que son las multas. Yo recordaba el otro día que cuando el anterior gobierno de Compostela Berta dejó el mandato aplicando 35.000 multas, cuando cuando concluya y abandone, suponemos, el alcalde su posición dentro de 2 años, pues dejará pues el gobierno municipal creo que con 70.000 multas, pero sin llegar a estos extremos de la más perversa parafiscalidad. Simplemente en el ámbito de la fiscalidad, como digo, se dan ejemplos de asimetría entre lo que es el cobro de lo que justamente y correctamente hay que cobrar respecto del cobro de lo que no debe ser cobrado, porque deben ser aplicados los beneficios o las exenciones. En fin, que vamos a votar a favor, nada más. Muchas gracias, don Alejandro. Tenga a palabra doña Marta Abal. Sí, hola de novo a todas e a todos. Bueno, como saben, de conformidade co artigo 6.3 da ordenanza reguladora da tasa pola prestación do servicio de recollida e tratamento de residuos, teñen dereito a unha bonificación do 40% aqueles contribuintes en zonas nas que a recollida teña lugar en días laborables alternos. Este beneficio fiscal, como saben todos vostedes, aplícase de oficio. Informarles, bueno, como xa se indicou no seu momento, que durante o proceso de regularización... Dona Marta, perdón, non se escoita. Seguimos sin escoitar a doña Marta Abal. Espera un segundinho, doña Marta, a ver se solventamos este problema técnico. Porque dou por sentado que vostede ten encendido... Esperan... Oíme ahora. Oíme ahora. E ademais sabemos tamén. Marta, cando vostede queira. Ahora sí, vale, disculpen. Oíme, sí? Sí, verdad? Oímos e vemos, ocupa vostede toda a pantalla. Vale, disculpen. Nada, decía que de conformidade co artigo 6.3 da ordenanza reguladora da tasa pola prestación do servicio de recollida e tratamento de residuos terán dereito a unha bonificación do 40% aqueles contribuintes que habiten en zonas nos que a recollida teña lugar en días laborables alternos. Este beneficio fiscal, como saben, aplícase de oficio.
Durante o proceso de regularización fiscal desta taxa que fixemos dende a Tesorería Municipal, pois verificamos os seguintes aspectos. En primeiro lugar, verificamos aqueles inmobles que non pagaban lixo, contrastando as vivendas do IBE cos contratos de Viacua. Verificamos tamén as rutas diarias e alternas da recollida, en concreto, pois, a través dun técnico municipal especificamente destinado a tal efecto, e verificamos tamén a distancia do inmoble ao contenedor. Con estas verificacións e a gas e romano, a taxa estáse a aplicar correctamente, a taxa aplícase e se aplicará só aqueles inmobles que cumplan as condicións e, de ser o caso, pois, coa bonificación por recollida en días alternos. Os recursos por non aplicación da bonificación en días laborables a día de hoxe non nos consta e, de feito, pois, a voceira do Bloque Nacionalista Galego só fai mención no seu escrito pois, a un suposto. Por outro lado, e tamén segundo a regulación prevista na ordenanza do lixo e nas ordenanzas de saneamento e depuración e de suministro de auga e mantemento de contadores, prevese exencións no pago das tasas correspondentes para mulleres embarazadas que, polas súas circunstancias persoais, se atopen soas ou estean integradas en familias con risco de exclusión social ou con especiais dificultades para o exercicio das responsabilidades parentais, dende a data da concesión ata que o menor cumpra 3 anos de idade. Para ter dereito á obtención destes beneficios, a persoa interesada debe acreditar o cumprimento das condicións que motivan o seu outorgamento durante todo o período de tempo que dure a bonificación e ten a obriga de comunicar os cambios das circunstancias que deron lugar ao mesmo. A solicitude deste beneficio fiscal deberá de ser informada polo Departamento de Servicios Sociais. Aplícase, polo tanto, a instancia de parte. A día de hoxe, na Tesorería Municipal, só constan 2 solicitudes que se están a tramitar por este beneficio fiscal. Finalmente, indicar que nas ordenanzas fiscales vixentes non está prevista ningunha das bonificacións ás que se refire o antepenúltimo parágrafo da proposición do Bloque Nacionalista Galego e, polo tanto, se non existe, pois non se poden aplicar. Nada máis que decir nesta primeira intervención. Moitas grazas, doña Marta. Turno de réplica, doña Goretti. Sí. Ben, non teño ningún problema en pasarte a información á concelleira a respecto da reclamación e de como, pois, ao final conseguiu esa devolución de 416,99 euros por cobros indebidos durante os últimos 2 anos a, neste caso, pois, unha persoa en particular a que se lle estaba cobrando o recibo inteiro cando tiña dereito a bonificación e, por tanto, que non se aplicou de oficio. Se hai unha persoa que o fai, isto acontece en todo, tamén pasa na Comisión de Queixas e Suxestións, hai unha persoa que reclama, estou segura de que hai máis a que se lles cobrou de máis. Entón, creo que non sería nada ilóxico que o Concello dixese ao revés. Preocúpanos que haxa algunha persoa, e insisto, podo pasarlle o expediente completo, que por suposto non incluímos por cuestións de reserva de datos persoais, pero podo pasarlle o expediente completo onde isto está acontecendo no Concello de Santiago. É dicir que non funciona, desde logo, 100% a perfección este sistema, non? E, por outro lado, a respecto das bonificacións para mulleres ou familias monoparentais, neste caso, insisto en que tamén coñezo casos de mulleres que foron a facer esta petición e que, ao revés, en vez de dárselle unha información transparente do que pasa, pois desde os propios servizos se lles decía que non sabían nada diso, que era unha novidade e que non tiñan nin idea. Igual agora sí que se está tramitando despois do seu empeño e despois de ter que ir ali. O que ten que facer, eu creo que o Concello de Santiago é o contrario, é facilitar que a poboación coñeza que existen estas posibilidades nas que poida actuar de oficio, que actúe de oficio, e se non o fai preocuparse de indicalo, e naquelas en que non pode actuar de oficio facer publicidade para que a xente as coñeza. Claro, igual que actuamos de oficio para reclamarlle rapidamente a xente do rural que actualice os cobros, pois neste caso non se fai, non? Igual que poñemos tamén que demandamos si estes descontos aplicados e tal e todo, resulta que si que se esclarecen, si que están perfectamente recollidos na liquidación que fan tanto Viacua como Urbaser, non? Nos entendemos que este goberno ten bastante máis que facer pola poboación que vive no rural. Hai moitísimos problemas relacionados con que ao final consignasen 0 euros en remanentes e en orzamentos para obras de saneamento e abastecemento. Isto está lle dando problemas relacionados con licenza para a xente nova que se quere instalar no rural, e ao final o que estamos facendo é que o rural se baleire por falta de servizos e por non axudar. Entón, claro, no medio dunha licitación en marcha, sabín que a concelleira non se referiu nada a iso, sen ter en conta os incumprimentos
incumprimentos sistemáticos da actual concesionaria a respecto de cumprir os pregos, sobre todo, non só, pero sobre todo coa veciñanza do rural, pois non sei, que o que decidan sexa sancionar a veciñanza. A min tamén me gustaría coñecer a posición da concelleira a este respecto. Pero nada, con esta transacción esperamos que isto que quede aprobado e que dunha vez por todas sí que funcione ben e que se apliquen de oficio estas bonificacións, e as que non poidan ser de oficio que se faga publicidade debida. Moitas grazas. Compostela Berta. Doña María. Sí, de forma breve. A nós tamén nos teñen chegado problemas coas bonificacións da recollida de lixo que non se están a aplicar. Certo é que eu descoñezo se esas queixas que escoitamos da veciñanza do rural están registradas oficialmente ou debidamente no Concello, non? Pero máis alá deso, queixas hai. Creo que tamén se deben a unha escasa información das bonificacións que ten o Concello de Santiago. O Concello de Santiago, se de algo se caracteriza, é porque ten moitísimas bonificacións nas súas ordenanzas fiscais, en parte grazas á modificación que se fixo no ano 2015 a través de Compostela Berta, na que incrementaba todas as bonificacións fiscais ao máximo legal que lle permitía a normativa vicente, non? Nese momento, e tamén en anos posteriores, desde un goberno de Compostela Berta, demos información desas bonificacións. Sacamos un folleto informativo, sacámoslo en prensa, nos medios de comunicación, e creo que é importante continuar por esa liña. Por outro lado, e xa para rematar, non pode ser que as regularizacións, como que está a facer o Concello, sexan só para cobrar os importes á veciñanza, e que non exista ningún tipo de preocupación e de regularización por revisar os impostos que se están cobrando de forma indebida e non se faga unha devolución de oficio. Creo que isto ten que ser mutuo, non? Para que exista unha xestión tributaria xusta, que cada quen pague segundo lle corresponde e que a administración tamén faga o seu traballo e revise ben que non está a cobrar demais. Gracias. Grazas, doña María. O Grupo Popular renuncia a intervención, por lo tanto, intervención de novo de doña Marta Abal. Doña Marta. Muy bien. Sí, nada. Bueno, simplemente, como resumo de todo o dito xa anteriormente, reiterar que a aplicación da taxa bonificada por recollida alterna sí se está a facer de oficio, sen que conste mala praxe, se acaso algún erro humano puntual que pode existir. A aplicación do beneficio a mulleres embarazadas tamén se está a aplicar naqueles casos nos que existe solicitude de instancia de parte. Na actualidade está en fase de resolución as dúas solicitudes que se presentaron neste sentido e que nos constan na Tesourería Municipal. E, por último, indicar que as devolucións, no caso nos que procedan, pois farase de acordo co procedimento establecido, é dicir, o procedimento que existe a día de hoxe. Teñen que vostedes entender, se tuveramos coñecemento dentro da Tesourería Municipal que, efectivamente, se estuvera facendo algunha recaudación que non procedese en materia de tributos públicos, a concelleira, neste caso eu, sería a primeira en dar instruccións neste sentido. En consecuencia, a vista de todo o exposto, pois o Grupo Socialista votará en contra da proposición presentada polo Bloque Nacionalista Galego. Nada máis. Moitas grazas, doña Marta. Doña Brete, me sorprende un pouco que con unha única reclamación elevemos a categoría, pero se eran 2 anos, quere decir que o problema non viña deste mandato, nin viña desta comunicación, sino que é un problema que viña de antes e de outras circunstancias. Ordenamos a votación, señor secretario. Gracias. Punto número 4, proposición presentada polo Grupo Municipal do BNG para aplicar as bonificacións do Servicio de Recollida de Residuos. Hai unha emenda transaccional que se incorpora do propio propoñente. Entón, votos a favor? Compostela Berta, BNG, Grupo Popular. Votos en contra? Grupo Socialista. Quedaría aprobado. Moitas grazas. Pasamos á seguinte proposición que é formulada polo Grupo Municipal do Partido Popular sobre a senda peonil en Vidán con Paredes de Laraño. Quen vai intervir? Doña María Castelao, cando queira. Doña María, moi bons días antes de nada. Moi bons días, señor alcalde, moitas grazas.
Bueno, non vou a estenderme moito porque penso que na exposición de motivos aparece reflexado xa a totalidade do que consideramos sobre estas actuacións. As sendas peonís no ámbito da parroquia de Laraño levan sendo unha prioridade tanto para a administración municipal como para a autonómica, xa que levou a cabo unha senda do Concello de Ames tamén discurrindo por esta parroquia. De feito, na anterior legislatura, este pleno tomou por unanimidade un acordo a proposta deste grupo municipal para a construción dunha senda peonil que unirá o núcleo de Larañiño coa estrada 543 a Noia, á altura da Barcia Vidán, xa que o proxecto xa estaba redactado e había partida nos tan recorridos remanentes. Así, poderíamos darlle continuidade á senda construída pola Xunta e facilitaríamos tamén a accesibilidade ao centro de Aspas ali situado. Sendo, ademais, esa zona un ámbito con elevada circulación de vehículos, ademais de contar con pouco espazo para os peóns e incluso algunha zona ten pouca visibilidade. Ademais, é unha saída natural para a parroquia, localizándose unha parada de autobús moi empregada polos veciños. A pesar de terse recordado durante toda a legislatura anterior e de ser prioritaria segundo todos os grupos políticos aquí representados, cal é a nosa sorpresa cando o actual goberno priorizou outro tramo, o que vai desde Paredes de Laraño ata o Centro Sociocultural e que foi incluído no post adicional do 19. Supoñemos que por tratarse dun proxecto máis sinxelo, prácticamente en liña recta, pero cun importe que acadaba unha importante cantidade, máis de 150.000 euros. Estas liñas rectas, sinxelas de tirar cando non hai unha neveira de proxectos para estes casos nos que se consiga unha financiación extra, poder levar a cabo actuacións pendentes en todo o ámbito municipal, especialmente no do ámbito rural, que é o que nos ocupa, pois non contar con estes proxectos levan a que ocorran situacións como estas. Pensamos, de feito, que froito desa premura, ao final acometese unha actuación que non era prioritaria, aínda que non negamos a súa necesidade, pero aínda por riba, pois esta actuación acometese incumprindo a normativa, a legislación actualmente en vigor de accesibilidade. Eu entendo que en determinados momentos se levasen a cabo obras deste xeito, pero agora estamos no ano 2021 e, resulta chamativo que a pesar de que, aínda que no proxecto, na memoria do proxecto se fai referencia, obviamente, á normativa aplicable, aínda que, desde logo, chama a atención que só faga referencia á Lei 8/1997 de accesibilidade e supresión de barreiras da Comunidade Autónoma e non á Lei do 2014 de accesibilidade que tamén está en vigor, polo tanto, o mellor está aí o problema é que este Concello non fai os proxectos segundo a normativa vixente. É certo que, ao final, os veciños poden ter unha beirarrúa pola que circular, pero non todos eles, xa que, segundo se executa a obra, limitas a circulación para persoas con mobilidade reducida e tamén para as familias que teñen que circular con carriños de bebés. Entendemos que sería mellor executar un tramo inferior e ter previsto o retranqueo das liñas eléctricas e de teléfono e solucionar realmente tanto a mobilidade peonil como a accesibilidade para todos os cidadáns que teñen dereito a contar cun espazo polo que circular en igualdade de condicións. Isto, ao final, parece máis unha obra de Manolo Benito, unha obra de Pepe Gotera e Otilio, que unha obra do ano 2021 da capital de Galicia. Por iso, desde o Grupo Popular, formulamos esta proposición, en primeiro lugar, para que se execute a obra conforme a legalidade vixente, respetando a normativa de accesibilidade, e se corrixa, polo tanto, esa situación na que cada certo tempo se atopa un poste de frente e no medio da beirarrúa. E, por outro lado, que se leva a cabo a redacción do proxecto posterior execución, segundo a capacidade orzamentaria, do tramo pendente na Rúa da Xunlla, incluindo, aínda que sabemos que se está traballando nese sentido, unha solución para o paso sobre o río Sar que facilite tamén a accesibilidade e que se facilite tamén, a accesibilidade ao centro de Aspas. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas a vostede. Turno de intervencións. Doña Navia. Doña Navia, moi bons días. Moi bo día, compañeiros, compañeiras de corporación, veciños e veciñas que nos seguen. Ben, entrando en materia, preséntanos o Grupo Popular unha proposición sobre a cuestión da construción da senda peonil
para conectar a C543 á altura de Vidán con Paredes de Laraño por parte do BNG, así rapidamente, porque tampouco llevemos problemas, dicir que nos parece ben. Trátase dunha obra que quedou sen acometer, un tramo que foi no seu momento en 2015 sinalado como, bueno, aprobado por unanimidade pola corporación e que, bueno, quedou pendente, igual que está pendente tamén a ampliación do paso sobre o Sar, como ben comentaba a concelleira do Grupo Popular. Darlle continuidade ao tramo peonil ata o centro sociocultural está ben, pero tamén facilita o acceso ao centro Aspas, que ten bastante afluencia de xente que vai a pé, polo que ten sentido a construción desta senda, bueno, é un tramo que actualmente non está debidamente acondicionado tamén, como se recolle na proposición, para transitar camiñando, tendo en conta que a demanda ademais existe. En definitiva, trátase dunha cuestión de accesibilidade, dunha cuestión de mobilidade, de conectar mellor puntos clave da nosa cidade que son moi transitados e facilitar os accesos e a mobilidade das persoas que se moven camiñando, o cal, como xa todos e todas sabedes, desde o BNG consideramos prioritario, polo que, sen máis, apoiaremos esta proposición. Moitas grazas. Moitas grazas a vostede. Quen vai intervir? Perdón? Don Xan Duro. Don Xan, moi bons días. Bos días, grazas, alcalde. Bos días, compañeiros e compañeiras. Efectivamente, como indica o Partido Popular na súa proposición, o proxecto da senda peonil na Rúa Xunlla en Laraño e a ampliación do paso sobre o río Sar ía no pos de 2017. Daquela, hubo bastantes problemas con as autorizacións necesarias por parte de Augas de Galicia, tal como consta no informe de traspaso de poderes que se entregou ao actual goberno, e estaba pendente desa autorización desde o 5 de novembro de 2018. Non sabemos se chegou, se non chegou, evidentemente non temos información. Eu podería aproveitar o concelleiro na súa resposta para aclarar estes aspectos. Se renunciou a facer ese tramo porque Augas de Galicia non autorizou, se reiterou a solicitude, se xa teñen autorización, se intentaron modificar o proxecto e por iso non hai autorización. En fin, non temos máis datos ao respecto. Polo resto, pois o noso voto vai ser a favor da proposición. Grazas. Moitas grazas, don Xan. Espero que don José Manuel Pichel lle poida dar contestación ás súas preguntas ahora. Don José Manuel Pichel. Bo día a todas e todos, compañeiras, compañeiros. Gracias, señor alcalde. Bueno, 2 puntos. Un primeiro que corrixir as deficiencias para a accesibilidade entre o que Paredes de Laraño, o Centro Sociocultural de Laraño. Vamos a ver, na proposta realmente non se detalla nada en concreto, salvo fotografías dos postes existentes das redes áreas de servicio. As redes existentes que son, como ben sabemos, de telecomunicacións e de servicios. E logo tamén as redes existentes que dan cabida tamén o que é o alumeado ou as luminarias municipais na propia línea eléctrica de alimentación. O proxecto construtivo, certo é, que preveía a execución da obra civil para un futuro soterramento, pero só do alumeado municipal. O proxecto non preveía o que era retirar nin o retranqueo ao límite da senda ou parcela o que son os postes existentes de telecomunicacións e enerxía eléctrica, sobre todo porque, se nos decidíramos pola opción do retranqueo, é dicir, desplazar liñas, entendo que a normativa urbanística en vigor obrigaríanos ao seu soterramento, ao non utilizarse ou non poder utilizarse o que son as líneas aéreas. E logo hai que contar tamén que o presuposto que contábamos para a actuación levounos a non solicitar o que é soterramento polos altos costes que ocasiona. A normativa, certo é, de accesibilidade que establece para itinerarios peatonales un ancho mínimo de 1,80, se non me equivoco, en estreitamentos puntuales de 1,50. Ainda así, tratarei de facer o que son os trámites oportunos para corrixir as deficiencias aparecidas e puntuales por vostedes recoñecidas aquí. En canto ao novo proxecto, non o novo proxecto, redactar o proxecto a executar para as obras de creación da senda peonil que conecte a estrada C543 coa senda xa construída, darei primeiro 4 datos sobre o proxecto aprobado no seu día, que era a senda peonil na Rúa Xunlla e a ampliación sobre o río Sar.
asinado digitalmente o día 23 de febreiro do ano 17 e elevado á Xunta de Goberno e aprobado o proxecto ese mesmo día. O presuposto era de 170.274,56 euros e as actuacións previstas consistían na construción dunha senda peonil ao longo da marxe oeste da Rúa da Xunlla, así como a demolición e reconstrucción dunha pequena ponte sobre o río Sar, para a súa adaptación ás actuais necesidades de amplitude. Logo xurdiu, como ben decía Xan, o tema de Augas de Galicia, que nos ten moi acostumbrados, que era a tramitación da autorización sectorial. Foi presentada a solicitude por vosotros o día 6 de marzo do ano 17 e a última solicitude de Augas de Galicia ao Concello de documentación complementaria é do día 3 do 10 do ano 19. Remisión do Concello Augas de Galicia do informe de inundabilidade consensuado polo equipo redactor do proxecto cos técnicos de Augas de Galicia que foi aportado o día 26 de maio do ano 20. E logo temos unha notificación de Augas de Galicia ao Concello validando a proposta do novo ponte sobre o río Sar en función do informe de inundabilidade de 24 de agosto do ano 2020. A situación actual da actuación consiste en que o proxecto actual do 23 de febreiro do 17 decae, xa que as condicións establecidas por Augas de Galicia non permite a execución da solución constructiva proposta polo paso sobre o río Sar, que consistía en caixóns prefabricados de formigón pretensados cunha luz libre de 6 metros e unha altura libre de 4 metros. E se require a demolición do paso actual e a execución dun novo ponte sin apoios intermedios entre estribos. Ponte de 10,6 metros de luz de vigas pretensadas e losa de formigón con novos estribos e muros de contención. Levouse xa a cabo o estudio xeotécnico necesario para o cálculo das cimentacións dos estribos e os muros de contención necesarios e se está redactando na actualidade un novo proxecto para a creación dunha ponte cos requisitos hidráulicos establecidos por Augas de Galicia e a sección transversal máis favorable para un tipo de vial o que se prestará servicio. Consecuentemente, en función do coste do novo proxecto e da asignación económica do POS Plus 17 para a actuación, repito que foron 170.264,56, comprobarase se a capacidade económica para incluir tamén a senda peonil de conexión ca actual senda da Rúa Xunlla coa carretera autonómica AC 543. Por outra banda, tamén se está á espera de cales son as necesidades de ocupación do novo ponte, xa que é previsible que se requiran terreos para a súa ampliación longitudinal e transversal que actualmente son de titularidade municipal. Nada máis que apuntar nesta primeira Moitas grazas, señor Pichel. Turno de réplica, doña María. Sí, grazas, señor alcalde. Agradecer o apoio ao Bloque Nacionalista Galego e Compostela Aberta a esta iniciativa. Un pouco que dicir a segunda parte da súa intervención, pois están traballando neste sentido, alegrámonos porque creemos que é unha débeda coa parroquia de Laraño e que, desde logo, solventará un problema que todos recoñecemos que existe. Sorpréndeme o tono no que falan de Augas de Galicia, porque parece que Augas de Galicia é aquí o inimigo do Concello. Penso que Augas de Galicia, ao final, vela polo interese de todos os galegos na protección dos nosos ríos, e neste caso, pois, buscará a solución máis axeitada para o río Sar e para todos os santiagueses, non? No que respecta ao primeiro punto, a verdade é que me sorprende a súa resposta, porque sorpréndeme tamén que os técnicos municipais non lle tivesen advertido con anterioridade. Unha vez pois se firma acta de comprobación do replanteo da existencia deses postes. Efectivamente, pois non fago referencia expresamente aos postes, pero é unha evidencia que son eses os problemas que hai da accesibilidade. Creo que salta a vista e que supoño que os técnicos municipais yo advertiron e non ten sentido que non se tivese buscado unha solución con anterioridade e non como vai facer agora con posterioridade unha vez que a obra xa está executada. En todo caso, espero a ver o que nos comenta na segunda intervención e agradezo de novo o apoio dos outros grupos. Moitas grazas. Moitas grazas, doña María. Continuamos co turno de intervencións. Doña Navia. Non vou
Perdón, don Xan. Moitas grazas, don Xan. Bueno, pois chegamos rapidamente ao final. Don José Manuel, ten vostede que volver a intervir. Sí, vamos a ver, primeiro empezar polo final, é dicir, non é subir o tono con Augas de Galicia, é unha realidade. Os datos están aí. E non é só con esta obra, é con máis. Augas o que tenga que axilizar temas porque non só afectan ao Concello de Santiago, eu diría que afectan a todos os concellos de Galicia. Cando falamos de Mil Ríos, pois mira, hai que axilizar os temas e non que teñamos ano e medio para dar contestación, non? En canto aos postes, falamos, dixen e repito que trataremos de facer os trámites oportunos para correxir eso. E non olvidemos que na senda que se trazou, neste caso a Xunta de Galicia, salida de Santiago, dirección Villestro, unha vez finalizada a senda, creo que se tardou máis ou menos sobre un ano en retirar os postes. Nos esperamos poder acometer tamén ou levar a cabo esas melloras. Moitas gracias, nada máis. Salvo que o noso voto será abstención. Grazas, don José Manuel. Ordenamos a votación, señor secretario. Gracias. Punto quinto, proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular sobre a construción da senda peonil para conectar a AC 543 en Vidán con Paredes de Laraño. Votos a favor? Grupo Popular, BNG, Compostela Berta. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Socialista. Quedaría aprobado. Temos ahora un lixeiro problemiña. Temos que parar sobre as 12 menos 5 para facer un minuto de silencio. A proposición que ven a continuación, que a do Colexio Peleteiro, non me parece a min que sea unha proposición na que poidamos abreviar tempo. Por lo tanto, pois casi temos que facer un descanso, se a vostedes non lles parece mal. Digo, é preferible eso que interrumpir, porque non me vexo nin interrumpindo o debate, nin chegando tarde ao minuto de silencio. Por lo tanto, pois que continuamos ás 12:02. Ou empezamos co debate de Peleteiro e o interrumpimos. Bueno, solamente temos esa e a do Biotec. En ninguna delas me parece que vai a ser breve, E a do Parque de Carlomagno, se queren, a podemos... Como queira doña Goretti ou doña Navia. Pero en ese caso, vamos a ver, nos quedan 27 minutos máis ou menos, e tería que quitar un minuto en cada intervención. Les parece ben? Pois quitamos un minuto en cada intervención. Por lo tanto, a primeira vai ser de 4 minutos. Pasamos ao Parque de Carlomagno. Entón, entendo que doña Navia, verdad? Doña Navia, cando queira. Moi ben. Pois esta proposición ten o obxectivo de realizar unha actuación no Parque de Carlomagno, nas Fontiñas, que conte con novos percorridos en socalcos para permitir un mellor aproveitamento e unha maior utilidade desta zona verde, non? Como sabemos, o parque conta cunha escaleira para o tránsito de subida e baixada, unha gran escaleira, para salvar esas fortes pendentes desde as que sae unha zona chaira para pasear, flanqueada por chopos negros ou lamigueiros na zona superior e por falsas acacias do Xapón na inferior. Xa era un lugar moi frecuentado pola veciñanza das Fontiñas, e non só das Fontiñas, con anterioridade á pandemia, mas na actualidade require unha adecuación para que se poida aproveitar mellor. Agora mesmo ten moita máis afluencia da que tiña, pois igual hai un par de anos, non? E aquí temos que ter en conta dous factores. O primeiro é o crecemento da poboación no barrio das Fontiñas, o aumento, como dicía, da afluencia ás zonas verdes arredor deste barrio, precisamente, e logo, pois, o cambio de hábitos
do que xa temos falado en numerosas ocasións, e a importancia das zonas verdes nestes tempos, non? A nosa veciñanza, por fortuna, diría eu, cada vez gusta máis de investir o seu tempo de ocio ao aire libre, sexa para facer deporte, sexa para pasear ou para facer algo de vida social nestes momentos coas debidas medidas de seguranza. Este cambio de hábitos ten que ser acompañado pola habilitación de espazos para que isto sexa posible. Esta é unha iniciativa que parte da propia veciñanza das Fontiñas, que trasladou a proposta de realizar unha nova ordenación da aba deste monte. É unha proposta que contempla, pois iso, unha configuración en socalcos para permitir crear novos espazos distribuídos en circuitos para pasear e correr, co obxectivo de tirar maior rendemento a este parque de acordo coas necesidades actuais. Unha actuación que debera ir acompañada da instalación e mantemento de novas fontes, bancos para descansar, espazos de sombra e gañar un pouco de utilidade do desnivel, non, que caracteriza este parque, para que poida ser un espazo de encontro para xente de todas as idades. Así, pois iso, cada liña disporía de visión en formato panorámico sobre a paisaxe urbana e serían moitas máis as persoas que poderían gozar deste espazo. Aínda que non vai no texto do acordo, aproveito para comentar que con esta actuación podería tamén aproveitar poderíase aproveitar para pensar en unir o Parque de Carlomagno co Estadio de San Lázaro, que facilitaría o tránsito a pé destes dous enclaves e así gañar novas zonas de paseo. Consideramos que isto produciría unhas mellores conexións na nosa cidade, contribuindo a un modelo de cidade máis cohesionada e máis pensada, como dicimos sempre no BNG, para favorecer o tránsito a pé en bicicleta. Sobre o acordo, o Grupo Popular propuxo unha emenda a que nós propoñemos unha transacción, de maneira que o acordo quedaría do seguinte xeito. O Pleno do Concello de Santiago acorda que, por parte do correspondente órgano municipal, se desenvolva unha intervención no Parque de Carlomagno para dotalo de novos percorridos en socalcos, tras encargar un estudo das necesidades e un estudo técnico sobre a posibilidade de desenvolver outras actuacións na contorna. Parécenos que así, e remato, o acordo queda ben explicado, queda suficientemente amplo para acadar o máximo consenso para que esta proposta se estude e se leve a cabo. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas a vostede, tamén polo seu respeto ao tempo. Continuamos turno de intervencións. Don Xan Duro, don Xan. Grazas, alcalde. Grazas, alcalde. Estamos de acordo ca proposición, é evidente, é unha realidade constatable o incremento importante no uso de todo tipo de sendas oficiais e non oficiais neste concello. Eu que vivo na zona norte da cidade, pois vexo a veciñanza continuamente aproveitando todo tipo de espazo para camiñar. Lembrar tamén ao goberno que hai bastantes sendas e proxectos incluídos na EDUSI que cumpriría ir avanzando, rematar a senda Sar-Sarela e a súa conexión, e tamén aproveito a dar un lembrete á concelleira Mila Castro pois sobre o estado da senda do Banquete de Conxo, que estas últimas semanas a verdade que presenta un estado de abandono importante e que cumpriría corrixir. Mais nada, grazas. Grazas a vostede, don Xan. Polo Partido Popular, quen vai intervir? Don Alejandro. Doña María Castelao. Doña María, cando queira. Grazas, señor alcalde. Pois estamos de acordo que a pandemia ten ampliado notablemente o emprego das zonas verdes da nosa cidade por parte dos veciños. É chamativo, pois, incluso en días laborables, ver como son decenas as persoas que empregan, sobre todo pasean por as zonas verdes, incluso estas de Fontiñas das que falamos. Creo que o barrio de Fontiñas conta na actualidade cun privilexio que é o de contar, penso que co maior número de zonas verdes da cidade, xa que, a parte do Parque de Carlomagno, durante o goberno do Partido Popular, puxose a disposición dos veciños o finalmente chamado Parque Begoña Camaño, ainda que nós inicialmente tiñamos previsto dedicarlo ás vítimas do accidente de Angrois, cunha reformulación dese parque precisamente para mellorar o uso por parte da veciñanza.
Puxose recentemente tamén o Bosque de Galicia a disposición de todos os santiagueses, pero é un espazo moi próximo colindante a este barrio. Conta tamén o barrio co sendeiro das Brañas do Sar e tamén recentemente o Monte Viso. Creemos que, obviamente, as zonas verdes que circundan o barrio son numerosas. Nos apostamos máis porque o mantemento destas zonas sexa o correcto. De feito, neste momento o Parque Biosaludable está en un estado que non é o desexable, os bancos, etc. Sabemos que está pendente de adxudicar o contrato de zonas verdes e esperamos que, en xeral, mellore o mantemento das zonas verdes da cidade. Estamos de acordo con que sería interesante esa conexión con San Lázaro. Vimos hoxe, ademais, na prensa o estado no que se atopa o aparcamento do estadio, lamentable, que ao mellor é máis necesario actuar aí que esta actuación no Parque de Carlomagno, que nós consideramos que se fai, ten que contar con un estudio previo, un estudio de necesidades, un estudio de cabeciñanza, cales son as necesidades que temos, que necesidades non se resolven cas zonas verdes que temos alrededor do barrio, e tamén un estudio técnico que creemos que é necesario para poder abordar unha intervención como a que estamos falando. Por iso presentamos esa emenda, que creemos que nun primeiro lugar se debe levar a cabo eses estudios e despois, de ser o caso, levar a cabo esa actuación. Nada máis, moitas grazas. Castro, polo Goberno Municipal. Doña Mila. Doña Mila Castro. Escoítase, sí. Sí, hola. Tamén. Moitas grazas. Cando queira. Gracias, señor alcalde. Moi bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, gostaríame saudar e agradecer as intervencións ao inicio deste pleno municipal de don José Antonio Seijas e de don Juan Casares Lón. Sen máis, vou falar un pouco desta proposición. Como veciña de Fontiñas, non podo máis que disfrutar do privilexio dunha desas zonas deste gran patrimonio de espazos verdes que ten a nosa cidade, como é o Parque de Carlomagno, o que se fai referencia nesta proposición. E todo o que se poda para facer para mellorar as súas condicións para o uso e disfrute da veciñanza, pois trataremos de buscarlle unha solución axeitada na medida do posible. Efectivamente, o paseo superior deste parque e os seus miradoiros están nunha cota onde se pode observar unha gran parte da cidade que se atopa perimetrada por dous paseos que están pavimentados, que discurren pola zona máis alta e que teñen dúas alineacións de chopos e outra na parte máis baixa con hortensias. A pendente confórmase en terrazas con distinto grau de inclinación, cunha zona horizontal na parte superior de cada unha delas, un talude variable en pendente que as conecta e que recorre longitudinalmente toda a zona, excepto no seu centro no que se atopa esa escaleira da que falaba a concelleira Navia e que sube dende a parte máis baixa no Paseo das Hortensias ata o mirador principal. Na parte traseira deste mirador atópase unha zona con bosque de carballos. É unha boa opción para garantir a continuidade no tempo das carballeiras dentro do tecido urbano. Unha forma de conservar tamén o patrimonio natural, esa conectividade ecolóxica e, dende logo, garantir os beneficios que proporciona a zona verde. Un potente bosque no barrio de Fontiñas con un importante papel vertebrador da infraestructura verde urbana. Ben, a configuración en socalcos fai que toda a pendente sexa transitable polas zonas llanas. Despois de facer unha consulta técnica, a construción de camiños nesa cara do monte, pois semella que a súa construción sería moi complexa. E sería moi complexa tanto pola orografía da propia zona como polos materiais de base que a conforman. A tipoloxía do terreo, o nacemento ocasional de augas faría desaconsellable esta actuación. Salvar estas dificultades técnicas tería un desproporcionado e un elevado custe económico tanto para a súa construción como despois para o seu mantemento.
Tamén tería un impacto que podería ser negativo a nivel ecolóxico. Trátase dunha zona onde existen fontes de auga que crean hábitats botánicos ricos con presenza de diferentes especies, como poden ser as orquídeas, pero ademais esta construción de camiños podería incluso ter un impacto negativo a nivel paisaxísticos, tendo en conta que a orografía en forma de monte elevado sobre a cidade faino ser un deses lugares, un deses montes representativo da paisaxe e que é moi visible dende diversos puntos da cidade. Tampouco debemos esquecer o uso individual que se está facendo na zona, xa que as veciñas e os veciños que se moven por ela poden escoller a zona onde se queren establecer e as vistas que prefiren da cidade segundo se mova por un ou outro camiño. Isto en canto a petición dos novos percorridos en Socalcos. Agora ben, se falamos da mellora da conectividade peonil cara ao estadio de San Lázaro, non só vemos axeitado, senón que o consideramos factible. A proposta de unir o Parque Carlomagno con San Lázaro vai crear un maior espacio de desfrute e deste xeito vanse mellorar os camiños de conexión. A día de hoxe é certo que no parque xa existen camiños e atallos que foron creados polos propios veciños e veciñas de transitar por esas zonas. Entonces, o que faremos será consolidar eses atallos que existen entre o miradoiro do parque e a pista que vai cara ao estadio. Farase unha mellora do firme existente nos sendeiros, de pasos feitos tapizándoos con zahorre xa natural. En definitiva, quero decir que... ten que rematar. Pois, nada, que poderemos acometer actuacións que optimicen esta conectividade, mellorar as súas capacidades de uso deste parque tan emblemático no barrio das Fontiñas. Moitas grazas. Turno de réplica, doña Navia. Sí, moi brevemente, agradecer o apoio de Compostela Aberta, concordamos en que se faga ese estudo do que falou María Castelao coa veciñanza, e ademais un estudo técnico dunha maneira máis exhaustiva, máis que isto non sexa un impedimento para que se faga actuación se se considera factible, non? Entendo que neste sentido o Grupo Popular acepta a transacción, creo que sí, e logo sobre a intervención de Mila eu invitaría ao Goberno local a que pida ese estudo técnico máis exhaustivo para ver se realmente é posible facer esta actuación, porque evidentemente non queremos que teña consecuencias negativas a nivel ecolóxico, faltaría máis, porque, a demanda para facer estes circuitos sí que existe, entón, nós o que pedimos en primeiro lugar é que se estude dunha maneira seria esa posibilidade, se é posible, para diante, senón non é, evidentemente non. E logo, sobre a proposta de unir o parque con San Lázaro, parecenos estupendo que se mellore esa conectividade, que se faga unha actuación aí tamén, aínda que non é directamente o que está no acordo da proposición, sí que é certo que está no trasfondo tamén na exposición de motivos e demais. E nada máis, moitas grazas. Moitas grazas a vostede. Don Xan? Non vou intervir, grazas, alcalde. Moitas grazas, don Xan. O Grupo Popular? Sí, señor alcalde. Alegrámonos de que, polo menos, desta iniciativa se saque este acordo para levar a cabo esa conexión co barrio de San Lázaro e tamén unha actuación nas deficiencias existentes. A señora Castro sorpréndenos que, sendo veciña do barrio, non se preocupe das fontes que lle dan nome, en este caso, por exemplo, no relativo ao Parque de Carlomagno, esa escaleira non ten auga, non chega á fonte que está ao pé, non? E, esas deficiencias son as que consideramos que se deben corrixir. Non me expliquei, segundo o noso sentido de voto respecto da transacción, nós tiñamos claro que había unha dificultade técnica neste sentido, por iso planteábamos que se realizase ese estudio tanto de necesidades como técnico previamente e despois de ser o caso e de que técnicamente fose posible se levase a cabo as actuacións necesarias. Aínda que ese estudio non se teña realizado, parece que a consulta que ten feito a concelleira cos técnicos municipais desaconsellan esta actuación e por iso nos consideramos que o orde do acordo debía ser ese primeiro estudio e despois executar e non facelo do revés, que é o que plantexan vostedes coa transacción e por iso
aínda que consideramos que efectivamente se debe levar a cabo esa actuación de entronque con San Lázaro, que se debe mellorar o parque, non nos podemos máis que abster porque creemos que debe haber un seguro técnico previo a poder aprobar esa actuación. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas a vostede, doña Mila. Bueno, moi brevemente engadir que este compromiso que adquirín na primeira intervención de mellorar esa conectividade do parque co estadio de San Lázaro, desde logo tamén vamos a ter en conta a posibilidade de acondicionar algunhas zonas que permita o terreo para acondicionalas, como pon na exposición de motivos, pois como espazos de descanso, de sombra, dotarémola de bancos, de mesas e desas fontes das que a señora Castelao fai unha interpretación equivocada de que a señora Castro non lle importa o tema das fontes. Entón, estes temas, estes espazos de descanso e de sombra tamén os poderemos acometer, aínda así, e tendo en conta que non faremos estrictamente o que se solicita nesta proposta de resolución, nos ímonos abster. Moitas grazas. Gracias, doña Mila. Ben, se somete a votación, señor secretario. Por lo que entendo, esa enmienda transaccional que incorpora o BNG, dona Goretti, non sei se a mantén ou non a mantén, porque... O sea, non se ten en conta a transacción. De acordo, entón, e rexeita a emenda do Grupo Popular. Vale, entón, de acordo con esa puntualización, votase a proposición original. Estamos na 8, aunque sexa 6, que é a proposición presentada polo Grupo Municipal do BNG para acondicionamento do Parque Carlomagno con novos percorridos que permitan un mellor aproveitamento desta zona verde. Votos a favor? Postela aberta BNG. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Socialista e Grupo Popular, quedaría aprobada. Moitas grazas. Entón, facemos un alto, continuaremos dentro de 15 minutos aproximadamente. Moitas grazas a todas e a todos. Plenos ordinarios. Moi bons días a todas e a todos. Vamos a dar continuidade á sesión. Pasamos ahora á proposición que aparecía como número 6, que é presentada polo Grupo Municipal de CA para parcela do antigo Colexio Peleteiro. Entendo que vai intervir don Jorge Duarte. Están xa todos os que van a intervir, polo menos. Doña Mercedes Rosón está tamén, están todos. Digo, que empece a intervir don Jorge e ainda nos falte algún dos que lle teñen que dar a réplica. Está aí, moi ben. Bueno, don Jorge, cando vostede queira pode empezar. E moi bons días antes. Hola, moi bons días a todos e a todas. Bos días tamén a José Antonio Seijas, que falou en representación de diversas asociacións de comerciantes, representación de Gadea e tamén de varias comunidades de propietarios do ámbito. E bos días tamén a Juan Casarelón. Nos vimos cunha proposta para a parcela do vello Colexio Peleteiro, bueno, pois buscando algo que nos parece que é o máis sensato e o máis necesario neste caso, que buscar o consenso co tecido social do ensanche. En abril de 2019, o Pleno da Corporación Municipal debateu a aprobación inicial da modificación puntual do PESON no ámbito do PERI 12 correspondente aos terreos do antigo Colexio Manuel Peleteiro. A proposta pretendía sustituir
o gran centro comercial planificado había máis dunha década na parcela por outros formatos que foran máis respetuosos coa estrutura comercial tradicional do centro urbano. Apostábase por un volumen edificado menos agresivo e máis integrado e coherente cos edificios existentes na contorna tanto da Rúa de San Pedro de Mesonzo como de República Argentina. E pola introdución de vivenda protexida tamén nesta parcela no centro da cidade. Tamén se contemplaba a creación dunha gran praza pública que permitiría usos múltiples sociocomunitarios, de lecer, culturais e con apertura da praza á Rúa da República Argentina, mantendo no básico a localización actual dos volumes construídos. Pensábamos que esa proposta era a que máis consenso tiña e aquí así se expresou tamén en marzo de 2018 cando se debatiu no anterior mandato pois o documento de avaliación ambiental. Naquel momento, decíamos, en abril de 2019, o PSOE uniu os seus votos ao do PP para bloquear a proposta de goberno de Compostela Aberta e paralizar a necesaria dinamización do ensanche, tumbando un proxecto que recuperaba espazo público e sustituía o centro comercial planificado na anterior etapa de Asociación Bugallo como alcalde. Ese bloqueo significou que se perderan, como mínimo, máis de 2 anos para poder levar adiante un proxecto que xa acumulaba, temos que recordar que cerca de 15 anos de demora. Foi un bloqueo con tintes claramente electoralistas a unha proposta que estaba ademais consensuada con todo o tecido veciñal empresarial do ensanche. Transcurridos 2 anos de mandato, o goberno local volve poñer sobre a mesa o mesmo plan en canto aos usos para a parcela que antes cuestionaba o PSOE, incumplindo ademais sobradamente o prazo que se marcaba o propio alcalde de 3 meses, e na actualidade, 2 anos despois, pois traen esta proposta que, como decíamos, cumple nos usos o que xa decíamos. Para eso, é certo que o goberno municipal encargou un estudio a GESVAL que xa a finais do 19 xa lle decía que eran os mellores usos, tempo que perdemos, aparte dese contrato de 14.000 euros para un estudio que ven a decir que o que había xa proposto no respecto dos usos e diminución da edificabilidade era o máis sensato. Como decíamos, volvemos ao punto de partida en canto aos usos, pero no que se presenta na actualidade estamos en marzo de 2018, porque o que se trae é un borrador de plan e documento de avaliación. A única modificación que trae esta proposta é que solo contempla unha proposta no borrador e, ademais, esa proposta ábrese cara a San Pedro de Mesonzo. Mentras que xa soupemos durante o ano anterior, entre 2018 e 2019, que a proposta que máis consenso tiña pois era aquela que respetaba a volumetría existente co volumen construído onde está ahora o actual colexio e os espacios públicos sobre o patio actual do edificio. É unha proposta que non está consensuada e unha proposta que para nós as demandas das entidades comerciais e veciñais en relación á praza, tal e como expresou vos, José Antonio Seijas, son as que siguen estando vigentes, as que estaban en abril de 2019 siguen estando ahora vigentes. Venen de reiterar a súa aposta porque se mantén a configuración prevista no 2019, contando coa praza aberta cara á República Argentina. Ademais, o propio tecido asociativo mantén o seu apoio á proposta de que o estacionamento que se condicione na parcela do antigo peleteiro sexa público e de xestión directa, a través de TUSA, nun modelo similar ao aparcamento de Xoán 23, que permitiría ao Concello fixar prezos libremente fronte a un novo estacionamento en réxime de concesión que sabemos que para o único que vale é para ter prezos elevados. Ademais, tal e como estaba previsto e acordado, o tecido asociativo do ensanche tamén se mostrou moi favorable a que se manteña a previsión de incorporar un centro de día no peleteiro para atender con calidade e proximidade a poboación maior que reside nun dos barrios máis envellecidos. Hai que recordar que a anterior proposta, ademais dos 1.395 metros cuadrados de uso público, contemplaba unha segunda praza elevada que pudera ter salidas dese centro de día con outros 1.900 metros cuadrados de uso público, ainda que fora sobre solo de titularidade privada. Por todo isto, o que traemos é o seguinte acordo: consensuar na Comisión Especial de Peleteiro con todo o tecido social, veciñal, comercial e empresarial o futuro plan para a proposta da parcela do Bello Peleteiro, manter na proposta de previsión a reserva de espazo para a construción dun centro de día para persoas maiores que lle dea servicio ao barrio,
manter a proposta de abertura da Gran Praza cara a Rúa da República Argentina tal e como estaba consensuado e acordado con distintas asociacións e grupos políticos, e por último, elaborar un plan para avaliar a posibilidade real de construción nun aparcadoiro público de xestión directa que posibilite políticas de prezos. Nesta moción hai... Don Jorge, vai moi pasado de tempo, se quere... Desconto na segunda intervención e sigue. Sí. Solo quería decir con que, bueno, que eu creo que últimamente hai un baile de enmendas excesivo, que creo que a nosa proposta está consensuada tamén co tecido asociativo e parecenos que, bueno, que é máis coherente traer a moción tal e como a temos prevista que non andar pois con distintas enmendas que creo que xa están empezando a veces a deturpar un pouco as iniciativas. Para nós esta estaba consensuada e, bueno, pois creemos que é mellor mantela tal e como está. Nada máis. Moitas grazas a vostede. Abrimos os turnos de intervencións. Doña Goretti. Sí, ben, quero iniciar a miña intervención saudando a José Antonio Seixas e a Juan Casares. Agradezo as súas intervencións no pleno, que dan conta de que este é un asunto complexo, mas, sobre todo, non dialogado nin consensuado suficientemente, polo menos coa veciñanza, non? E o primeiro que quero dicir é que estamos aquí neste debate pola irresponsabilidade do PSOE, pola irresponsabilidade de quen se comprometeu a solucionar o desenvolvemento desta parcela en 3 meses, que foi o alcalde da corporación, e aquí estamos 2 anos despois en idéntica situación, ou peor, porque o tempo pasa, o tempo corre, non? E a estas alturas, pois, prácticamente estamos en disposición de afirmar que o desenvolvemento desta parcela non se verá neste mandato, non? É xa demasiado tarde, os prazos son os prazos, e perdeuse unha oportunidade de ouro, non? Pola ineficacia, justamente, do grupo de goberno, non? Unha irresponsabilidade non só nesa promesa, senón tamén en crear unha comisión xusto co obxectivo de facer ver que o problema desaparecía, pero sen facela efectiva, sen acreditar nela, sen acelerar os seus ritmos e sen conseguir que aí se estudasen diferentes alternativas. O que se trataba era de poñer enriba da mesa distintas alternativas e o que se puxo foi a opción de realizar modificacións sobre o proxecto anterior. Non se lle deu, ademais, nunha última e recente reunión cabida ás asociacións veciñais que non puideron abordar o tema colectivamente connosco, co conxunto de representantes dos grupos políticos que temos a obriga de tomar unha decisión a este respecto, non? Entón, o que pretende, parecenos, o goberno municipal neste e noutros temas é dividir a opinión, impedir que o conxunto da corporación participe en pé de igualdade co goberno e cos colectivos, polo menos para debater e opinar. Logo o goberno, como é evidente, pois ten que tomar as súas propias decisións, máis que escoite e que facilite ese debate. E isto non é nada novo, acontece neste caso, pero acontece no Pacto polo Rural, onde tampouco se queren ter xuntanzas conxuntas para poñer enriba da mesa pois todos os datos e para xogar un pouco a confusión, non? Convocar a correr en 2 días unha nova comisión antes do pleno, pois non fai que o proceso vai a mellor, desde logo. O BNG sempre pensou que o mellor para Santiago era avanzar no desenvolvemento desta parcela. Aquí hoxe escoitamos tamén a representantes veciñais que decían o mesmo, queremos que isto se faga si ou si, isto ten que facerse. É a última, non? A última posibilidade de un desenvolvemento con importante relevancia no centro de Compostela, e por iso apoiamos no seu día, xa no mandato anterior, a proposta que se presentaba e que podía aínda sufrir modificacións durante toda a tramitación. Aprobamos esa proposta que presentaba Compostela Aberta no seu día, non? Nos, á vista do acontecido até o de agora, e mesmo do escoitado nesta sala, entendemos que a veciñanza aínda ten cousas que dicir, e por iso presentamos unha emenda que sinto que xa o compañeiro de Compostela Aberta, Jorge Duarte, decida desbotalas de por sí, sin analizar. Por que? Nós facémolo, desde logo, cun obxectivo principal que víamos, era intentar conseguir, polo menos, incorporar a toda persoa que teña algo que decir e que sexa afectada ou interesada polo proxecto. Parece, polo menos, que se intente falar con todo o mundo, que o proxecto sexa o máis dialogado posible, que se escoiten todas as voces. Igual resulta que hai xente que escoitamos que non se sente pois aínda representada. Entón, por iso, ese primeiro punto para consensuar con todo o tecido social, veciñal, comercial e empresarial afectado ou interesado polo proxecto. Estea nestes momentos ou non na comisión, igual. Tamén incluímos na emenda o estudo de diferentes alternativas na liña, é certo, do que incorpora a emenda do Partido Popular, que xa o defendeu non agora, senón que xa o defendeu con anterioridade, a necesidade de que se crease esta comisión para ver esas diferentes alternativas sobre edificabilidade, ordenación volumétrica, para aproveitamentos urbanísticos, para usos. Nos queremos que eso, polo menos, hai que estudalo, e iso non se fixo.
Entón, como iso non se fixo, era unha das propostas da Comisión, entendemos que iso hai que incluílo. E, por suposto, entendemos que son imprescindíveis pois esa reserva dun espazo para un centro de día, que todas as asociacións veciñais coinciden, e, desde a nosa perspectiva, ese necesario estudo para construir un aparcadoiro público a prezos competitivos tipo o de Xoán 23. Aquí mesmo tamén quedou constancia de que as asociacións veciñais así o demandan. Nós, nese caso, digamos que hai algunha serie de cuestións en que coincidimos que a Comisión non fixo, e eu creo que Compostela Aberta tamén debería estar de acordo, que a Comisión non fixo o que debería de facer, de ver distintas alternativas, distintas posibilidades, e ao mesmo tempo nós sí que defendemos que haxa un aparcadoiro público de xestión totalmente pública, porque entendemos que o do campus, pois, aí está en Cueiros, o da intermodal, pois, non existe, e que non podemos renunciar a que haxa un aparcadoiro público de maneira, pois, urxente, o máis urxente posible, nesa parcela. E por iso presentamos esa emenda que, en certa maneira, non pretendía, pois, coller distintas cuestións, pero facela, pois, o máis ampla posible e respetar o tema para o que a Comisión foi creada, non? Esa é a nosa intención nun tema como este que require, como xa dicimos, o máximo consenso e o máximo esforzo. Nestas alturas, aínda que para iso decidamos dedicarlle uns diñas máis. Moitas grazas, doña Goretti. Don Alejandro, vai intervir vostede cando queira. Gracias, alcalde. Buenos días de nuevo. Bueno, hoy se abre un debate que no es decisivo. Los debates decisivos tendrán lugar, se supone, que en los próximos meses. Hoy, bueno, pues debatimos en torno a una iniciativa, en fin, un tanto artificial de Compostela Aberta. Y, por cierto, señor Duarte, ya le explicaré por qué el Grupo Popular se opuso en abril del 19 a la aprobación inicial del proyecto que usted tramitaba. Es cierto que el Grupo Socialista se opuso por oportunismo electoral, eso queda muy claro desde el punto y hora en que el Grupo Socialista, bueno, pues va a recuperar el proyecto que usted comenzó a tramitar, pero el Grupo Popular se opuso entonces por convicción y por unas convicciones que en los próximos meses le reiteraremos. Cuando se habla de la parcela de Peleteiro, creo yo que hay que distinguir dos dimensiones o dos aspectos. Por una parte, una dimensión, un aspecto arquitectónico, más físico, de ordenaciones volumétricas, y por otra parte, un aspecto pues de usos y de aprovechamientos urbanísticos. Hoy parece, bueno, pues que el señor Duarte nos propone que nos centremos más en el aspecto relativo a las ordenaciones volumétricas. Es la suya, señor Duarte, una iniciativa que de alguna manera desvía la atención sobre lo que es sustancial o sobre el interés general. Para nosotros lo sustancial y lo que se incardina en el interés general es lo que tiene que ver con los usos y con los aprovechamientos, es lo que tiene que ver con el aprovechamiento de este proyecto como estímulo para una zona, para una pieza esencial de la ciudad como es el ensanche que se está pagando. Y es la suya, la de ustedes, una iniciativa que de alguna manera intenta disimular su reciente entreguismo, su reciente complicidad con la Sareb, un entreguismo, una complicidad en la que ahora pues son relevados pues por la señora Rosón y mismamente por el señor Bugallo. Pero es esta una iniciativa que permite salir al paso de una manipulación conceptual, de una metonimia tramposa, ¿no? Porque dice el señor Duarte que este es un proyecto que había sido consensuado, cotecido veciñal, coaveciñanza. A mí me hace una gracia, de verdad. Yo llevo viviendo 51 años por allí. Si hay una veciñanza, la que conozco bien, pues esa es la veciñanza, bueno, pues de las calles colindantes a la parcela de Peleteiro. Y oiga, cuando ustedes estaban en el gobierno, yo les preguntaba si alguien se había puesto en contacto con ellos. Nadie. Entonces a mí me sorprende, ya me sorprendía entonces y me sorprende ahora que digan ustedes que esto lo habían consensuado con la veciñanza. Ustedes utilizan un truco pues muy habitual en la izquierda, que es, oiga, pues convencer a 2 o 3 asociaciones y concederles a esas asociaciones el monopolio de la representatividad vecinal. A ver, las asociaciones hacen un trabajo que es muy meritorio, pero las asociaciones representan a sus asociados. Pero la veciñanza es muy diversa. Ya lo ha dejado hoy aquí una de las personas que ha intervenido, que por cierto vive en uno de los edificios más antiguos, no solamente de la calle, sino uno de los edificios más antiguos del ensanche, ¿no? Toda una vida, ¿no? Es decir, los vecinos que están allí y no están de acuerdo, es decir, con el proyecto, por ejemplo, que usted planteaba. Por lo tanto, hay que tener muy claro que la veciñanza es plural y que hay vecinos, pues, en fin, de toda preferencia. Cuando hablamos del proyecto Peleteiro, pues no piensan lo mismo los vecinos de La Rosa que los vecinos de San Pedro del Mezonzo, que los vecinos de los números pares de la República Argentina, que los vecinos de los números impares de la misma República Argentina. De tal manera que el consenso no es posible. Y cuando el consenso absoluto no es posible, lo que hay que hacer es aplicar la teoría del mandato representativo y asumir la responsabilidad. ¿En qué consiste esto? Esto consiste
consiste en, efectivamente, escuchar a todo el mundo. Escuchar a todo el mundo, pero a partir de ahí son los representantes políticos quienes tienen que ponderar las razones de unos y otros y buscar el interés general y buscar la solución menos mala para todos. Puede defenderse, y lo hizo mi compañera Teresa Gutiérrez en el pasado mandato, y puede defenderse con argumentos sólidos, que la mejor solución sea dejar abierta la plaza hacia la República Argentina. Eso es algo que se puede defender, pero lo que no puede decirse es que haya un consenso sobre eso, porque eso no es cierto y hoy ha quedado hoy aquí en evidencia. Todos los vecinos son hijos de Dios, o si lo prefieren en términos laicos, son todos hijos de la Revolución Francesa y son todos ciudadanos y contribuyentes. Por cierto, que hay una cuestión que hay que aclararle, señor Duarte. La comisión especial que tiene que analizar esto no es la comisión mixta que constituyó el alcalde invitando a unos sí y a otros no. La comisión especial es la comisión aprobada, con el voto además también de Compostela Berta y del BNG, el 20 de diciembre del 19 en el Pleno, y en la que se dejó claro que esa comisión nacía para analizar diversas posibilidades de desarrollo urbanístico. Nosotros, de una manera, pues efectivamente ambiciosa, y reconozco que no sencilla, propusimos que se estudiase la incorporación de la parcela al patrimonio público. Sabemos que no es sencillo, pero es una cuestión que se podría estudiar. Pero en todo caso, entre incorporar la parcela al patrimonio público y asumir las preferencias y las apetencias lucrativas de la Sareb y del Fondo Americano de Inversión, puede haber términos medios en cuanto a los usos y a los aprovechamientos no lucrativos. Y tiene también que haber un margen, me lo descuenta el alcalde del próximo turno, el tiempo en el que me exceda, tiene que haber también un margen de actuación, efectivamente, para valorar diversas alternativas de ordenación volumétrica. En eso sí hay que reconocer que en la etapa anterior pues se pusieron 5 encima de la mesa y ahora pues únicamente se nos da una. Respecto al centro de día, pues efectivamente todos podemos estar de acuerdo, pero hay que dejar una cosa clara, señor Duarte. Yo no he encontrado ningún documento escrito en el que se dejase claro que el suelo dotacional iba a ser para un centro de día. Estamos de acuerdo en que se tiene que ser un uso preferente, pero eso ustedes no lo dejaron atado. Y respecto al aparcamiento, claro, dice, ¿hay consenso en cuanto al aparcamiento público? Oiga, pregúntale a los vecinos, no hay consenso. Los vecinos están preocupados porque va a haber un aparcamiento privado, un apartamento dotacional obligado por los estándares urbanísticos de cerca de 400 plazas. Y a algunos vecinos con los que yo he hablado no les apetece que todavía se incremente mucho más el aparcamiento en esa parcela por los problemas de tráfico que se pueden generar. Por eso nosotros lo que proponemos es que el déficit de aparcamiento con precios públicos asequibles en la ciudad se solvente de otra manera, pues con los bonos de aparcamiento, o se solvente retomando una iniciativa que el propio Grupo Popular trajo a pleno, que es la del estudio del rescate o la anticipación del rescate de la concesión de determinados aparcamientos públicos que hoy con precios carísimos están instalados en el propio ensanche de Santiago. En definitiva, nosotros entendemos que esta iniciativa de Compostela Berta pierde la referencia de lo acordado en su día, que era la de estudiar las distintas alternativas, tanto desde el punto de vista de la ordenación arquitectónica como desde el punto de vista de los usos y de los aprovechamientos, y a la vista de todo ello pues nos vamos a abstener. Don Alejandro, ahora interviene en representación del Goberno a concelleira delegada de Urbanismo, doña Mercedes Rosón. Doña Mercedes. Moi bo día a todos e a todas, alcalde, compañeiros de corporación, un saúdo cordial a José Antonio Seijas Castro e a Juan Casares Long e a todas as persoas que nos siguen por streaming. Coincido tanto co señor Casares como co señor Seijas que este proxecto ten que sair sí o sí, evidentemente con máximo consenso posible. Un segundo, porque, perdade, que ten que sair sí ou sí, evidentemente, con máximo consenso posible, respetando os usos previstos, dotando o ensanche dun espazo dotacional tan necesario. Pero dito isto, creo que esta proposición de Compostela Berta resulta cando menos oportunista, tendo en conta que estamos en pleno proceso de preparación do documento ambiental de modificación do plan especial para este ámbito, que fai unha proposta específica que xa coñecen todos os grupos municipais e a veciñanza. Antes de nada, eu quero lembrarlle ao concelleiro Jorge Duarte que a súa proposta do DAE daquela era similar a que temos en riba da mesa, onde o espazo con difícil cualificación de praza pois abría cara á rúa de San Pedro de Mezonzo, onde estivo toda a vida a fachada principal do Colexio Peleteiro. Pero foi vostede tamén, señor Duarte, pero foi tamén vostede, señor Duarte, o que deu instruccións aos técnicos municipais
a fin de que elaborasen un proxecto para a súa aprobación inicial, recollendo, e transcribo literalmente, na medida do posible, a proposta presentada por Sareb, que era a que abría o espazo cara á República Argentina. En resumo, a proposta que vostede someteu ao Pleno no ano 19 era a do propietario, a do Sareb, como moi ben dixo hai un momento o señor Sánchez Brunete, que non tiña o consenso dos técnicos, pero que sí o ten agora. Manifestaba daquela que era o que acadaba o consenso veciñal, pero o único que consta no procedimento escrito é un escrito presentado o 20 de novembro do ano 19 polos veciños da Rúa da Rosa número 22, titulares do dereito derivado da sentenza, solicitando que a modificación se axustara á variante que abría cara a San Pedro de Mezonzo, posto que calquera outra alternativa suporía mermar a luminosidade do seu inmoble e en contra da proposta do Sareb, que foi a que finalmente vostede someteu a aprobación do Pleno. Co cal, entendo eu que a cousa non estaba tan consensuada como vostede mantén, porque, como acabamos de ver ao principio deste Pleno, tampouco estaba consensuada co edificio, os propietarios do edificio de República Argentina número 21, como moi ben dixo Juan Casares, que realmente é a comunidade máis afectada por este proxecto. Non teño tempo para aportar todas as consideracións referidas ás características urbanísticas das dúas posibilidades presentadas para un emprazamento libre de 1.395 metros cuadrados a colocación do edificio onde proxectar esa edificabilidade de 19.900 metros cadrados nos que inclúe, claro está, ese equipamento municipal tan necesario. Calquera das opcións de ordenación debe partir dunhas condicións básicas e irrenunciables que son, primeiro, respectar as rasantes das dúas rúas, en segundo lugar, proxectar edificios que se adapten ás alturas dos edificios adxacentes e que lles dean continuidade tapando os seus muros medianís, e preservar as luces da fachada lateral orientada ao sur do edificio emprazado na esquina 21 da República Argentina. Porque este goberno e os técnicos municipais consideran que é a mellor solución a apertura por San Pedro de Mezonzo, porque a orientación de prazas e espazos públicos ao sur ou oeste é moito mellor que as orientacións dos espazos públicos ao norte, como sería o caso de que se abrise pola República Argentina. A praza orientada á Rúa de San Pedro de Mezonzo ten unha considerable altura, a rúa, uns 50 metros. No caso de optar por República Argentina, tería menor capacidade de apertura, xa que a edificación que se proxecte debe tapar os paramentos cegos dos edificios adxacentes, como xa dixemos. O aproveitamento urbanístico que xurde pódese plasmar en edificios de fondo edificatorios semellantes aos demais edificios do ensanche, entre 16 e 22 metros, e no caso da República Argentina será un conxunto edificatorio moi complexo. A posibilidade de aproveitar o subsolo da parcela privada en varias plantas baixo rasante para a dotación do aparcamento resolvese doada eficazmente abrindo a praza cara a San Pedro de Mezonzo e con independencia do aparcadoiro público o futuro. Parte dos veciños consideran que pechar o espazo que durante anos foi o patio do colexio vai supoñer un prexuicio para o comercio, moi ao contrario, entendemos nós, porque a nova praza ten vocación de actuar como dinamizador da zona, aportando ao ensanche un espazo de lecer luminoso, asollado e agradable para estar un referente, un lugar de encontro e de relación e reclamo tamén para o comercio. Por outra banda, na República Argentina quedará un espazo aberto de alrededor de 150 metros cadrados de baixo en unha planta, cun comercial en planta baixa de acceso a esa nova praza, xerando un discurso e camiño continuo entre as dúas rúas e facendo practicable e facilitando as sinerxias entre ámbitos que teñen vivido un de costas a outro durante décadas, como sabemos moi ben todos os que fomos veciños desta zona da nosa cidade. Por todo isto, o noso voto vai a ser o de abstención. Moitas grazas. Moitas gracias, doña Mercedes. Bueno,
Imos a xustar entón un pouquinho o tempo das segundas intervencións, non imos a descontar no caso de don Jorge, que é o ponente, os 2 minutos que se excedeu, porque senón lle quedaría moi pouco tempo. Por lo tanto, se lles parece ben, descontaríalle solo un, e don Jorge tería 2 minutos na segunda intervención. Don Jorge. Don Jorge? Sí, escóchase. Sí. Vale. Vostede que irá. Vale. Eu creo que non hai peor cego que o que non quere ver. Cando falamos do consenso, no mes de abril viñeron asociacións de comerciantes, asociacións como a Gadea e asociacións veciñais como Raigame en representación do colectivo e viñeron a expoñelo en abril de 2019, igual que viñeron hoxe. O sea, eu creo que se hai algo evidente é que o tecido comercial e veciñal, a asociación, pero tamén pasarei logo as comunidades, están a favor deste punto. Os da Rúa da Rosa recurriron no seu momento e esta solución que se presentou en abril de 2019 lles valía. Os de República Argentina tamén anunciaron que iban a reclamar, se buscou unha solución que lles valía. Hai un traballo feito entre o 2018 e o 2019. No 2018 presentáronse 5 propostas. Invitaríalles a que escoiten o audio do pleno dese día, de marzo de 2018, porque houve un consenso de todos os grupos, BNG, PSOE e tamén do Partido Popular, no que se falaba que a mellor ordenación sería aquela que mantuvera os espazos libres onde están na actualidade. E pode haber criterios técnicos que digan que unha praza abre ou solea mellor hacia o leste ou hacia o sur, pero aquí estamos facendo cidade, e para facer cidade o que temos que buscar é como encaixar o mellor espazo público agora que temos unha oportunidade única. E despois de escoitar a todo o mundo, tiñamos unha proposta que reunía ese consenso. Había que asustar para tapar a medianera do edificio ese, pero estaba todo encaminhado a unha solución que valía para todo o mundo. Volven a repetilo os comerciantes, os veciños, seguimos sin escoitarlles, como vayamos a un documento cunha única proposta, esta proposta, o único que vimos ter é parálises, recursos, non vai volver, teremos que volver a reiniciar e perderemos un mandato. Había unha proposta, un traballo entre o 2018 e o 2019 que tiña consenso. Claro, por eso tuve que facer unha instrucción, porque tiña consenso e iba en contra dos criterios técnicos, pero era o que iba a favor dos intereses de toda a cidade, da veciñanza afectada e do comercio. Por lo tanto, creemos que aquela solución tiña consenso e que era mellor que esta e que ir a un documento que só teña unha opción é un grave erro e parece unha tomadura de pelo. Decía o alcalde, en 3 meses resolvía, bueno, pois estamos en 2 anos e nos volvemos a un punto que é o que tíamos fai 3 anos, pero ademais cunha proposta que só contempla unha solución e que vai volver a producir unha parálise. Por lo tanto, esta é unha moción preventiva para que a proposta que se presente conte con consenso. É bastante sinxelo. Se non se quere escoitar, é peor. Moitas grazas. Bueno, continuamos co turno de intervencións. Doña Goretti. Sí. A ver, este é un tema sobre o que eu creo que tiñamos que intentar debater. Eu xa o dixen inicialmente, unha irresponsabilidade grande que chegásemos aquí e poñernos a debater de algo que tiñamos que deixar falado e consensuado na comisión, pero nunha comisión con presenza de todo o tecido social e veciñal. Non se fixo así justamente porque o goberno non actúa, está aí esperando e entón, mentras, pois aparece isto e aquí, antes de consensuar, chegamos aquí. É evidente que hai unha parte, eu creo que non se pode negar, que hai unha parte relevante de asociacións, non só asociacións de comerciantes, senón asociacións sociais, que consideran que hai unha proposta que é mellor e, sobre todo, arredor do que haxa centro de día ou que a praza poida dar apertura cara a República Argentina e mesmo que hai bastantes voces, polo menos, que queren aí un parking público. Eu creo que iso non se pode negar. Exactamente igual que non se pode negar que aí non está todo o mundo representado. Está claro. E, por tanto, que o que haberá que facer é que nesa comisión que todo o mundo poida falar. E unha vez que se vexa unha opción e outra, pois haberá que escoller cales son as mellores. Pero tampouco se pode dicir que o conxunto e que hai un consenso absoluto e total a respecto desa proposta. Por iso, nos entendíamos que a nosa emenda, que sentimos que non se incorpore, daba a posibilidade de que se incorpore a comisión máis persoas para que poidan falar e deixar clara polo menos cal é a súa posición e que poidamos tela en conta. Por outro lado, tampouco me parece de recibo que a concelleira de Urbanismo dea por feito, sen a comisión rematar os seus traballos, que esta opción que a que ten agora en riba da mesa o grupo de goberno sexa a que debe ser, porque
Insisto que na última comisión feita a correr sen as asociacións veciñais, varios grupos dixemos e puxemos en riba da mesa que o que queríamos era escoitar que pensaba o tecido social, veciñal, comercial e empresarial afectado. E eu inclúo e todas aquelas persoas que se consideren de maneira especial afectadas e que nun primeiro momento podían non estar nesa comisión. Entón, claro, dar por feitos sen rematar eses traballos, que esta é a alternativa, nos creemos que é moito máis amplo, sentindo moito a estas alturas, porque creo que a situación empeora. Agora xa non estábamos como estábamos inicialmente con varias alternativas e que podíamos no proceso modificar e por iso o BNG apoiou, senón que agora estamos cun goberno que quere unha proposta sí ou sí e resulta que hai unha serie de asociacións e tamén que o que pretenden é outra proposta. Entón estamos nun momento en que creo que hai que facer un alto, escoitar a todo o mundo e logo tomar a decisión mellor. Pero creo que non está ben dar por feito que a abertura a San Pedro de Mezonzo é a mellor e punto, non? Porque creo que os traballos non remataron desa comisión. Non se deu nin o suficiente tempo, nin a suficiente capacidade para escoitar conxuntamente o que di todo o tecido xunto cos grupos. Por iso, vamos, nós tamén nesta proposta, unha vez que non se considera a nosa enmenda que nós cremos que habría as posibilidades tendo en conta, ademais, cuestións básicas como do centro de día e o do aparcadoiro público, que para nós son irrenunciáveis, e que no resto se estudasen as diferentes alternativas, nos ímonos a abster. Pero entendemos que, desde logo, é triste o día de hoxe para esta parcela, é triste porque ao final damos moitos pasos atrás nun único pleno por non saber facer ben as cousas. E a responsabilidade é do grupo de goberno, sen ninguna dúbida. Moitas gracias, doña Goretti. Don Alejandro. Sí, coincido parcialmente con doña Goretti, ¿no? Efectivamente, pues puede haber voces relevantes o voces significativas que estén a favor pues, de una determinada ordenación volumétrica, que es la apertura de la Plaza de la República Argentina, pero hay que dejar claro que eso no es un sentir unánime, ¿no? Mal asunto si, este es un mensaje para doña Mercedes y para el grupo de gobierno, si ustedes le dan la espalda a unos vecinos, como hizo el señor Duarte, mal asunto, ¿no? Sean los de los números pares o sean los de los números impares. Lo que hay que hacer pues, es escucharlos a todos y ponderar pues, oiga, los intereses en conflicto y buscar la solución menos mala. Para nosotros lo que resulta fundamental es que se constituya es decir, seriamente la comisión que este pleno acordó y que se exploren todas las posibilidades, tanto de ordenación volumétrica, insisto, escuchando a todos y ponderando las distintas expectativas, como valorando también las distintas alternativas de usos y de aprovechamientos. Nada más, gracias. Gracias, don Alejandro. Doña Mercedes. Y bueno, contestarlle a Jorge Duarte facendo miñas as palabras tamén de Alejandro Sánchez Brunete e tamén de Goretti San Martín, que non está todo o mundo representado, que o monopolio da representación pois non é universal neste caso. Nos reunímonos en varias ocasiones con veciños e veciñas dos números impares e tamén cos dos números pares e, por suposto, está previsto que sigamos falando porque esta historia non se acaba aquí. Esta proposición serviu fundamentalmente para confundir moitísimo a veciñanza, confundir moitísimo ao tecido económico do ensanche porque parecía que xa hoxe se iba a decidir todo e iso non é así. Empecé dicindo na miña anterior intervención que estamos en pleno proceso. Evidentemente, nos temos moi clara dende o Goberno cal é a nosa proposta que coincide neste momento coa proposta que está facendo a propiedade e iso non é un tema menor. Neste caso xa non son os propietarios a Sareb creo que é totalmente minoritaria, existe un grupo que ten a decisión absoluta de seguir adiante e de executar o proxecto que saia da modificación e, polo tanto, creo que temos que telo tamén moi claro, non? Porque hai que recordar que neste momento
se a propiedade solicita licencia para executar o que existe no PERI 12, que é unha ordenanza A4, pois estamos obrigados a concederla coa previsión de 13.000 metros cuadrados de uso comercial, para ocio tamén e restauración, e con tan só 45 vivendas, licencia directa. Dende logo, eso non é o que nos queremos. Por lo tanto, este mércores todos sabemos que temos a reunión da comisión mixta, teremos reunións con toda a veciñanza que ten solicitado, e faremos unha chamada tamén aos que queiran participar para chegar, explicar con fundamento a nosa proposta e, por suposto, escoitar e recibir todas as propostas que elas les presenten. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, doña Mercedes. Eu hai unha reflexión que non podo evitar. No ano 2004, cando se aprobou o convenio coa familia propietaria do Colexio Peleteiro, e se aprobou por unanimidade de toda a corporación e con todo o consenso social. E ese convenio era o que prevía os 12.000 metros cuadrados de comercial, o que prevía o hoteleiro e o que prevía que solamente poidera haber 45 vivendas. Porque daquela existía un consenso xeral de que eso era o que necesitaba o ensanche. Eso veuse abaixo por un recurso, creo que do número 19 ou 21 ou 22 da Rúa da Rosa, reclamando por un tema de luces, e foi o que anulou esa operación, que se anulou a través do plan, da modificación do plan especial, pero que sí quedou no plan xeral que recollía esa actuación, por eso está así recollido. Por certo, ali se contemplaba tanto o centro social como os 1.395 metros cuadrados de plaza pública que así están recollidos no plan xeral. Pero hoxe a situación é unha situación outra. Se en algo coincidiron todos os que viñeron aquí, é que xa, que despois de 17 anos, isto ten que salir adiante. Dicir, o que non podemos é seguir mareando a perdiz. Pasaron 17 anos e 5 alcaldes polo medio e estamos en este punto e gobernamos casi todos. Uns, outros e outros tamén ao longo deste período de tempo. Creo que temos unha enorme responsabilidade e me atrevo, independientemente do consenso social que se ve de unha certa dificultad, porque hai posicións bastante contradictorias, a clave é seguridade xurídica e a clave é facelo o mellor posible. Eu me vou a permitir rematar lembrando algo que decía un presidente de Uruguai hai algúns anos, moi apreciado máis por uns que por outros seguramente, pero reconocido por todos no día de hoxe, que é Mujica, que viña dicindo así, algo así, cando falaba do seu pasado, decía algo así como: eu recibí moitas feridas, todas esas feridas son cicatrices que levo conmigo, pero non me impiden nin ser feliz nin mirar cara adiante. Bueno, pois eu creo que todos nós podemos recordar ao presidente uruguayo José Mujica, que creo que nos daba unha magnífica lección. Señor secretario, ordena a votación. Sí, proposición presentada polo Grupo Municipal de Compostela Aberta para que a solución para a parcela do vello Colexio Peleteiro se consensuada co tecido social do ensanche. Había unha emenda do Grupo Popular que non sei o... Non foron admitidas as emendas e a do BNG tampouco. De acordo, recitadas as emendas, votos a favor? Compostela Aberta. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Quedaría aprobada. BNG, PSOE, PP, quedaría aprobada. Moitas grazas a todas e a todos. Pasamos ao punto número 9, que é a proposición presentada por Compostela Aberta sobre o Centro de Biotecnoloxía da Xionlla. Perdón, a 7 foi retirada, non? A 7 foi retirada, efectivamente. Pasamos a número 9. Doña Marta Lois, cando vostede queira. Ben, moi bo día a todos e todas. En primeiro lugar, alcaldes,
supero o tempo, despois mo desconta na segunda intervención. Quería aproveitar para saudar, bueno, pois as persoas que interviron no pleno, non, como Xosé Antonio Seijas, en nome de toda a representación do tecido comercial e veciñal para o tema da parcela de Peleteiro, tamén a Juan Casares Longa, e lamentar, en nome de Compostela Aberta, bueno, pois que fora rexeitada a solicitude de Begoña Nieto en representación da AMPA de Vite en outras ocasións, en aras do debate público e da participación cidadán tan importante, tería sido incluída. Ben, pasamos a proposición. A proposición de Compostela Aberta é unha proposición para, efectivamente, garantir e poñer na axenda e no debate do pleno compromiso efectivo pola reindustrialización de Santiago de Compostela e polo impulso do biopolo da Xeonlla. Pasaron 2 anos e esta proposición, bueno, pois é obrigada tendo en conta pois a gran decepción que supón a falta de impulso político, a pasividade, a pouca acción e a moita propaganda política, moitas declaracións públicas en relación aos grandes proxectos de cidade e logros que, en canto ás responsabilidades municipales, pois deixan moito que desexar nos últimos 2 anos. Tal como indicamos na exposición de motivos, a estrategia da reindustrialización pois é fundamental para Santiago de Compostela, non é imprescindible, porque Santiago de Compostela non pode vivir só das bases económicas do turismo, non pode vivir solamente de entenderse como unha cidade terciarizada. Hai que chamar a atención a eses porcentaxes que xa non los indica o IGE, onde Santiago somente ten un 7,3% de peso na economía da industria respecto a outras cidades que nos superan en 10 puntos, como Vigo ou a Coruña, que nos duplica. É un objetivo que ven de lonxe, e a aposta polo compromiso da reindustrialización ven tamén do anterior mandato, no que xa precisamente se asinara no inicio un acordo de colaboración coas principais entidades que fan cidade e proxecto tamén económico en Compostela. Refírome a ese acordo co IGUS, co IGAPE, coa USC, coa Cámara de Comercio, coa Asociación Empresarial do Tambre. Dese acordo nacera, como ben sabe o Goberno, como ben sabe o alcalde, a mesa de traballo que se encargou pois de valorar, de impulsar cales eran os eixes estratégicos industriais para a capital, non? E dese estudo, dese labor, naceu tamén o Acordo da Xeonlla, que permitiu precisamente impulsar o polo de innovación en biotecnoloxía. Para desenvolver ese proxecto, como ben sabe o señor Bugallo, este proxecto necesitaba da cesión dunha parcela municipal no polígono da Xeonlla. Ao tempo de ter sobre a mesa a necesidade desa parcela, o IGAPE concedeu o ano pasado a axuda, gran subvención de 4 millóns de euros para a construción desa infraestructura. Pasaron 2 anos de mandato. Os deberes da Asociación Empresarial do Tambre están máis que feitos. Tivemos ocasión de estar en diversos encontros ao longo destes 2 anos para saber que estiveron traballando e impulsando a través do anteproxecto para a construción do novo edificio, a través de múltiples conversas con empresas, con interesados e interesadas en formar parte do biopolo, empuxando este proxecto. Fixeron unha aposta decidida por a aposta pola biosaúde, por a bioalimentación, pola industria bioforestal. E achegaron tamén recursos a través do proxecto de financiación europea que é o SPINAC. Sen embargo, que fixo o Goberno municipal? Como decía ao inicio da miña intervención, o que fixo, foron declaracións. O 26 de xuño do ano 2020 saía o alcalde dicindo que se amosaba moi satisfeito e que iba a enviar a asesoría xurídica ao día seguinte coa maior celeridade a proposta de acordo, de convenio, para que se pudera canto antes ceder esa parcela. Tamén moitas veces lle escoitamos que canto antes iba a cambiar aos estatutos de Uninova para ter unha acción mayoritaria e foi fai realmente poucas semanas. Por lo tanto, entre o dito e o feito hai unha falta de impulso político. E esta falta de impulso e lentitude está a poñer en risco o proxecto e a propia subvención dos 4 millóns de euros concedida, como decía antes, polo IGAPE. Porque esta subvención, como ben sabe o alcalde, ten que ser justificada, e aquí estamos falando de subvencións con proxectos, normativas e exigencias serias, en xuño do ano 2022, mes no que debería estar xa funcionando. Por lo tanto, só quedan 13 meses dese prazo, e vendo que a parcela
aínda non está efectivamente cedida. Hoxe no pleno por unanimidade aprobouse a declaración de ben público do proxecto. É por todo eso que Compostela Aberta, e resumo, instamos nesta proposición ao Goberno, en primeiro lugar, a garantir de verdade o compromiso municipal coa estrategia da reindustrialización. En segundo lugar, a axilizar, a recuperar todo ese tempo perdido e esa pasividade nos prazos e tarefas municipais pendentes para cumprir cos procedementos administrativos de xustificación da subvención de 4 millóns de euros. E, por último, buscar as vías e mecanismos aceitados para que no caso que o retraso da acción municipal implique ou perxudique e implique, polo tanto, un incumprimento dos prazos legais, isto non perxudique, despois dos deberes feitos por a Asociación de Empresarios do Tambre, non perxudique ou inhabilite o proxecto Biotech. En relación a emendas, simplemente engadir que na liña no que falábamos antes entendemos que tal como vai a configurarse Uninova, Goretti, non é necesario utilizar ese persoal técnico porque vai a estar representada a Conselleira de Urbanismo e tamén vai haber unha técnica e entendemos que, polo tanto, dende ese espacio de Uninova non é necesario incluir un persoal técnico de Urbanismo, polo tanto non imos a aceptar a emenda. Moitas grazas, nada máis. Moitas grazas a vostede, doña Marta. Pasou 1 minuto 28 segundos, descontarei un minuto na segunda intervención, salvo que decidamos outra cousa entre todos. A intervención a continuación, doña Goretti, cando vostede queira. Sí. Ben, aprobamos no segundo punto do orde do día esa declaración de interese xeral municipal do proxecto Centro de Servizos Innovadores para Empresas Biotecnolóxicas promovido por Xionlla Biotech. Decidiuse nunha xunta de portavoces previa non intervir nese punto e facelo agora, e por iso quero comezar referíndome a ese acordo. Por suposto, non para criticalo, pois como é ben sabido, votamos a favor as 4 forzas que compoñemos a corporación, senón para afirmar que chega tarde, moi tarde, non? E que hai un risco serio de que este proxecto non poida ser unha realidade, que esa é unha preocupación importante, creo eu, para todas as persoas que formamos parte desa corporación. Eu quero agradecer o traballo feito desde o Servizo de Urbanismo, mas sobre todo desde a asesoría xurídica, para lle buscar unha solución a un problema que mantivo o Concello parado durante meses durante a cuestión, como se di, como se recolle tamén na moción, conxelado, en completa inacción, mentres as persoas promotoras xustamente deste proxecto miraban con inquedanza, con desacougo, o que podía pasar, pois que despois de conseguir un importante apoio económico, eses 4 millóns de euros en subvención do IGAPE, pois podían ao final quedar sen nada, nalgo que é importantísimo para a diversificación económica de Santiago, para recuperar tamén talento emigrado, como nos puxemos en riba da mesa tamén, para conseguir maior emprego para a mocidade, maior emprego para as mulleres. E isto todo pode acabar escorréndosenos entre os dedos e desaparecer, non? E todo sin mostras de empatía do grupo de goberno, porque que pasa? Que fai? Que non transmite estes problemas, que existen dan a impresión de que están preocupados no asunto e mesmo case se intentan cualificar de alarmistas as afirmacións, sempre en privado, a verdade, sempre en foros privados. Creo que, vamos, de unha actuación absolutamente magnífica das persoas involucradas directamente no proxecto, por advertir de algo que todo o mundo, sobre que todo o mundo temos medo, non? Que non se van cumprir os prazos, que o prazo de ter rematada a infraestructura en xuño de 2022 está en perigo, que iso pode supoñer a devolución da subvención ao IGAPE e o que pode supoñer iso para as persoas promotoras da iniciativa. E por iso coincidimos nas demandas que incorpora a proposición de Compostela Aberta, non? Unhas demandas a que nós facemos unha engádega que sentimos que non se admita, porque nós entendemos que estea a conselleira responsable de urbanismo en unha Innova non significa nada, que haxa unha persoa técnica non significa nada, e esta é unha cuestión que puxemos en riba da mesa máis veces cando falamos de proxectos de especial importancia para Santiago de Compostela, e parecía que daquela todo o mundo estaba de acordo, cando discutíamos en foros tamén, onde estaba a Cámara de Comercio, Foro Cívico, a Asociación de Empresarios, e en todos poñamos o mesmo, que importante sería para todo o mundo que haxa unha persoa responsable que o faga, responsable técnica que estea ali no Departamento de Urbanismo, que sexa interlocutora única para todo, que calquera cuestión que teña que axilizar, que xestionar, que sexa, e que sexa, non, é que isto non é da nosa competencia neste servizo, é noutro, pois que sexa esa persoa quen o realice internamente, xa que non teña que ser a propia sociedade, neste caso, quen teña que andar dun lugar para outro. É unha maneira de darlle prioridade, non, a ese proxecto do polo de innovación en biotecnoloxía da Xionlla. Eu creo que esta é unha cuestión que debería de existir para grandes proxectos. Acabamos de declaralo un
un proxecto de interese xeral municipal e que haxa unha persoa responsável que diga, e este tema tamén está falado, por suposto, coas persoas que levan o proxecto e parecelles ben esa posibilidade de que poida haber esa concreción. Así que eu pido que se reconsidere, eu xa anuncio que o Bloque Nacionalista Galego vai a votar a favor, independentemente de que se acepte ou non se acepte a emenda, porque estamos de acordo co contido do que aparece aquí, pero non se entende moi moito que unha cuestión que é tamén unha demanda que se ve ben por parte da sociedade non se poida incorporar cando é algo do que falamos, insisto, para proxectos de especial importancia e de especial relevancia para Santiago de Compostela como son estas, que ainda por riba non sometamos as persoas que teñen que realizar todo o traballo, ainda por riba a despois ter que andar peregrinando de servizo en servizo, de lugar en lugar, para finalmente poder desenvolver unha actuación. Que simplemente que se haxa quen centralice, asilice todas as xestións internas e que a partir de aí calquera cuestión que haxa que resolver coa concelleira, coa persoa de Uninova, co propio alcalde, que haxa unha persoa técnica responsable a quen se saiba, pois esta é a persoa que centraliza absolutamente toda a información e que resolve os problemas. Eu creo que isto non debería ser só, xa digo, para este proxecto, senón para outros de especial envergadura, así que pido esa reconsideración sobre unha cuestión que, insisto, está falada non coas persoas que forman parte deste proxecto e que lles parece unha boa idea. Moitas grazas. Polo Grupo Popular, don José Antonio Constela. Bueno, buenos días a todos y a todas. No sin tiempo, alcalde, hoy hemos votado por unanimidad la declaración de interés público del proyecto Sionja Biotech, lo que parece que arranca un proceso que se adivina largo, que nos preocupa, porque en efecto aquí se citaba en las compañeras que tomaban la palabra antes que yo, que hay un plazo para acabarlo en el que se ve o se adivina extremadamente justo. Nos parece que en este tema, como les digo, se están produciendo situaciones y retrasos injustificados que van a poder o pueden poner en peligro un proyecto tan interesante y clave para el desarrollo de la ciudad de Santiago. Por ello ya le anuncio que es probable que le planteemos una interpelación en un futuro pleno para que nos explique la causa de estos retrasos que no hacen sino traslucir, a mi juicio, una evidente falta de liderazgo y de dirección político-administrativa en este ayuntamiento. Hace tiempo que iniciamos el debate sobre la necesidad de diversificar la base económica de la ciudad, ya que la experiencia actual nos advierte que las ciudades de servicios necesitan completar su estructura productiva para consolidar su crecimiento y generar empleo de calidad. También porque la excesiva dependencia de un sector como el turístico, y aquí les recuerdo que el peso del sector servicios en nuestra economía local supone el 87%, pues introduce un factor de vulnerabilidad económica y funcional. La deriva constante de la política municipal a modelos de ciudad cada vez más generadoras de gastos que de ingresos, pues hace imprescindible, si queremos tener futuro, aportar a nuestra ciudad pues nuevos instrumentos económicos y una estrategia de reindustrialización. Santiago necesita, para pasar de ser una ciudad de servicios a una ciudad industrial de cuarta generación, ya que no olvidemos que las ciudades que más han progresado han sido aquellas que tienen una base precisamente empresarial y productiva sólida. Perdidos los liderazgos urbanos anteriores, parece que ahora solo se apuesta por promover políticas meramente urbanísticas y nuestra ciudad necesita algo más. Necesitamos mirar al futuro con afán de superación y la ambición de querer ser una ciudad mejor. Por todo esto, consideramos que resulta absolutamente clave la creación y puesta en funcionamiento del Polo Biotecnológico de la Sionja, un instrumento utilísimo, ciertamente, para crear un parque tecnológico 4.0 que funcione como cabeza de puente de sectores generadores de empleo y emergentes como la biotecnología, o que materialice y ponga en valor el conocimiento generado en las aulas de nuestra universidad con empresas tecnológicas y patentes industriales que no pueden sino ofrecer a la ciudad ventajas competitivas, visibilidad y desde luego una marca de excelencia. Por todo ello, es plenamente exigible un apoyo decidido del Concello a este proyecto y es absolutamente censurable por lo mismo cualquier retraso, máxime si este es achacable a la propia gestión municipal, como vengo a sostener. Ni el COVID ni los llamados problemas estructurales que muy a menudo citan ustedes en sus intervenciones pueden seguir siendo coartada para justificar lo que no puede ser justificado. Por favor, no jueguen con el futuro de la ciudad. El Sionja Biotech es un plan, es un proyecto absolutamente clave de sustento futuro en el que no hemos de recabar esfuerzos y que no cabe ser demorado por más tiempo. Hemos planteado una enmienda al punto primero de la moción de Compostela Berta, solo con el ánimo de ser un poco más precisos en cuanto a las fechas, pero con independencia de esto les anunciamos que votaremos a favor. Muchísimas gracias. Gracias, don José Antonio. Vou explicar eu a posición do Goberno como procede. En primeiro lugar, quero agradecer as intervencións
aínda que non podo estar de acordo co que interpretamos como unha certa instrumentalización política desta cuestión. E antes que nada, quero empezar por decir que para o Goberno municipal é absolutamente estratégico esta cuestión, o asignamos no acordo que asignamos na Cámara de Comercio e o mantemos absolutamente. Non sei se por descoñecemento ou por outras razóns se están a decir cousas que non todas son correctas. A veces a administración pode ser un tanto exasperante, o sabemos todos os que tuvemos e temos a responsabilidade de gobernar, pero o que non cabe dúbida é que a constancia no empeño e a decisión política en esta materia é absoluto. Para empezar, quero decir que este goberno foi o primeiro que asinou un convenio coa Asociación de Empresarios do Tambre, aos que lle agradecemos moitísimo o seu traballo. É unha división de funcións na cal eles representan e o Concello paga as facturas, porque esos informes, esos estudios que serviron para obter a subvención están pagados polo Concello de Santiago a través do convenio de 50.000 euros que asinamos o ano pasado e que será complementado co convenio de 50.000 euros que asinaremos este ano e que están previstos en presupostos. E doña Marta sabe perfectamente o difícil que é, porque non foi quen de sacar adiante ese convenio nos 4 anos de mandato. A partir de aí, hai dúas líneas grandes de actuación. Unha é a transformación de Uninova, agora mesmo está transformada, están cambiados os seus estatutos e está declarada como unha sociedade instrumental do Concello de Santiago. E o segundo foi resolver un gravísimo problema que se nos plantexou, que non había precedentes nin antecedentes, nin tiñamos experiencia de como resolver, que é que o solo da Xionlla é un dotacional público, e que por primeira vez aquí se nos plantexaba que unha empresa privada con ánimo de lucro, porque ese foi outro dos problemas, plantexa a cesión dun solo dotacional público para unha empresa con un 80% de capital privado e con ánimo de lucro. E iso foi unha dificultad que logramos reorientar a través desta fórmula que é a declaración de interese xeral. En segundo lugar, hai outro problema a hora de delimitar a parcela, que eu creo que este é unha falta de información. Non hai nin proxecto nin anteproxecto de obras. Houbo unha documentación e un estudio que se presentou e que sirveu para obter, digamos, a concesión da subvención. Pero non hai nin proxecto nin anteproxecto. De feito, por parte dos servicios de urbanismo, donde, por certo, está designada unha persona, podería lle dar o nombre, pero darei en privado, que é a directora de área como interlocutora única en materia de urbanismo, é a que está declarada en este momento, están requerindo ese anteproxecto. Ese anteproxecto se lle encargou recientemente a empresa Idón, está previsto que empece co estudio xeotécnico esta semana, polo tanto non o hai, o único que temos é un dibuixo e unha parcela con unha orografía endemoniada, porque para empezar, donde se quere facer o edificio está 7 metros máis baixo que a rasante da calle. Polo tanto, hai que resolver toda unha serie de problemas. Ahora mesmo, as nosas prioridades son as seguintes. No ámbito municipal, completaremos a transformación de Uninova, se designará o novo Consello de Administración entre esta semana e a semana que ven, e por parte dos servicios xurídicos se está estudiando para transferir a Uninova a totalidade da parcela da Xionlla. De tal maneira que no futuro a relación xa sexa entre Uninova e o Biopolo, e Biotec. De tal maneira que Uninova vai estar no Consello de Administración de Biotec, e Biotec, como vostedes saben, ten un representante no Consello de Administración de Uninova. Queremos que eso vai facilitar todos os traballos, as coordinacións posteriores, etcétera, etcétera. Pero hai un tema que haberá que resolver, que para construílo hai que otorgar licencia. Para otorgar licencia hai que presentar un proxecto, e aínda non hai ese proxecto. Se está en elaboración en este momento. Hai outra serie de problemas, como que para tramitar a licencia hai que pagala. Afortunadamente,
Nas ordenanzas fiscales do ano 2020 incluímos unha cláusula que permite unha bonificación do 95%. Por lo tanto, esperemos que ao longo desta semana ou da próxima se Onlla Biotech poida presentar o anteproxecto. A partir de aí e desta declaración formalizaremos a cesión de esos terrenos e esperemos que se poida tramitar e resolver canto antes a licencia para a construción do edificio. Non imos a absternos, porque as dúas primeiras propostas que ustedes plantexan é que é exactamente o que se está facendo. En canto a terceira, entendemos que non ten ningún sentido en este momento plantexando esta cuestión, e moito menos a partir do que lle acabo de decir. Eu paseime 30 segundos que da miña seguinte intervención. Abrimos novo turno. Doña Marta. Ben, en primeiro lugar, quería agradecer aos grupos do BNG e do Partido Popular o apoio a esta proposición. En relación á petición que fai a voceira do BNG, bueno, pois mantémonos na posición de que entendemos que dende o amparo de Uninova creemos que técnicamente a incorporación de urbanismo e unha técnica específica vai a solventar eso. En calquera caso, e co tempo que me queda, a min chámame moito a atención a falta de autocrítica do señor alcalde nesta cuestión. E outra cuestión sobre a que quero chamar a atención. En primeiro lugar, este non é un tema administrativo. Podemos falar horas e saber da complexidade da cesión da parcela, da segregación da parcela. Podemos falar horas do problema de ceder a parcela a Uninova. Pero é que este é un problema político. E un problema político que non aconteceu este mes, cando vostede comezou a falar cos técnicos para saber como resolvelo. É un problema político de falta de decisión e de impulso que ven destes 2 anos. E ven, en concreto, do ano pasado, porque vostede ten unha cualidade e unha mala práctica, señor alcalde. Ten a cualidade de que lle encanta, normalmente, individualizar digamos, as medallas, os éxitos, e socializar os costes. Por lo tanto, cando hai que falar dos problemas, os costes son da administración, que somos conscientes e que é lenta e que xa o Grupo de Compostela Aberta é coñecedora no anterior mandato. Pero para poñerse as medallas, para presumir, para individualizar os beneficios fronte aos costes, entón está a política do señor alcalde. E non é certo que non colaborara a Compostela Aberta coa Asociación de Empresarios do Polígono do Tambre, porque nós durante o noso mandato tamén levamos a cabo unha axuda para apoio técnico da asesoría técnica da propia asociación na búsqueda de proxectos estratégicos. En definitiva, e para acabar, lamentamos que non apoien esta proposición e sabemos que de fondo aquí o que falta, como sempre, falta de autocrítica, falta de interés e moitas excusas coa administración. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Turno de intervención, doña Goretti. Sí, eu simplemente 2 preguntas ou 3, porque unha para Marta tamén. Para o alcalde, non, que toma ademais esta cuestión en persoa, non? É consciente de que existe preocupación, non, por parte da Asociación de Empresarios, por parte das persoas que están a fronte deste proxecto. É máis que consciente de que pensan que hai dificultades para chegar a xuño de 2022 con este proxecto rematado. Entón, gustaríame que nos dixese prazos cando pensa que vai estar, porque ten tan claro que vai estar a tempo, e se non debería de haber un plan B por si non está a tempo, porque claro, iso parece que é de recibo. A todo mundo lle pode pasar por cuestións que teñan que ver con decisións políticas mal feitas e por cuestións administrativas. Entón, a estas alturas, desde logo, as persoas que lideran o proxecto teñen dúbidas de que se poida chegar a tempo. Entón, bueno, se non é así, cales son os prazos que se manexan, porque estamos a 1 ano dese prazo, e se vai chegar ou non. Logo, segundo, se hai unha persoa única para todo este tema, que logo xa falarei a respecto da idea de Compostela Aberta de non aceptar a emenda, claro, o que non pode ser é que se estean dando, ás veces, ordes contraditorias, non? Primeiro, que non se podía entrar na parcela, non se podía ir rozando para poder vendo cal é o terreo, para poder facer ese anteproxecto e ese proxecto. Logo, de repente, que sí. Logo, si solo a roza, pero non o enchido. Entón, despois, a cabo de 15 días, outra licenza, outra petición.
petición. Entón, claro, estamos con cuestións que eu creo que sí, que haxa unha persoa responsável que faga o seguimento total do tema, que este ao pé do día, pois non digo 100% para isto, pero con prioridade absoluta sobre outras cuestións, eu creo que é importante, que é relevante. En ese sentido, non entendo a posición de Compostela Aberta, ademais sabendo, como eu dixen no primeiro momento, que isto está falado coas persoas responsáveis e que tal, non sei se parece que ten que ser a proposta de Compostela Aberta así tal cal, e que non se poden incluir outras cuestións, cando digo este tema está absolutamente falado, é algo que ven como positivo e eu creo que serviría para que non haxa logo ao final que ocupar o tempo en decir se nos dan esta orden e logo deste outro departamento ven esta e logo dentro de 15 días temos que facer esta outra cuestión, porque isto non acaba aquí e vai ser tempo para anteproxecto, proxecto e determinadas cuestións onde, pois, ao ter unha única persoa como referente é importante. De calquera maneira, nós creemos que ningún grupo debe de intentar aproveitar isto para poñerse medallas, nin sequera o goberno, senón que esta é unha necesidade absoluta de Santiago de Compostela e, por tanto, imos votar a favor, así como creemos que non ten sentido que, estando de acordo co punto 1 e 2, non asuma tamén o grupo de goberno o punto 3, que non significa máis que polo sí ou polo non teñamos un plan B. Non vai a ser, porque coidado que non será a primeira ocasión nin a segunda en que Santiago de Compostela fique sen importantes investimentos, sen importantes cantidades de orzamentos que podería empregar para infraestructuras de relevancia. Entón, poder ter esa opción non estaría de máis, non? Moitas grazas, doña Goretti, don José Antonio. Sí, gracias, alcalde, de nuevo. Perdón, don José Antonio, non se lle escoita. Por favor, delle... O mellor lle puxo silencio. Perdón, ahora ya está. Ya está, perdón, no me he dado cuenta, lo siento mucho, alcalde. No, le decía... No sé qué pasa aquí. A ver, ahora, ¿se me oye? Sí, perfecto. Sí, perfecto. Gracias. No, le decía, señor alcalde, que yo no salgo de mi asombro en el sentido de que... Hombre, esto es un proyecto de ciudad, es un proyecto de todos, es un proyecto que la oposición le está diciendo que va a apoyar en su conjunto porque es clave para nuestro desarrollo, que es un proyecto que ha de marcar el futuro más inmediato de nuestra ciudad, que es, usted mismo lo decía en su campaña electoral, que era uno de sus ejes, ¿no? La reindustrialización y el apoyo. A mí me sorprende la poca capacidad de autocrítica que usted manifiesta casi siempre que habla de esto. Yo no voy a extenderme porque ya le anunciaba antes que me gustaría hablar con usted de manera más extensa en un futuro pleno, en el que pediremos seguramente, pues le interpelemos para hablar de esto, pero solo le quiero resumir dos cosas, ¿no? La dificultad de este asunto es clara, que es una falta de liderazgo y de dirección político-administrativa de la gestión municipal, de la que usted es absolutamente su máximo responsable. Me sorprende también que ahora usted en su respuesta nos haga un listado de las dificultades que entraña este proyecto, ¿no? Que si hay una diferencia de cota de 7 metros, pero esto no es nuevo, esto lo sabíamos hace 2 años. Se podía haber empezado la adecuación de la parcela pues con una cierta premura de tiempo hace ya pues año y medio, por ejemplo, ¿no? Que no se podía entrar al relleno de la parcela cuando hay alguna empresa que le ha manifestado a los promotores, gestores diarios, la Asociación de Empresarios del Tambre, por su disposición a colaborar con ese relleno gratuito. Se podía haber aprovechado o se puede aprovechar esta sinergia. En cualquier caso, yo no quiero ahora agotarle con esto porque ya le digo que tendremos ocasión de hacerlo en el futuro pleno. Nosotros vamos a votar a favor, como les anunciaba antes. Me gustaría que Compostela Aberta nos indicase si acepta finalmente nuestra propuesta, que era un poco de adición y, como decía antes, de concreción de las fechas de lo referente a su primer apartado, y aquí lo dejo. Muchísimas gracias. Alcalde, podo solo contestarlle a Antonio? No, é que non lle corresponde. Tampouco hubo alusións. O da emenda, sí, por favor, conteste. Simplemente que non imos a aceptar as dúas emendas, nada máis. Grazas. Moitas grazas, doña Marta. Mire, vamos a ver. Con relación ao que decía doña Goretti, como non imos a compartir a preocupación de que poida estar ou non estar en tempo? Claro que a compartimos, é unha preocupación grande. O que non é razonable é que o Concello a día de hoxe asuma a responsabilidade exclusiva de ese retraso cando entendemos
que non é así e, ademais, entendemos que non hai razón para que sea así. É un edificio de 4.000 metros cuadrados construídos, perfectamente executable en menos dun ano. Evidentemente, para executar este edificio haberá que pedir licencia e haberá que presentar un proxecto que de momento non existe, porque aínda está sin redactar. Volvo a repetir, eso está encargado a Inxeniería Idón e empezan esta semana co xeotécnico correspondente. Calculo que a confusión ven polo dibuixo, que é exactamente este, que se presentou para obter a subvención e que é o mesmo que se presentou no Concello para marcar cal é a parcela que se cede. Pero isto é un dibuixo. Aquí non ten en conta siquiera esos 7 metros de desnivel, nin ten en conta nada. Con isto non se pode construir nin otorgar licencia. E logo, doña Marta, me sorprende vostede que non poido sacar un convenio coa Asociación do Tambre en 4 anos, cando nós o sacamos en menos de un, que ora nos dé tantas leccións e nos diga tantas cousas. É verdad que houve temas que o mellor se poideron afrontar antes, pero non se detectara a existencia dese problema. Todos pensamos que era un problema máis sinxelo a adquisición das accións de Uninova, e que era un problema máis sinxelo a cesión desa parcela, e cando chegou o momento de materializalo, que non é hai un mes, levamos en concreto desde o mes de decembro, e incluso desde antes, a tope con este tema, pero nos atopamos cunha serie de dificultades obxectivas que nunca se plantexaran e que houve que buscar solucións. Ahora mesmo esas solucións están buscadas e ahora mesmo a pelota volve a estar no tellado de Biotec, que é presentar o anteproxecto, porque é imprescindible presentar o anteproxecto para poder formalizar a cesión. Creo que o tema está perfectamente encamiñado. É verdad que imos a uñas de cabalo e que imos superando obstáculos. Ora, desde logo, os pasos que se levan dado en estes 2 anos é un ritmo moito maior que o que se levaron nos anos anteriores. E, desde logo, desde o punto de vista da implicación municipal, este Concello, volvo a repetir, quen estuvo pagando os estudios, quen está aportando económicamente, quen está sostendo é o Concello de Santiago. Outra cuestión é que, por razóns de oportunidade e de conveniencia, entendéramos que quen debe liderar ese proxecto é a propia Asociación de Empresarios do Tambre, porque eles empezaron e porque incluso desde o punto de vista de calquer susceptibilidade política é moito máis importante que aparezcan eles. Nos limitamos a estar detrás apoiando, axudando e pagando as facturas, que non me parece un tema ninguna colaboración menor. Nos absteremos porque os 2 primeiros é o que se está facendo e o terceiro non corresponde en este momento. Mais nada, moitas gracias. Por certo, e me parece un error intentar politizar esta cuestión. Ordenar a votación, señor secretario. Sí, co súa venia. Proposición presentada polo Grupo Municipal de Compostela Aberta para garantir o compromiso coa reindustrialización de Santiago e o proxecto do Polo de Innovación de Biotecnoloxía na Xionlla. Non foron admitidas as 2 emendas presentadas polo BNG e polo Grupo Popular. Votos a favor? Compostela Aberta, BNG, Grupo Socialista. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Socialista, quedaría aprobado. Pasamos entón ao punto seguinte, que dar conta de resolucións da alcaldía e das delegacións, queda dado conta, dar conta da resolución da alcaldía de delegación de funcións, dar conta das resolucións da alcaldía e dos delegados. Pasamos ao punto de rogos, preguntas e interpelacións, comenzando pola interpelación formulada por Compostela Aberta sobre o desmantelamento do Servicio de Conciliación. Quen vai defender esta moción? Perdón? Doña María Rozas. Doña María, cando vostede queira, entendo que lle corresponden 5 minutos, se non teño isto mal. Sí, pero, señor alcalde, por favor, se me excedo na primeira quenda co tempo, restemo da segunda. Perfecto, moitas gracias. Gracias. Primeiro, antes de comenzar coa intervención, quero trasladar, como xa fixo antes a nosa voceira,
que é unha mágoa que o Goberno denegara a palabra neste pleno a unha veciña, a Begoña, a representante da AMPA de Vite, que viña precisamente a falar deste tema, non? Noutras ocasións teñense aceptado intervencións presentadas fora de prazo, e neste motivo, ademais, pois había aínda máis motivo para presentala fora de prazo, non? O sea que as listas e o tema do que viña a falar foi publicado polo Concello o venres á tarde. Estou segura que hubiera sido moi interesante para todas escoitar a representante da AMPA. Ben, comezo. Bos días. Unha vez máis, quero mostrar o meu malestar polo nulo interese que pon o Concello de Santiago en organizar actividades de conciliación. Imos ter que trasladarnos a vivir a Ames, aos poucos que quedamos en Santiago. Parece mentira que nunha cidade como Santiago sexa tan sumamente difícil conciliar a vida familiar e laboral. Teremos que mirar de poñer un campamento para todos os veciños na terraza do Baixo. Señor Rubén Prol, comezo a miña intervención cunhas palabras que non son miñas, pero que poderían selo. Son algunhas das queixas das veciñas de Santiago por mor da decisión do Goberno do Partido Socialista de desmantelar as actividades de conciliación. Son queixas recollidas nas redes sociais ou algunhas registradas oficialmente no Rexistro do Concello. Eso son unha pequena mostra do que escoitamos nas portas dos colexios, nos parques infantís e en calquer lugar frecuentado polas familias santiaguesas. Son tamén as queixas que vostede debería escoitar, se tivera ben escoitar, e que non recibiría se tivera ben atender o que lle decimos os grupos da oposición neste pleno, porque é o que nos traslada a veciñanza. Mire, señor Prol, Compostela Aberta leva moitos meses advertindo da grave deriva da Consellería de Educación, especialmente do Programa Municipal de Conciliación. Vostede recibiu as nosas queixas cunha actitude de absoluta indiferencia, cunha actitude de soberbia. De feito, vostede dixo neste pleno, textualmente, que non viña ao pleno a que a oposición lle lera a cartilla. E abstéñome de comentar a súa opinión, a súa concepción que ten vostede deste órgano democrático. Tentou tamén descualificar a Compostela Aberta e a súa denuncia, descualificarme a min persoalmente, por falar do desmantelamento do programa de conciliación. E agora, señor Prol, pois, vese que non podíamos estar máis no certo, que non podíamos ser máis realistas. E non vou dedicar moito tempo da miña intervención a recordar de onde vimos, porque todas o sabemos e, sobre todo, o saben as familias. O Concello pasou de delegar o programa de conciliación na FAMPA no verán do 2020 a poñer uns prezos absolutamente abusivos no programa do Nadal, en plena crise da pandemia. Porque non sei, señor Prol, cantas familias coñece vostede que podan pagar 360 euros por cada fillo ou filla por 9 días de actividades de conciliación. 9 días, 360 euros. Se lle adianto eu que moi poucas. Vostede sabe o perfectamente, e iso é o grave, que o sabe, e que vostede sabía que con esa subida de precios a demanda ia ser baixísima e que lle serviría de coartada para despois suprimir o servizo de conciliación no entroido en Semana Santa. Pero como as queixas son moitísimas, decidiu poñer en marcha algo ao que chamar de conciliación durante o verán. E claro, co concelleiro de centros socioculturais, pois intenteunos vender gato por lebre, señor Prol. Vostede e Javier Fernández compareceron na sala de prensa para presentar o programa de Vive o Verán. E presumiron de sinerxias, presumiron de traballo en conxunto, presumiron de organizar e optimizar recursos. E todo iso sen poñerse colorados. É grave, porque, señor Prol, señor Fernández, o programa Vive o Verán ten moitos anos de historia. Saera o señor alcalde cando se fixo primeiro Vive o Verán. É un programa da Concellería de Centros Socioculturais. E se me vai defender na súa resposta que é realmente un programa conxunto, pois déixeme pedirlle que para o ano que ven non se meta. Porque quizáis as súas achegas son as que fixo que o programa de Centros Socioculturais de Vive o Verán deste ano teña menos centros, menos plazas e menos datas de actividades, que sexa claramente peor que en anos anteriores. Se isto é o que se consigue con traballo conxunto por parte deste goberno, pois mire, sigan como ata agora, cada quen o seu, non? Só dixemos no seu momento, este programa
non cubre as carencias derivadas da supresión do programa municipal de conciliación da Consellería de Educación. Non as cubre, sabe perfectamente, porque coñece cal foi a demanda. E eu agora pregúntolle, como van dende o goberno a atender as familias que van quedar sen praza? Porque como recolle a web municipal dende o venres pola tarde, os centros urbanos recibiron 173 prescripcións para 60 prazas e os centros do rural 229 prescripcións para 90 prazas. Non sei, señores do goberno, é que hai oposicións con máis posibilidades de éxito que o que vostedes queren vendernos como programa de conciliación. Esa non entro a explicar o caos de que as actividades de cada centro sociocultural estén dirixidas a unha determinada idade, de modo que hai familias que se atopan con crianzas nun centro urbano e outras crianzas nun centro do rural. Como vai a conciliar esa familia? Si covete, fácil, verdade? Mire, señor concelleiro, que a demanda existía era evidente. Era evidente porque o resto de cidades galegas seguiron sacando os programas de conciliación en plena pandemia e seguiu habendo demanda. Porque as familias de Ames e Teo saben dende fai meses que contan cun programa de conciliación e en Santiago estamos desinformadas. E agora, faltan 3 semanas, e remato xa desta primeira quenda, faltan 3 semanas para que comecen as vacacións escolares e atopámonos nesta situación. Así que eu pregúntolle, cree vostede que poderá arreglar esta desfeita neste tempo? Cree vostede que o Concello de Santiago poderá artellar unha solución para que as familias santiaguesas podan conciliar? Gracias. Moitas grazas. Ten agora a palabra don Rubén Prol. Descontaremos de 1 minuto da segunda intervención. Doña María. Don Rubén. Moitas grazas, alcalde. Escoitaseme ben, espero que sí. Sí, ben. Bueno, en primeiro lugar, moitas grazas aos intervintes no pleno de hoxe. Moitas grazas tamén a María Rozas por presentar a interpelación, no sentido de que sempre nos permite abordar os temas de educación, en concreto a conciliación, e explicar a política municipal respecto destas cuestións. Bueno, tamén lamento que non puidéramos escoitar a presidenta Begoña da AMPA do Burgo das Nacións. En calquera caso, atenderémola fora do pleno, como seguramente tamén María escoitou, imagínome, antes de estender a súa interpelación. Moitas grazas. No respecto ao funcionamento das políticas, vostede sabe tamén como a min que o Programa Municipal de Conciliación, en concreto o programa dos CIPs, depende da súa licitación anual. Por iso, no pasado, é dicir, no ano anterior, se solicitou a colaboración da Federación para poder realizalo, xa que non era posible facer esa licitación como sucedeu ao mesmo este ano, dándose a mesma imposibilidade, o cal levou o Goberno Municipal a reaccionar, collendo os programas existentes, adaptalos aos protocolos COVID e ofrecer un programa de conciliación baseado e coordinado no que pode ofrecer cada unha das concellerías implicadas e que ofrecían programas nese sentido. Por exemplo, en canto ao programa de conciliación de centros socioculturais, que asumiu gran parte do peso, ampliar os horarios existentes para darlle maior cobertura de conciliación ás familias. Supón a imposibilidade que supón esa licitación e as queixas derivadas das familias. Vostede, igual que as viu, tamén as vigueu, atendínas personalmente, expliquelle a reacción do Goberno Municipal nese sentido, tamén solicitando, por exemplo, a Xunta de Galicia a ampliación das prazas disponibles no programa de obradoiros que se farán efectivas, no seu caso, unha vez coñezamos cal é a demanda existente para estes obradoiros. Implica, no profundo, reaccionar coordinadamente. Eso foi o que fixo o concelleiro Javier Fernández, foi o que fixemos ambos os dous. Eu creo que, nese sentido, a cidadanía de Santiago coñece e sabe que o Departamento de Educación e o Concello sempre trata e intenta, incluso nestas circunstancias complicadas, de ofrecer o máximo de prazas e o máximo de posibilidades para poder conciliar. E, nese sentido, estamos tranquilos, aínda que, como sempre, se dispuñéramos de maiores recursos e maior adaptación á pandemia,
pois sería mellor, non? Niso concordo con vostede, pero sempre que se goberna en tempos difíciles é necesario adaptar os programas previos que non sempre están diseñados para poder facer esas adaptacións a corto prazo, hai que tomar decisións difíciles e iso foi o que fixo este goberno municipal e por iso lle presentou con antelación cal era o programa de plazas disponibles do Departamento e do Concello de Santiago en colaboración, neste caso, fundamentalmente, entre o Departamento de Centros Socioculturais e o Departamento de Educación. Moitas grazas. A vostede. Turno de réplica, doña María. Bo día a todos. A verdade é que quedoume claro da intervención do concelleiro que non ten vontade de arreglar esta desfeita no Servizo de Conciliación, non? Pon agora excusas, levamos ano e medio de pandemia, señor Prol, tivo tempo abondo de licitar, fixeron nos outros concellos, e que o fixeron en concellos pequenos como Teo e Ames, e non o facemos nós, dende a capital. Agora o problema é que hai que licitar, pero que fai pouco o problema é que non había demanda, cando todo o mundo lle decíamos que sí, que había demanda, que as familias santiaguesas teñen un problema de conciliación como calquera familia de calquer cidade, non? En fin, se iso non lle sirve para reflexionar, é unha mágoa. Eu, do que me quedo desta intervención, a non ser que o concelleiro na súa segunda intervención sí que responda algunha das preguntas e sí que lle dé algo de esperanza e solución ás familias santiaguesas, o que me quedo desta intervención é que vostede como cargo público é indiferente deixar as familias de Santiago sen conciliación. máis do 75% das familias que solicitaron unha praza nos centros socioculturais, máis do 75% van quedar sen praza, senón arranxa e pon outra solución. Creo que se merece outra resposta pola súa parte, non? Eu, só para rematar, señor alcalde, de verdade que penso que debería vostede comezar a pensar en ter unha intervención directa na Consellería de Educación. Xa que delevou a Consellería nun concelleiro que non resolve nin vai resolver. De verdade, interveña, señor Bugallo, interveña porque vostede como alcalde non pode permitir que centos de familias sigan estando abandonadas sen que o Concello faga nada para resolverlle o seu problema de conciliación. Non se pode permitir isto, é inaceptable. Eu pediríalles de verdade que escoiten a comunidade educativa, que escoiten a veciñanza e que escoiten o que lle dicimos os grupos da oposición no pleno, porque é a nosa obriga traer estas cuestións e é unha mágoa que o Concello de Santiago, un goberno socialista, elimine un servizo tan necesario para as familias santiaguesas, porque o están eliminando. Máis nada. Moitas grazas, doña María. Don Rubén. Grazas, señor alcalde. Eu simplemente vou deixar un par de reflexións. Como xa digo, para o Departamento de Educación é sempre unha prioridade poder ofrecer o máximo de servizos. En circunstancias na que houve que adaptar prácticamente todos os servizos educativos que ofrece o Concello de Santiago. Efectivamente, xa o verán pasado presentaba unha moción con Compostela Aberta na que exixía a adaptación de urxencia, e a redacción dun plan de conciliación urxente para adaptar e realizar un plan municipal de conciliación que implicase a todos os actores disponibles na cidade, que lle dese a plena satisfacción. Eu pregúntome simplemente, moi ben, iso é unha excelente iniciativa, pero é moi curioso que incida e expoña ese plan habendo gobernado 4 anos antes e tendo 4 anos disponibles para realizar un plan conxunto de conciliación e haber preparado un programa que permitise o establecemento dun servizo unificado e non simplemente que o que existe ata agora un conxunto de programas que o que fixemos, iso sí, respondendo a ese mandato, foi realizalo de forma coordinada entre os servizos para dar o máximo de posibilidades posibles ás familias nuns tempos de pandemia que son complicados. E, por tanto, pregunto, non tivo urxencia nos 4 anos de goberno de Compostela Aberta sen ter que xestionar unha pandemia polo medio e ter que adaptar todos os servizos que isto supón? Moitísimas grazas. Pídolles que non se interrumpan. Rematou do Rubén. Sí, rematei. Moitas grazas, señor alcalde. Moitas grazas a vostede. Ben, imos a comenzar agora co capítulo de rogos. A intención é facer un descanso sobre as 2 e continuaríamos a sesión sobre as 4. Vamos a ver canto rogos nos dá tempo a tratar, pero calculo que
casi todos. O primeiro está formulado polo BNG sobre a seguranza viaria na Almáciga. Doña Goretti vai a ser doña Navia Castro. Doña Navia, cando queira. Moitas grazas, señor alcalde, sí. Ben, este rogo vai sobre a necesidade de adoptar medidas para mellorar a seguranza viaria, a mobilidade e a accesibilidade, neste caso no barrio da Almáciga, porque recibimos no BNG diversas queixas sobre problemas derivados da falta de espazo e da visibilidade para peóns e vehículos, non? En concreto, a beirarrúa de San Roque atra Santa Clara faise estreita no cruce, sen que poidan pasar persoas con mobilidade reducida ou con carriños de bebé, por exemplo, e o paso de peóns está pintado sobre o propio enlousado. Aí habería que buscar fórmulas para ensanchar de alguna maneira esa beirarrúa e mellorar a seguranza viaria e a accesibilidade nese punto. Outro dos puntos onde se rexistran problemas de seguranza é na travesa dos Vasquiños, onde habería que cambiar os colectores de residuos deste emprazamento para que as persoas condutoras poidan ver no cruce, para evitar que teñan que ocupar o paso de peóns e mesmo parte do carril contiguo para poderen ver cando teñen que incorporarse á vía. Non son problemas novos, pero son problemas que necesitan algún tipo de solución. Entón, o rogo é que se adopten as medidas correspondentes para mellorar a seguranza viaria e a accesibilidade, tanto para vehículos como para persoas que van a pé nos puntos aos que fixen referencia no barrio da Almáciga. Nada máis, grazas. Moitas grazas, contéstalle don Gonzalo Muñoz. Bos días, compañeiras, compañeiros. Estes días estivo con moitas tarefas, neste caso no Departamento de Tráfico, por o tema dos traslados, pero é algo que xa nos poñemos como deberes para ver se podemos arranxar toda esta serie de propostas, en este caso, que nos presentou o BNG, sobre todo eso, para asegurar esa seguridade viaria nas distintas localizacións que aquí nos dixe o rogo. Grazas. Quen non vai explicar, don? Pois sí, ten toda a razón. Primeiro, temos o tema do Centro Xove da Almáciga. Doña Branca. Moi bo día a todos e a todas, e volvemos co Centro Xove da Almáciga. Seguimos con unha programación absolutamente desalentadora, con 3 cursos de guitarra, 3 de canto e un de deseño gráfico. Eu o que quero con este rogo é que o señor Rubén Prol entenda que necesita falar cos colectivos de xente moza da cidade, porque esos colectivos poden desenvolver o seu traballo e mellorar o que se está a facer nese edificio que está totalmente infrautilizado e que teño diante a grella de programación e de cesións está totalmente baleira. Entón, penso que teñen que mudar a orientación da planificación do Centro Xove da Almáciga, como xa lle viñemos trasladando en diferentes mocións, preguntas, en todos os formatos, menos a proposición, penso que en todos os formatos. Entón, o que lle solicitamos é que o tome en serio, xa que o de conciliación non o vai tomar en serio, que tome en serio o Centro Xove da Almáciga, que é un edificio que nos costa a todos máis de 150.000 euros ao ano e que non chega con 7 cursos de canto e de guitarra. Entón, que por favor, o que lle pedimos é que faga unha convocatoria aberta de proxectos para desenvolver actividades organizadas polos colectivos activos na cidade, que son moitos, e que non teñen de referencia o seu centro porque non lles deixades entrar. Eu penso que deberíades tomalo en serio porque estades dándolle as costas totalmente a xente moza de Santiago, en moitos ámbitos, pero neste, que os recursos municipais do Centro Xove da Almáciga non estean para xente moza, para que organicen ali as súas actividades, por favor, sacade unha convocatoria xa urxente para que no segundo semestre poida suceder algo máis que os 6 cursiños que tedes na grella hoxe en día. Nada máis, gracias. Moitas grazas, doña Branca, e vos días antes que nada que non a saludara
Contéstalle don Rubén Prol. Moi bo día. Ben, en relación coa actividade presencial, está pensado reanudar a volta de verán. Efectivamente, hai unha infrautilización do servizo, pero, bueno, é que iso en xeral ao longo deste ano, ata o día de hoxe, pero que estamos en pandemia. A infrautilización deriva fundamentalmente diso. Bueno, en fin, queda anotado o seu rogo. Bueno, moitas grazas. Grazas, don Rubén. O seguinte rogo é tamén de Compostela Aberta e o arranxo está referido ao arranxo da pista de Brins ata Fontecova. Perdón? Don Xan Duro. Don Xan, cando vostede queira. Grazas, alcalde. Ben, recibimos no noso grupo municipal varias queixas en relación no estado que se atopan os accesos ao Monte Pedroso, en xeral, pero particularmente na pista que vai de Brins a Fontecova, como ben saben, pois esa pista de acceso a caseta que teñen os vixiantes do Servicio de Defensa contra os incendios forestais e tamén pois empregada polos veciños, pola veciñanza para acceder ao Monte Pedroso. Está realmente nun estado casi nin pista se lle pode chamar, cas fochancas, un montón de pedras soltas polo camiño e que o converten realmente en bastante peligroso e no que tanto os pés como as rodas pois sufren bastante ao transitar por ela. Entón, o que pedimos é que a maior brevedade posible pois que se adopten as medidas para arranxalo. Grazas. Moitas grazas, don Xan. Contéstalle o señor Pichel. Don José Manuel. Gracias, señor alcalde. Bueno, estou totalmente de acordo contigo, Xan, ainda que hai un par de cousiñas que me gustaría comentar, non? Por unha banda, que se hai que acordarse certo de vixiantes do Servizo de Defensa contra os Incendios Forestais e tamén de aquelas veciñas e veciños que suben ao Pedroso, que certo tamén que todos eles dispón dun vial alternativo, pero tamén temos que acordarnos do veciño que ali vive, que pasa por ali varias veces ao día. En segundo lugar, este deterioro non é cousa dos 2 últimos anos. Viñase de atrás, de feito estaba en estado calamitoso fai 2 anos cando chegamos. Non dudemos que temos que melloralo e melloralo así. Un poquinho en función de como vai agora o orzamento desarrollándose ao longo do exercicio. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Pichel. Pasamos ao seguinte rogo formulado polo bloque sobre a instalación de placas de lembranza das vítimas da represión franquista. Dona Goretti, cando queira. Sí, trátase de algo que eu creo que temos a responsabilidade de facer, que dar conta das distintas capas que hai en numerosos edificios ou zonas da cidade para contar a nosa historia. Entón, neste caso, pois todo o mundo sabemos que as instalacións deportivas de Santa Isabel foron pois inicialmente cuartel militar e logo prisión central entre 1939 e 1946, cunha importante media de persoas reclusas durante os primeiros anos, máis unha media de 1.500 persoas que eran presas políticas procedentes de diferentes lugares do Estado. Entendemos que, a través da Comisión Especial de Memoria Histórica creada tras esa proposta do Grupo Municipal do BNG e que hai que activar, pois hai que canalizar peticións como esta e outras, unha petición ademais que ten o referendo da plataforma das galeras, de xente dos grupos veciñais e asociativos que leva tempo tamén facendo reclamacións no ámbito da memoria histórica e que compre ir actuando ou preparando xa esas actuacións para poñer justamente unha placa en lembranza desas persoas vítimas da represión franquista que estiveron ali ao longo deses anos. E aproveitamos tamén este rogo para lembrar algo pendente do que xa se foi traído a este pleno en diversas ocasións sobre esa instalación da placa no aeroporto de Santiago a respecto das persoas que traballaron no campo de concentración da Lavacolla e na súa lembranza poñer aí esa instalación doutra placa a este respecto. Grazas, doña Goretti. Contéstalle don Sino Guinarte. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, tomamos nota do rogo que se nos formula por parte do BNG. Levaremos a proposta en fin, que o rogo implica a Comisión de Memoria Histórica para que valore a súa idoneidade e, se fose o caso, obviamente, a súa ubicación, posto que no edificio que fai referencia non é posible instalala porque o edificio deixou de existir creo que a principio da década dos 70
foi derrubado. Efectivamente foi un cuartel de infantería, logo transformado en prisión durante os anos posteriores á Guerra Civil. Bueno, parecenos axeitado e levaremos a proposta á Comisión de Memoria Histórica para a súa consideración. Moitas grazas, don Sindo. O seguinte rogo é formulado por Compostela Aberta sobre a rúa Pablo Leis. Que non vai de... Don Xan Duro. Don Xan, bo día, cando queira. Sí, alcalde, gracias. Ben, como saben, ao finais do pasado mandato, o Concello fixe un pequeno acto de lembranza e de instalación das placas da rúa Pablo Leis Ferreiro no barrio de San Pedro. Xa o actual goberno nos transmiten os veciños da zona pois que hai un total despreocupación e desleixo sobre a situación desta rúa por parte do grupo de goberno. Segue sen aparecer no rueiro municipal, ten tradicionalmente un problema de tráfico de vehículos bloqueando garaxes ou accesos, non se están retirando a pesar de contar con vados, sigue sen estar pintada, non conta con sinalética horizontal. En definitiva, que o que rogamos que realmente se poña unha intervención moi pequena de sinalización e de atención por parte do Concello, que non implica un gran esforzo e que creo que é o mínimo que se debe facer. Grazas. Moitas grazas a vostede, don Xan, contéstalle don Sino Guinarte. Sí, efectivamente, esa rúa que foi renomeada tiña, en fin, os números das edificacións que correspondían á Rúa da Costa do Vedor. Bueno, hai varias cuestións que se plantexan no rogo. O pintado e a numeración pois atenderase a ese rogo. O que ten que ver coa dificultade de acceso de vehículos ou de utilización de saída de vehículos, pois os vados que estean correctamente, legalmente establecidos, pois procurarase, como en todos os casos, que sexan respectados. Bueno, o que fai referencia á súa inclusión formal no rueiro, pois levarase a cabo, evidentemente, sendo conscientes de que renomear unha rúa pois ten certas incomodidades para os titulares das edificacións da rúa, porque a efectos de, por exemplo, transmisión da propiedade, pois necesitarán unha certificación que acredite a correspondencia entre a numeración anterior e a numeración actual, e advertir o notario desta circunstancia, pero é algo que tamén se fai, en fin, con ocasión da aplicación da Lei de Memoria Histórica, cando se produce en fin, o renomeado dunha rúa. E, en todo caso, decir que, de facto, si se considera xa esta rúa como Rúa Pablo Leis, de feito, no Google Maps así aparece. Moitas grazas. Pasamos ao rogo seguinte xa formulado polo Partido Popular sobre o Parque Infantil de Pontepedriña. Don Evaristo, ben. Buenos días, alcalde, muchas gracias. Buenos días, compañeros y compañeras de corporación. Bueno, traemos un ruego referido al Parque Infantil que está al lado del Centro Sociocultural de Pontepedriña, porque desde su última reparación parece ser que en la zona donde se ha puesto césped artificial está generando algunas molestias con algunas leves descargas eléctricas, lo cual hace que los vecinos hayan decidido no usar el mismo. Entonces, nos gustaría que se determinase a que son debidas estas descargas eléctricas, que se localizase el problema y que se reparase a la mayor brevedad. Nada más y muchas gracias. Gracias a vostede. Contéstalle doña Mila Castro. Doña Mila. Gracias, señor alcalde. Efectivamente, somos coñecedores deste problema. O que sí me gustaría decir e tranquilizar a veciñanza que, aínda sendo moi desagradable, porque é un tema desagradable, non é un tema grave. Trátase de un fenómeno que se produce debido ao material que se utilizou no chan, que, por outra parte, é o que se emprega normalmente nos parques, e, que se carga con corrente estática
e provoca pequenas descargas eléctricas que, insisto, son totalmente inofensivas, pero recoñezo que son molestas. Nada, como solución, efectivamente, para mitigar estes efectos, xa nos puxemos a facer algo que se repite noutros parques, e é que se aporta de vez en cando area de sílice, mollase un pouquiño o pavimento. Son sensacións de descargas que aumentan cando a temperatura sube e que disminúen moito pois, cando as condicións meteorolóxicas son de humidade ou de choiva. De todos os xeitos, xa digo, isto vai a revisar de xeito periódico co fin de atenuar esta molesta sensación. Gracias. Grazas a vostede. A seguinte rogo tamén do Grupo Municipal Popular sobre a venta e distribución de entradas. Tamén don Evaristo, cando queira. Buenos días de nuevo. Bueno, traemos este ruego porque entendemos que el sistema de distribución de invitaciones en las fiestas de la Ascensión no ha dejado satisfecho a nadie. Es decir, múltiples han sido las quejas de los vecinos a través de distintos medios de comunicación, quejas ante la Comisión de Quejas y Sugestiones, etcétera, etcétera. Nosotros entendemos que es difícilmente entendible que haya colas brutales en el entorno del teatro principal cuando para hacer cualquier gestión ante los servicios básicos municipales se exige la cita previa, ¿no? En esta situación actual de pandemia en la que estamos y con los medios que gozamos a día de hoy, tengo la sensación que de cara al verano tenemos que explorar otros métodos que mezclen la vía telemática con la vía telefónica. Yo sugiero una posibilidad de que se pongan un horario para retirar las mismas a través de la vía telemática y aquellas que no sean recogidas en ese momento que puedan volver a salir a la venta para que no queden espacios libres en las actuaciones. En todo caso, creo que debemos dar una vuelta a este tema. No ha salido bien en la Ascensión y tengo la sensación de que todos coincidiremos en que hay que buscar otra vía que sea más razonable y más acorde a los tiempos actuales. Nada más, gracias. Moitas grazas, don Evaristo. Contéstalle don Gonzalo Muñoz. Don Gonzalo. Bos días de novo. Si o que intentaremos pois será, obviamente, garantir pois a retirada de entradas, ou non de entradas, sino máis ben dito pois de invitación, non? Garantir, sobre todo, que haxa menos aglomeracións e que, obviamente, con esas retiradas, xa sexa dun xeito telemático ou presencial, é garantir que a xente pois acuda aos actos. Un pouco que non se por eso se fixo da retirada presencial, porque para que non acontecera o que pasou nas anteriores festas do Apóstolo, que todo o mundo pois vía telemáticamente reservou neste caso pois as súas entradas e despois houve moita xente que tamén houve queixas de xente que quería acudir aos actos e veía neste caso pois as sillas baleiras e non podía entrar, non? Pero é algo no que se está a traballar e que incidimos plenamente para arranxarlo para as vindeiras festas. Grazas. Ben, pasamos ao último dos rogos, que é tamén do Grupo Municipal Popular, María Castelao, tal vez relativo ás actuacións nos colectores de San Clemente. Dona María, cando vostede queira. Grazas, alcalde, moi sinxelo. A verdade é que é unha pena que, aproveitando os traballos que se fixeron recentemente en San Clemente, que supuxeron ademais o corte da rúa para mellorar o enlousado, nos aproveitase tamén para arranxar as lousas que recobren pois a illa de contedores soterrados na mesma rúa. Solicitamos ao Goberno que en canto proceda, pois en canto poida, se proceda o arranxo dese enlousado que recobre os contenedores. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas a vostede, doña María. Vaille contestar doña Mila Castro. Doña Mila. Grazas, señor alcalde. Bueno, nada, totalmente de acordo ca señora Castelao e, por tanto, eu espero que nesta semana, como moito na seguinte, eso quede arranxado. Totalmente de acordo. Gracias. Moitas grazas a todas e a todos vostedes. Rematamos o capítulo de rogos. Abriremos ás 4 da tarde, empezando polo capítulo de preguntas. E despois virá o de mocións. Mais nada, levantamos temporalmente a sesión.
Moi boas tardes, señoras e señores concelleiros. Imos a dar continuidade á sesión do día de hoxe. Antes que nada, pídolle ao señor secretario que comprobe que a existencia de quórum. Neste momento tampouco está Rubén Prol, pero está con aparatillo. Bueno, pero seguirán... Gracias. Carai, espera un segundo, que a ver que problema teño eu aquí. Bueno, alguén me... Joder, perdón un segundo. A primeira idea formulada polo Bloque Nacional... Ai, que carai. Ahora non se corresponde o tempo que marca aquí co que marca ali. Perdón un segundo, a ver. Xa está. Xa está regulado. Ben, as preguntas, a primeira formulada polo Bloque sobre o servicio de asesoramento e orientación laboral e apoio LGBTI. Doña Navia vai a intervir. Ben, Doña Navia, que lo queira. Grazas, moi boa tarde, compañeiros e compañeiras. Ben, en xuño do 2020, hai case un ano, este pleno aprobaba unha proposición do BNG cos votos a favor do grupo do BNG, de Compostela Aberta e do Grupo Socialista, e coa abstención do PP, unha proposición que tiña como obxectivo crear un servizo municipal de asesoramento, orientación laboral e apoio LGTBI. Segundo constaba naquela iniciativa, o servizo debía contar cando menos cunha traballadora social, unha abogada e unha formadora e asesora, e a intención era a de tramitar axudas sociais para o colectivo en coordinación coas asociacións e coas distintas administracións. Ademais, tamén se contemplaba a elaboración dun plan de actuación que analizase o impacto da crise da COVID na poboación especificamente LGTBI, que xa se prevía que ia ter un impacto específico, ademais do que, por suposto, afecta a toda a sociedade, e efectivamente parece que está sendo así. É unha oficina que tamén debía ofrecer os labores correspondentes a un servizo municipal de orientación laboral, cunha bolsa de traballo local e promoción nas empresas da cidade das distintas medidas da Xunta para un fomento da contratación de persoas trans, que recollíamos xa naquela moción, que é un colectivo que sofre, digo sofre conscientemente, unha taxa de desemprego superior ao 80%. Entón, tamén se contemplaba a creación dun observatorio municipal contra as violencias LGTBI fóbicas, en coordinación co tecido asociativo e coa policía local, así como formación específica para o persoal que trata coas persoas trans moi nomeadamente. En fin, a pregunta é: cando ten previsto o Goberno local abrir este servizo municipal de asesoramento, orientación laboral e apoio LGTBI, que foi aprobado en pleno, tendo en conta as dificultades que padece este colectivo, non? Entón, a pregunta é, para cando se vai materializar ese acordo plenario, nada máis. Moitas grazas, doña Navia. Contéstalle dona Mercedes Rosón. Dona Mercedes, boas tardes.
Boa tarde. Efectivamente, existe un compromiso plenario adquirido por parte do Goberno en xuño do ano pasado, cando era concelleira Noa Díaz, e a nosa vontade de abordar durante este mandato ese compromiso, que sobre todo e ante todo resolva os problemas das persoas LGTBI máis vulnerables, sempre en coordinación directa co CIN, que todas sabemos que é o recurso sinalado como adecuado para estes obxectivos no decreto do 15 de setembro, polo que se establecen os requisitos e o procedimento para o recoñecemento e acreditación dos centros de información da muller de titularidade das entidades locais de Galicia. Nestes meses de pandemia estivemos moi atentas e moi alerta ante a situación que estaban vivindo as mulleres e as persoas LGTBI de Compostela. Neste momento, todas as necesidades do colectivo estánse cubrindo a través das profesionais do Centro da Información á Muller en colaboración coa Oficina de Igualdade da Universidade de Santiago de Compostela. Deste xeito, foron atendidas por parte das profesionais do CIN e de forma inmediata entre xaneiro e maio deste ano 7 atencións xurídicas individuais e 5 en atencións psicolóxicas individuais. Creo que sabe moi ben que o CIN ofrece asesoramento psicolóxico, asesoramento xurídico e apoio empoderamento colectivo a través das convocatorias tamén anuais de subvencións, grupos e redes de apoio e actividades que promoven a participación, ao voluntariado e ao asociacionismo entre a comunidade LGTBI. Dar conta deste compromiso plenario significa fortalecer os servizos cos reforzos necesarios e a posta en marcha dunha unidade específica e, por tanto, en primeiro lugar, xa o falamos cos diferentes colectivos, precisamos un diagnóstico, unha diagnose da situación. Así é que, dende a Consellería de Políticas de Igualdade, imos facer un estudo acerca da situación do colectivo no noso Concello, así como as súas necesidades e urxencias, xunto ca Universidade de Santiago. Neste momento, estamos estudando coa Universidade a maneira e o enfoque de dito estudo. Unha vez remate este traballo, disporemos dunha radiografía real da situación que, sen dúbida, nos axudará no noso compromiso e na nosa toma de decisións. En calquera caso, de acordo as demandas dos colectivos LGTBI, temos por compromiso por en marcha o Observatorio Municipal contra as Violencias LGTBI fóbicas e fortalecer as canles de comunicación e participación cidadá por medio dun Consello Municipal LGTBI e do traballo continuado coa Vicerreitoría de Igualdade, Cultura e Servizos da Universidade de Santiago. Isto é o que podemos decir, o noso compromiso siga aí e trataremos de estar á altura das circunstancias nos próximos meses. Nada máis, gracias. Grazas, doña Mercedes. Turno de réplica, dona Navia. Sí, grazas, nada, simplemente dicir durante este mandato é acotalo no tempo, sí, pero é unha cuestión que corre presa, pasou xa un ano, e hai que, dunha vez por todas, ampliar ese alcance aos servizos que ofrece o CIM, que sabemos que non chegan, e, as persoas LGTBI viven violencias de diversos tipos que son moi variadas e moi, digamos, que dificultan moito o desenvolvemento dunha vida normal e unhas dificultades tamén laborais e para desenvolver a vida que moitas veces non poden esperar. A realización do diagnóstico tamén se contemplaba naquele acordo plenario e está ben, pero hai que pasar os feitos, así que estaremos pendentes de que isto se materialice porque o que conta é a práctica e, un ano despois eu creo que teríamos que ter visto xa algún avance. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Turno de réplica, doña Mercedes. Decir únicamente que, estamos moi en contacto ca realidade LGTBI de Compostela. Eu, na última reunión, cando me falaba algunha organización de que había moitos casos, lle pedín, como sempre fago, cando se fala de moitas cousas e cando se utiliza o termo moitos, para que me definiran exactamente os casos cos que se atoparon, e resulta que se atoparon con un tema complicado dun menor de idade que non era de Compostela. Quero decir,
Nós temos moitos máis casos porque estamos testando todos os días, non únicamente a través do CIN. Por suposto que estamos moi preocupados, abordamos con todas as ferramentas que temos posibles, nosas e de outras administracións públicas, para poder enfrentarnos aos problemas que van aparecendo. Efectivamente, para mí sería maravilloso poñer en marcha de forma inminente un recurso parecido ao que ten Pontevedra ou que ten Coruña. É o que aspiramos e no que estamos traballando. Moitas grazas. Moitas grazas a vostede. A seguinte pregunta é formulada por Compostela Berta sobre a seguridade vial do Parque Infantil da Mestra Victoria Míguez. Quen vai intervir? Doña María Rozas. Sí, boa tarde a todos e a todas. Ben, presentamos esta pregunta que nos traslada a veciñanza de Vidán de cando se colocarán, se volverán a sustituir os volardos que hai na entrada de acceso ao Parque Infantil de Vidán, nunha rúa que é peatonal e que ten pois a mobilidade de vehículos restringida, non? Dende que desapareceron estes volardos, estes elementos, hai vehículos que acceden a esta zona peatonal, creando situacións de riscos, polo que nos trasladan os veciños, creando situacións de riscos coas crianzas que xogan no parque infantil. Os veciños levan máis dun ano solicitando pois a colocación destes volardos, teñen case 100 firmas recollidas, como xa falei con este tema persoalmente co Concelleiro de Mobilidade, con Gonzalo Muiños, pois tamén, como se lle dicen, existen outras zonas da cidade onde hai unha situación similar e os volardos están colocados, non? Hai, como todos sabemos, no Servicio de Extinción de Incendios, chaves de volardos de toda a cidade para acceder se houbera calquer tipo de problema de incendio. E, ademais, estamos a falar dunha rúa peatonal moi pequena, estamos a falar de 50 metros. Así que, pois, me gustaría saber cando o Departamento de Tráfico vai dar resposta a esta solicitude feita pola veciñanza e vai a colocar os volardos. Gracias. Gracias. Contéstalle do Gonzalo Muñoz. Boa tarde a todas, todos. Sí, tal un pouco como falamos, o problema é darlle pois, ese tipo de encaixe, non? Estamos a falar dunha rúa, dun espazo en si público, realmente pois, o colocar neste caso pois, o mellor os volardos nos podería xerar problemas, non o mellor con bombeiros, pero si podemos ter problemas imaginando, porque sempre decimos nunca pasa nada, quen se responsabiliza si realmente pode haber unha urxencia médica de un infarto, un infartado que ten que ir aí a unidade medicalizada e hai que andar a buscar quen ten pois, a chave para baixar ese volado. E pode xerar un problema, ademais tamén, pois neste caso, pois da casa pois que hai ao final, non? Que teria que dispoñer tamén da chave. Algo que sí que estamos dándolle voltas dentro do Departamento de Tráfico a ver de que xeito se pode arranxar e tamén decir de que nos últimos meses, falando neste caso ca policía, non hai ningunha chamada, non hai ningún tipo de denuncia de que ali pois, houbera coches, máis que nada pois, mal aparcados, sino nese momento pois, se actuaría pois, de inmediato, non? Pero sí, é algo que é unha reclamación xa constante por parte da veciñanza, pero tamén decir que estaríamos creando un precedente. Si un grupo de veciños nunha rúa, neste caso pública, nos pide, neste caso, poñer un obstáculo, o facemos para todo o mundo. Si abrimos este precedente, claro, é un problema pois que hai que buscar ese tipo de encaixe, María. Rematou, Gonzalo. Rematou? Entendo que sí. Doña María, turno de réplica. Bueno, pois recoñezo que eu esperaba que, como tiña falado este tema con Gonzalo dende fai uns días, que a resposta neste pleno fora outra, non? Os volardos xa existen, señor Gonzalo Muiños, os volardos levan existindo case unha década, retiráronse, pero levaban existindo case unha década. Cantas peticións tivo o Concello, que precedentes serou que esa rúa tivera volardos para que outras rúas, veciños de outras rúas solicitaran que se descolocaran os volardos? Eu non coñezo ningunha, e pasei tamén polo Concello, non serou ningún precedente. Cantos zonas do casco histórico hai que a ambulancia non pode chegar a pé da casa e non pode chegar incluso a menos de 50 metros? Porque estamos falando dunha rúa moi pequena.
E claro, vostede fala de quen se responsabiliza se a ambulancia non pode chegar a cada casa, cando hai moitísimas zonas na nosa cidade que non pode pasar iso. E que se responsabiliza tendo constancia pola veciñanza de que existen riscos de accidentes no parque infantil, que se responsabiliza se finalmente pasa algo. Eu, de verdade, insistiríalle en que lle dea unha volta, en que plantee diferentes solucións, en que non se fechen en banda, porque é unha demanda feita polos veciños de Vidán que levan 100 firmas recollidas, que para esa zona de Vidán son moita xente, e sobre todo porque son os volardos, o sea, non pode ser tan complicado instalarlle os volardos á veciñanza. Gracias. Grazas a vostede, don Gonzalo. Igual non me expresei ben e non pechei ninguna porta neste caso. Dixen que íbamos a estudar a fórmula, a ver como se podía, e buscar ese encaixe para, neste caso, dar solución a petición da veciñanza. Pero volvo a decir, é moi fácil, neste caso, falar cando non pasa nada, pero desgraciadamente sempre soen pasar cousas, e me di de rúas de casco histórico que o mellor xa polo seu acceso sí que é imposible que realmente poda acceder unha ambulancia, pero neste caso é o propio Concello o que está poñendo un obstáculo para que non se poda acceder aí. A casuística é distinta, é diferente, non? E volvo a dicir, pode haber casos que realmente, pois, o mellor sí que é necesario que ten que pasar, neste caso, unha ambulancia, e por estar un volardo, e por non ter ninguén que poda baixar esa chave, por eso estamos buscando outro tipo de fórmulas para que todo o mundo este contento. O que decía antes, non hai ningunha denuncia, non hai ningunha chamada de que os coches están, neste caso, invadindo, como se di, o parque. Senón, obviamente, a policía actuaría de inmediato. Moitas grazas, don Gonzalo. Pasamos á seguinte pregunta, que é formulada polo BNG relativo ao Panteón de Galegos Ilustres. Doña Goretti. Sí, boa tarde. Pois tratamos nesta pregunta unha cuestión que é reiterada por parte do Bloque Nacionalista Galego, tanto no Concello como no propio Parlamento Galego, é a apertura, a necesidade de abrir o Panteón de Galegos Ilustres ao conxunto da poboación, como un símbolo fundamental de Galiza, como lugar onde están enterrados persoeiros ilustres, ligados moitos deles á propia Compostela, e que non ten ningún sentido que estea nestes momentos pechado, ao final custodiado por unha igrexa que se nega a telo aberto, garantindo ese acceso igualitario de todas as persoas. Nós queremos lembrar, ainda que sabemos que iso non é competencia municipal, lóxicamente, que xa con anterioridade, nos tempos en que era conselleiro de Cultura e Turismo Roberto Varela, xa choveu desde aquela, anunciouse un acordo entre a Xunta e o Arcebispado para abrir este espazo ao público a maior brevidade posible, dicindo que se ia garantir a súa protección, a súa conservación, e que a Xunta asumiría a súa xestión, a súa dirección e mantemento. Claro, isto non se produciu, non hai ningún avance, pero ainda por riba, agora, por mor da pandemia, o que nos encontramos é justamente un panteón de galegos ilustres pechado, que simplemente se abre en determinados casos e con moitísimas restriccións. Isto non ten sentido ningún, este é un espazo referente, simbólico, ainda por riba é o lugar de entrada de moitísimas persoas que nos visitan, e toda esa zona, o Museo do Pobo Galego, toda a zona de entrada, debería de ser unha zona especialmente coidada e especialmente aberta, que a xente que chegue teña posibilidade de coñecer de primeira man quen son Rosalía, Castelao, Brañas, Cabanillas, ou outras persoas que están no Panteón. Por tanto, nós entendemos que o Concello de Santiago ten que tamén mover ficha, ten que tamén facer algo, e o que preguntamos é se ten previsto ou se xa o fixo o Concello de Santiago instar a Xunta de Galiza a que pida do Arcebispado a apertura continuada do Panteón de Galegos Ilustres, sen menoscabo de que a maior celeridade se busque unha solución definitiva, pero polo menos que de maneira provisional que se garanta, tendo en conta o seu interese social e a súa utilidade pública, que poida estar aberto para todo o público visitante que queira acceder a ele. Grazas. Don Sino Guinarte. Boas tardes de novo. Bueno, coincidimos prácticamente na fundamentación ou no contido do que ven de expresar a voceira do BNG respecto
o valor simbólico deste espazo e a necesidade, por tanto, de que como tal espazo de valor simbólico para Galicia pois estea a disposición dos galegos e de que non queira visitar. O problema é que a respecto deste espacio, como ben sabe vostedes, saben dende logo os voceiros municipais, porque foi falado nalgúna reunión de voceiros, hai un problema legal importante. De feito, hai unha resolución xudicial firme que está pendente de execución e que dificulta, na medida en que o contido do fallo é o que é, pois dificulta unha solución ao respecto. Ademais, na propia execución, pois hai algúns problemas derivados de que o espazo constitúe en sí mismo un BIC e enténdese que un BIC non pode ser escindido en varios ámbitos de atribución de propiedade, o que iría en contra ou vai en contra do propio contido do fallo, non? Nos, nese sentido, incluso imos máis alá do que a pregunta formula, porque nós entendemos que a solución, estou seguro de que tamén coincidimos neso, a solución ten que vir a un maior nivel. A solución ten que vir polo feito da aprobación dunha lei do Parlamento de Galicia que regulamente ese espazo e que, por tanto, estableza as servidumes que sexan menester respecto de cada un dos titulares dos espazos necesarios para acceder ao Panteón ou do Panteón mesmo. Non é sabido tamén que hai un texto elaborado polo Consello da Cultura Galega que nos creemos que pode servir, dende logo, de marco para a aprobación desa lei. O alcalde fixo xestións a nivel da Xunta nese sentido. Eu tamén tive máis dunha conversa co voceiro do Partido Popular no Parlamento de Galicia para tratar de persuadilos de que, en fin, puñesen en marcha o procedemento para o debate e aprobación desa lei, en fin, co texto, obviamente, que o Parlamento decida que é soberano nese sentido, como non pode ser de outra maneira. En ese sentido, nos creemos que a solución ten que vir de aí e non de solucións parciais a base de, en fin, contar coa boa fe de unhas ou outras das institucións implicadas. Creemos que, en fin, neste caso é así. Se o Partido Popular decide darlle un impulso real ao tema, pois non debería haber maior dificultade para a súa solución. Moitas grazas, lo siento, dona Goretti. Sí, a ver, eu creo que son dos problemas emparentados pero diferentes, non? Un é a solución, está claro que a solución ten que ser a nivel galego e que é aí onde se debe dirimir e que serán, en todo caso, pois o Parlamento galego quen teña que decidir cal é, e nós deixamos constancia na nosa moción de por onde debería ir, non? Por justamente conseguir que sexa laico, de titularidade pública e, desde logo, que se garanta que estea aberto a todo o mundo. Sabemos que existe, por suposto, unha sentenza, sabemos que hai todas as dificultades do mundo, pero nós o que decimos é que o que non ten sentido é fágase agora a solución a nivel nacional ou non, iso vai levar uns meses e un tempo. Mentres tanto, estamos en pleno ano xacobeo en que queremos falar dunha recuperación e queremos potenciar tamén o turismo interno, que a xente veña a Compostela, que veña a ver determinados espazos simbólicos, e resulta que temos, desde hai un ano, pechado a cal e canto o Panteón de Galegos Ilustres, non? Entón, claro, imos facer algo para que, de maneira provisional, mentres a solución non é definitiva, que vai tardar un tempo, non se resolva, ou seguimos así dicindo, pois até que se resolva, pechado. Claro, é que entre unha cousa e a outra debería de haber unha solución intermedia, non? Grazas, dona Goretti. Moi brevemente, bueno, levamos un ano nunha situación extraordinaria que eu creo que non hai que explicar, pero evidentemente nos empuxaremos todo o que sexa necesario para que
o Panteón estea aberto e accesible, tendo en conta que, tal e como se formula na pregunta, trátase de que nos dirixamos a outra administración para que esa administración se dirixa a outra institución que é a titular do espazo para que eso sexa posible. Por eso digo eu que a solución ao problema ou ao tema, porque non é un problema, simplemente é unha cuestión que o país ten pendente de resolver, pois ten que ir por outro camiño. Moitas grazas. A seguinte pregunta é formulada por Compostela Aberta sobre a Policía de Barrio. Vai ser don Xan Duro. Don Xan, boas tardes, cando queira. Grazas, alcalde, boa tarde. Ben, o seu programa electoral do Grupo de Goberno do PSOE, co que concurriron as eleccións municipais, incluía no apartado denominado Cidade Segura o compromiso de crear unidades de policía de barrio adscritas tanto a Cidade Histórica como a Ensanche, a Fontiñas ou rural. En 2019, o 28 de novembro, o concelleiro Gonzalo Muiños respondeu a unha pregunta deste grupo municipal en relación ás horas extras realizadas pola Policía Local, na que tamén facía referencia a este proxecto de Policía de Barrio. Ao longo de 2019-2020, houve reiteradas declaracións nos medios públicos falando desa Policía de Barrio que estaba en entrada inminente en funcionamento. Seguimos con o mesmo discurso durante o 2020 e o último prazo que anunciou públicamente o concelleiro de posta en marcha foi o primeiro trimestre de 2021. Seguimos sin saber nada oficialmente e a miña pregunta é: unha, se o goberno local ten realizado o estudo para a posta en marcha da Policía de Barrio que recoñeceu que non dispoñía dela a finais de 2019 e que prazos manexa para cumprir, cando mínimo, o compromiso de que funcionen estas unidades no Ensanche, en Fontiñas, na Cidade Histórica e no rural. Moitas grazas. Moitas grazas. Contestalle don Gonzalo Muiños. Boa tarde de novo. En realidade, a situación esta de pandemia marcou moito porque, obviamente, a serie de actuacións que tuvo que realizar, neste caso, a Policía Local, obviamente, fixo variar os plazos. Pero xa actualmente se está a traballar por distintos distritos, non? Nun dos distritos xa está asignada, neste caso, patrulla para o casco histórico, outros distritos para a zona de Fontiñas e Sar, outro é para outro distrito e para a zona de Ensanche, Castiñeiriño, Conxo, e tamén hai outro distrito onde está traballando, neste caso, unha patrulla que é para a zona de rural e para temas de medio ambiente. Ainda se vai a dar outro paso a máis. O paso tuvemos tamén un problema dunha baixa laboral dunha persoa que iba a coordinar, neste caso, un dos inspectores que iba a coordinar algún dos distritos, concretamente o do casco histórico, por un tema familiar, e vaise demorar algo. En Bargantes, está xa traballando, xa se está querendo poñer en contacto cas distintas asociacións de veciños por parte da policía para facerlle chegar, neste caso, a xente que vai estar asignada e traballar no mesmo. Moitas gracias. Don Xan. Ben, non me aporta nada novo na súa resposta. Os distritos sempre existiron para organizar o traballo policial. Eu entendo, tanto polo que eu entendo que é unha policía de barrio, polo que vostede ten dito nas distintas declaracións, que a policía de barrio significa, digamos, unha certa continuidade do mesmo persoal traballando no mesmo barrio para poder establecer esas relacións de vecindade e coñecemento do día a día dun barrio. E iso, na súa resposta, non vexo que sexa así, co cal, a verdade é que non me dou por respondido, non me está aportando ningún dato que non estivera xa funcionando na policía, que é dicir, traballar por barrios, por zonas, chamémoslle como que, perdón, por distritos ou por zonas, ou chámelle como queira, pero eso realmente non é unha policía do barrio, nin é a policía de barrio que se anunciou reiteradamente desde o seu goberno, desde a súa concellería en concreto. Entón, a ver se é capaz na contestación disto, aportarme algún dato que nos indique cara a onde va.
A ver, volvo a repetir, a situación da pandemia fixo mudar, obviamente, os servicios operativos que tivo que facer a Policía local, porque, obviamente, dende a Delegación de Goberno nos mandaron pois outra serie de funcións que tiñan que facer que ainda están a facer ahora actualmente. Obviamente, se está traballando, como dixen antes, tamén por distritos, e se vai a dar un paso máis no momento en que esta persoa que está de baixa, que é das coordinadoras, que está levando realmente pois este tema, pois será cando se empece a traballar máis intensamente nesa policía de barrio. Ben, moitas grazas. Pasamos á pregunta seguinte, que é formulada tamén por Compostela Aberta, relativo ás actuacións a realizar en Angrois. Don Jorge Duarte. Don Jorge, cando vostede queira. Moi boas tardes a todos e a todas. Traemos aquí unha pregunta, pois, porque a raíz do accidente do Albia en Angrois, pois, o 8 de setembro de 2014, firmouse un convenio, pois, para ca Fundación Ferrocarriles Españoles, a DIF Renfe, para poder facer un parque conmemorativo na lembranza das víctimas do accidente ferroviario que se concretizou nunha zona de descanso peregrino, un parque público, un parque infantil, unha pista deportiva e un local para a veciñanza. Daquelas obras executadas durante o anterior mandato, quedou un remanente de 82.700 euros aproximadamente, que naquel momento, no seu mandato, se fixo unha memoria valorada para poder acometer outras obras complementarias para mellorar todo este entorno. Naquel momento negociouse con a DIF unha adenda ao convenio que había firmado, que foi firmado finalmente durante o ano 2019. Nesa adenda, falase de que esos 82.782 euros se realizarían diversas actuacións complementarias, como a inclusión de novos elementos de sardinería que minimicen o impacto dos muros de formigón, a instalación de alumbrado público para humanizar a contorna, asfaltado de unha pista de acceso, mellora do acceso sur, peche lateral da pista deportiva, sinalización, instalación de papeleiras, bueno, unha serie de obras complementarias daquelas que estaban con memoria valorada e tamén xa está asinada esa adenda desde o ano 2019. A nosa pregunta é, porque nos transmiten a preocupación os veciños de Angrois, cando se van a cometer esas obras, cal é a previsión coa que traballa o goberno municipal. Moitas grazas, don Jorge. Contéstalle don Javier Fernández. Don Javier, boas tardes. Boas tardes. Me escoitan, non? Sí, sí, perfecto. Boas tardes, señores concelleiros e concelleiras. Nada, quero aproveitar para recordar e darlle o máis sincero pésame a todas as familias que ali perdemos a un familiar ou unha persoa querida e a todos e todas os que sufriron tan desafortunado no accidente. Non quería esquecerme desto, pero, bueno, ante a pregunta que nos ten aquí, Compostela Aberta, teño que dicir que é certo que se publicou no BOE de 25 de setembro de 2019 a modificación esta dunha adenda o convenio entre a DIF Renfe e a Fundación Ferrocarriles co Concello de Santiago, que efectivamente foi asignado en outubro de 2019 xa con este alcalde. Ahora, sí que é certo que hai unha memoria, ahora estabas falando de que realmente cando faz a pregunta dis que hai un proxecto redactado, ahora estás xa dicindo que hai unha memoria que é de abril do ano 2018, pero en todo o demais quería ter esas dúbidas porque, claro, cando trasladamos que xa se deixou un proxecto redactado como tú formulas aquí na propia pregunta, entendía que debería de estar pagado e debería de haber ese proxecto. Eu me xurden as dúbidas polo que tú ahora nos estás comentando, efectivamente é unha memoria valorada. Creo que este é un tema serio e, claro, intentar confundir tanta a veciñanza como a asociación veciñal de que hai un proxecto e despois se non hai, non é oportuno. Pois, como sabe, o primeiro que ten que haber é un proxecto, pois do contrario, habería que facer un estudio de seguridade, un plan de control e un plan de xestión de residuos. Como sabe vostede moi ben, isto costaría o mesmo que facer un novo proxecto, non, o proxecto
que é o que se debería de facer, incluído. Dende este goberno, como vimos facendo en todos os temas, estamos a traballar para sacar este proxecto e poder realizar todas as actuacións que pida a veciñanza. Pero non olvide que este goberno foi quen de sacar máis de 26 proxectos no ano 2020, con 3 meses de parálisis na licitación. Este ano estamos a licitar obras por máis de 5 millóns e traballaremos para sacar o proxecto que vostedes non deixaron feito, como dan a entender nesta pregunta, e, por suposto, licitaremos as obras como non podía ser de outra maneira. Seguen a manterse na súa teima de confundir a veciñanza, isto único que fai é que os veciños desconfíen de nós, e podo asegurar que isto por a miña parte non vai ser. O Departamento de Urbanismo, xunto co de Obras, traballarán para sacar todo isto adiante nos vindeiros meses. Non hai nada. Gracias. Gracias, Javier. Turno de réplica, don Jorge. Realmente esta contestación é como todas as que fai sempre Javier. Están traballando desde o minuto 1, pero a pregunta é bastante clara e concisa. Fixose unha memoria valorada chamábase Memoria Valorada para a puesta en valor de las actuaciones realizadas, firmada polo arquitecto Carlos Bóveda Casado en junio de 2016. Esa memoria valorada cuantifica para que son necesarias esas inversións. Con esa memoria valorada, se hai algo que hai que desenvolver a través de un proxecto, pois tuveron, desde que se asinou o convenio en setembro de 2019, van 2 anos, e a día de hoxe sei que están traballando desde o minuto 1, pero non sei que fixeron en isto. E o que lle estou preguntando é cal é a previsión, se teñen que facer proxecto, non teñen que facer proxecto, cal é a previsión para facer esas obras. E é unha pregunta clara e concisa. Que están traballando desde o minuto 1, non me cabe dúbida que iso é todos os días, pero a pregunta é, hai unha cuantificación, unha memoria valorada para a puesta en valor das actuacións? Non sei se ten que facer un novo proxecto ou non. Eu creo que pouco lle faltaba ese proxecto. Pero, desde o minuto 1, setembro de 2019 ata ahora, cal é a situación? Cando se vai facer? A pregunta é clara. É clara tamén a resposta. Cando? Non sei, cando me dé paso o alcalde. Non, don Javier, cando queira, ten a palabra xa. Nada, pois eu creo que a nosa resposta é moi clara. Eu, que digas 2 anos, non fai 2 anos que estamos gobernando. Se calcula desde setembro de 2019 hasta hoxe, non hai ese período. Pero independientemente deso, que non entramos a debatir eso, nós temos previsto ao longo deste ano, é certo que hai unha sobresaturación no que son os departamentos de contratación, pero podo asegurar que antes de haber marchado, de haber deixado esa memoria, puderon haber deixado un proxecto para que nós o tuveramos e poder licitar. Nós, nos vindeiros meses, como estou dicindo, pois para o proxecto se sacará a licitación. É así de sencillo. Nós estamos traballando, se non queres desde o minuto 1, pois desde o minuto 0 que chegamos a este concello. Dende logo, esas 23 actuacións que fixemos ao longo do ano pasado son algunhas máis das que fixeron vostedes en todos os 4 anos. Pero, máis nada, os veciños e veciñas de Angrois poden estar seguros de que nos realizaremos todas as actuacións que eles que pediron e que nos vamos a cumplir. Non hai nada. Gracias, don Javier. Ben, a seguinte pregunta é formulada polo Grupo Popular sobre unha beirarrúa no polígono do Tambre. Doña Ana Isabel. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos os compañeiros e a todos os veciños que interviron e que están nos seguindo por streaming. Dende hai anos, o Concello de Santiago ven presentando proxectos a convocatoria de subvención realizada pola Xunta de Galicia para o fomento da capacitación e do emprego mediante obradoiros para persoas desempregadas, que son contratadas para realizar distintas tarefas dentro do termo municipal. A través desta fórmula que comporta unha importante achega autonómica, leváronse a cabo importantes actuacións, como é a rehabilitación das escolas unitarias de Villestro, da Susana e de Amio, para dedicalas a centros de interpretación e actividades relacionadas co ecoturismo. A rehabilitación de distintos espacios naturais na Pontalbar, Brañas do Sar e no contorno onde se celebrou o banquete de Conxo, por poñer algúns exemplos. Nunha das últimas convocatorias, concretamente na realizada no 2018, o Concello de Santiago participou xunto co Concello de Ames cun programa de orzamento de 360.000 euros, que incluían 3 proxectos distintos,
un de repoblación forestal na finca da Pedra Castro, a Santa Cristina de Fecha, outro para apertura e mantemento de vías forestais no Concello de Ames e un terceiro para a organización e mellora ambiental do polígono de Tambre nunha finca municipal á entrada do recinto que discorre paralelo á estrada 550. Esta última actuación no polígono do Tambre iniciouse a principios do 19 cun acto no que asistiron membros do anterior goberno e rematou no pasado mes de agosto de 2019, días despois da visita realizada polo señor alcalde. Segundo resumía a crónica municipal, a intervención consistiu na construción de 967 metros cuadrados de beirarrúas, 310 metros lineais por 3,12 de ancho, incluindo instalación de conducións eléctricas para farois, as súas bases, pases de agua, pluviais e sanitarias e pases de tubos eléctricos. Tamén xa xardinaron 1.500 metros cuadrados coa instalación do sistema de rego, a plantación de 26 bétulas e 700 arbustivas e o apeo de 60 eucaliptos e acacias xunto coa roza de 5 hectáreas de terreno. Transcorridos case 20 meses do remate daquelas obras, o panorama que tratamos de deslizar nas imaxes que aportamos con esta pregunta dista moito da mellora ambiental preconizada e, a pesar do indudable traballo realizado, o illamento da parcela, a ausencia de mantemento e a falta de continuidade dos traballos fan duvidar a rendibilidade e a oportunidade desta actuación, que ben se pode definir como unha rúa de ninguén que vai hacia ningures. A pregunta é se o actual goberno comparte o criterio que levou a priorizar esta actuación de urbanización e mellora ambiental no polígono do Tambre dentro das accións a executar nos obradoiros de emprego e que previsións inmediatas existen para poñer en valor a curto prazo os traballos realizados nesta zona. Moitas gracias. Moitas grazas, doña Ana, e moi boas tardes. Vou a contestar eu mesmo. Mire, cando accedimos ao goberno e vin que estaban facendo esa obra, perdón, que non me tin o tempo, eu me quedei un pouco sorprendido da ubicación escollida e da obra que se estaba realizando. Pero, bueno, eso forma parte dun proxecto que fora aprobado e que, ademais, tiña como objetivo a formación profesional de un grupo de personas dos concellos de Ames e de Santiago. Por lo tanto, pareceu razonable deixalo seguir adiante. Tamén lle vi unha utilidade práctica moi interesante. Ali hai unha peza municipal de 400 metros de longo aproximadamente por 50 metros de ancho, é dicir, unha peza de 20.000 metros cuadrados que transcurre paralela á carretera nacional e que é a fachada hacia a carretera nacional do polígono do Tambre. Por lo tanto, me pareceu extremadamente importante. Hai dous problemas, un que apareceu novo e outro que xa conocíamos, que é que a entrada, a conexión co vial de acceso, coa ponte de acceso ao polígono Tambre, estaba ocupada por unha empresa. É terreno de propiedade municipal, onde a empresa fixo un aparcamento e fixo a entrada da empresa. No seu día, xa sendo eu alcalde, o Concello emprendeu accións legales para recuperalo. Hai sentencia firme desde outubro de 2011, pero non se executou esa sentencia. Agora mesmo estamos requerindo a empresa, antes de que prescriban esas accións, a empresa nos está plantexando que teñen que pechar a empresa porque é a entrada. Bueno, estamos falando con eles para intentar buscar unha solución en ese tema. Nós non queremos que peche a empresa, pero lógicamente non podemos renunciar a ese espacio, non xa porque sea público, sino porque é a salida natural da parcela de 20.000 metros cuadrados, dos cales, repito, 8.000 son edificables, que a franxa de 20 metros de ancho o longo pegada ás naves actuales e quedaría como rúa e como zona verde os outros 30 metros. E detectamos outro problema que estamos en este momento intentando resolver, que é que vimos que gas natural meteu a canalización de gas xusto por debaixo de onde teñen que ir os edificios. Por tanto, en este momento estamos intentando resolver con gas natural o traslado de esa rede. Gas natural entende que o ten que pagar o Concello. Nós entendemos que o Concello nunca autorizou o traslado por ese punto e, por tanto, lle corresponde a Gas Natural. Se meteu unha rede por un terreno que non era seu, sino un noso, e sin autorización municipal, lles corresponde a eles facerse cargo deses gastos de traslado, que non é pouco porque estamos falando de 300 ou 400.000 metros. A nosa intención cal é? Non o dixen antes, pero esta é unha das parcelas que nos plantexamos a posibilidad de ascribir a Uninova. Suelo industrial,
hai 8.000 metros cuadrados edificables e é suelo urbano. Requiere un proxecto de urbanización porque hai que facer a calle, pero ten os servicios básicos e por lo tanto é edificable inmediatamente. É un dos temas, non o dixen antes, pero que nos plantexamos a posibilidad de ascribir a súa xestión a Uninova. Turno de réplica. Eu te diría, como ben dixo, que é a fachada de entrada da zona norte de Santiago, pois polo menos que un dos actores que ten o Concello que se dedicara a limpiar esa zona porque a toxeira é tremenda e polo menos poñer en valor as plantacións que se puxeron e se gastaron os cartos nese momento. Moitas gracias. Intentaremos facelo, doña Ana, pero o ideal é poñer en valor esos 8.000 metros cuadrados edificables para a instalación de empresas. Plantexamos varias posibilidades, incluso nos presentamos a un proxecto para facer un centro de inserción laboral aí, partindo de que, pero non nos foi concedida a subvención correspondiente. E, de feito, esta foi unha das ubicacións alternativas que no seu día plantexamos para a instalación do Centro de Biotecnoloxía, porque aquí sería licencia directa e un solo esplanado e xa ten todos os servicios. Evidentemente, os nosos socios entenderon que era preferible manter a ubicación no outro lado, a pesar de todas as dificultades, porque forma parte de un conxunto. Pois, moitas grazas pola súa observación. Pasamos á pregunta seguinte, que é a defendida a presentada polo Partido Popular sobre a organización e xestión dos centros socioculturales. Doña María Antón, cando vostede queira. Moitas grazas, alcalde. Boa tarde a todos e a todas. Señor Fernández, permítame utilizar unha expresión moi gráfica para describir o que está sucedendo en centros socioculturales e que vostede está no día da marmota, porque lamentablemente hoxe, 31 de maio, vence a segunda prórroga do Servicio de Dinamización de Centros Socioculturais e seguimos na mesma situación que cando se debatiu e se aprobou en sesión plenaria a proposición que sustenta a pregunta de hoxe, que foi o mes de outubro de 2020. Vostede asumiu as súas competencias en centros socioculturais sabendo que a adxudicataria do servicio estaba prestando un mal servicio e que o peor, que estaba incumprindo o contrato. Pero lonxe de preocuparse por atallar o antes posible esta disfunción, vostede permitiu que se esgotara o prazo do contrato sen iniciar o procedimento preceptivo para a nova contratación. E máis, gostaríanos saber que actividade houbo nos centros socioculturais de marzo a xullo do ano pasado para que vostede consentise non adiar o servicio con motivo da COVID-19, pero iso xa debatiremos noutra ocasión. Así chegamos á primeira prórroga xuño do 2020 por 560.122,74 euros. E unha segunda prórroga, o 1 de decembro do 2020, por 6 meses, que xustamente remata hoxe, polo mesmo importe. Unha cifra non menor, señor Fernández. E como non hai 2 sen 3, vostede terá que aprobar unha terceira prórroga para que non foi quen de licitar o servizo, malia que anunciou e nos fixo un anuncio aos grupos da oposición 11 de xaneiro deste ano. Señor Fernández, eu pídolle que na súa intervención resposte claramente a pregunta que formulamos e nos indique que actuacións ten feito para dar cumplimento aos 3 puntos do acordo plenario do pasado mes de outubro. E, por favor, non me faga como o señor Duarte e me diga que están traballando desde o punto 1, porque entonces terei que respostarlle malamente. Grazas. Moitas grazas, doña María. Don Javier Fernández. Bueno, boas tardes de novo, señores concelleiros. Entendo, María Antón, que... de pechar a ventana ou de poñer algo, porque que non se lle ve a cara e é unha sensación extraña escoitalo sin velo. É que dá o son totalmente. Pois entón, teremos que seguir así, non se preocupe. Cando queira, don Javier? Bueno, pois, como ben decía María Antón, entendo a preocupación e a compartimos, porque o objetivo deste goberno é que funcionen correctamente os centros socioculturais como así ven sendo. É certo que faz mención a que o 11 de xaneiro efectivamente reunín aos grupos para trasladarles o novo, bueno, o que se estaba facendo co novo pliego e así está, o sea, o novo pliego
se mandou, está en contratación, estamos esperando a que isto se licite, serán nos vindeiros días, meses, é algo que xa se escapa un pouco ao que o propio departamento. Pero, bueno, en canto a súa primeira pregunta, podo asegurar que estamos atendendo dentro das nosas posibilidades a todas as entidades sin ánimo de lucro, porque tamén me fai 3 preguntas que é o que pon aí. En canto a segunda, a redacción do prego, como ben digo, pois está no servicio de contratación. Eu espero pois que nos próximos meses isto poida salir adiante. Da apertura dun expediente de investigación, bueno, eu penso que se está facendo un seguimento semanal, podo asegurarlle que o servicio pois mellorou notoriamente. Non entendo esa tema tamén co Departamento de Centros Socioculturais, porque eu creo que tú eres coñecedora no seu momento, tamén tuveches este servicio, penso que estás funcionando pois moi parecidamente. É certo que este ano foi un ano de pandemia, un ano difícil para os centros socioculturais, pero aí están os resultados, ainda pois mesmo este vermes hubo unha actividade no entorno da Alameda, están funcionando perfectamente ben, eu non teño esas queixas, e non hai esas queixas no Concello. Ao mellor, tú queres bueno, que os centros socioculturais funcionen de outra maneira, pois o veremos. Dende logo, o Goberno está na disposición e xa ten todo preparado desde o momento que se rematou o contrato para sacar a licitación, pero é certo que hai moitos contratos que están aí pendientes para licitar e que son máis urgentes, non máis. Grazas, don Javier. Turno de réplica, doña María. Sí, bueno, en primeiro lugar, teima ningunha, señor Fernández. Coido que todos os grupos da oposición e nosos primeiros tivemos moitísima paciencia e incluso unha dose de confianza, porque, de feito, cando vostede anunciou en xaneiro do 11, estamos 6 meses despois e non lle fixemos ningunha, digamos, réplica nese sentido. Estivamos esperando pacientemente, como decía, hasta o día de hoxe que remata a segunda prórroga, pero que vostede non é capaz de encadenar unha prórroga con outra, porque mañá que vai a facer? Vai a pechar os centros socioculturais? Porque a día de hoxe non hai unha prórroga, unha continuidade de prórroga por parte da Xunta de Goberno local, non hai un acordo. É dicir que vostede nin siquiera é capaz de encadenar unha prórroga con outra, co cal quere decir, bueno, pues que hai un déficit de xestión importante. E mire, xa, a COVID non serve para todo. E claro, mandar a outro departamento, non sei se a señora Abal estará moi contenta coas súas verbas, porque realmente a parte de contratación recae máis na súa competencia. É dicir, que a señora Abala, que é responsable de que non estea a licitación en marcha, pois non sei, lle preguntaremos no próximo pleno á señora Abala a ver se opina o mesmo que vostede. O que está claro que vostede non ten absolutamente ningunha intención de dar este tema para adiante, e quizáis o problema está en que non é capaz de dar para adiante porque non é capaz de pechar o que ten que pechar con Ferrovial. Así que si un poquinho de traballo, sobre todo de gañas, tampouco estaría de máis. Grazas. Moitas grazas. Turno de réplica, don Javier. Nada, decirle a María Antón que se huberas lido a convocatoria da Xunta ordinaria que tuvemos a Xunta de Goberno desta mañán, verías que se acaba de prolongar, o sea que entonces non podemos confundir a veciñanza nin os traballadores, porque isto ao final o está vendo moita xente e parece que mañán van estar na súa casa. Non, nós somos conscientes dos problemas que hai e buscamos solucións. Dende logo, eu casi agradecería que donde vostede vese algún problema, pois que non lo traslade, pero podoche garantizar, María Antón, que non é así, o sea, eres coñecedora, ademais, perfectamente, entendes que os servicios e o personal deste Concello está traballando arreo para sacar as cousas adiante. Entonces, non podemos decir se é a compañeira ou non compañeira. Nós sacamos o traballo está feito, nós sacamos o contrato e está aí para sacar a licitación como moitos outros que hai en obras ou noutros departamentos. Hai nada. Gracias. Moitas grazas, don Javier.
Pasamos á última das preguntas para o pleno de hoxe, que é a formulada seguramente por doña María tamén, por don Alejandro, polo Partido Popular sobre a Escola Municipal de Música. Don Alejandro. Gracias, alcalde. Boa tarde de novo. Bueno, el 4 de junio de 2019, ya constituido un nuevo gobierno local, la intervención municipal reparó diversas facturas relativas a la Escuela de Música y advirtió a los miembros de la Junta de Gobierno de que era ilegal mantener el servicio sin contrato. Y, por cierto, formuló dicha advertencia con diversidad de expresiones perfectamente entendibles. Pese a ello, el servicio se siguió prestando sin contrato. Semanas más tarde, la intervención municipal volvió a advertir por segunda vez a los miembros de la Junta de Gobierno de que era ilegal mantener el servicio sin contrato. Pese a ello, el servicio se siguió prestando sin contrato. Semanas más tarde, la intervención municipal volvió a advertir por tercera vez a los miembros de la Junta de Gobierno local de que era ilegal mantener el servicio sin contrato. Pese a ello, el servicio se siguió prestando sin contrato. Semanas más tarde, la intervención municipal volvió a advertir por tercera o cuarta vez a los miembros de la Junta de Gobierno local de que era ilegal mantener el servicio sin contrato. Pese a ello, el servicio se siguió prestando sin contrato. Semanas más tarde, la intervención municipal volvió a advertir por quinta vez a los miembros de la Junta de Gobierno local de que era ilegal mantener el servicio sin contrato. Pese a ello, el servicio se siguió prestando sin contrato, y así sucesivamente. Y semanas más tarde, la intervención municipal volvió a advertir por décima vez a los miembros de la Junta de Gobierno local de que era ilegal mantener el servicio sin contrato. Pese a ello, el servicio se siguió prestando sin contrato, y así sucesivamente. Y semanas más tarde, la intervención municipal volvió a advertir por decimoquinta vez a los miembros de la Junta de Gobierno local de que era ilegal mantener el servicio sin contrato. Pese a ello, el servicio se siguió prestando sin contrato, y así sucesivamente. Y semanas más tarde, la intervención municipal volvió a advertir por decimonovena vez a los miembros de la Junta de Gobierno local de que era ilegal mantener el servicio sin contrato. Pese a ello, el servicio se siguió prestando sin contrato. Y semanas más tarde, la intervención municipal volvió a advertir por vigésima vez a los miembros de la Junta de Gobierno local de que era ilegal mantener el servicio sin contrato. Pese a ello, el servicio se siguió prestando sin contrato. En ese momento, el portavoz del PP, estupefacto y desanimado ante el incorregible desprecio del gobierno local por la legalidad, el portavoz del PP, desfalleció y ya no siguió contando informes de la intervención con advertencias de ilegalidad. Pero la intervención municipal no desfalleció y semanas más tarde la propia intervención municipal volvió a advertir por vigésima primera vez a los miembros de la Junta de Gobierno local de que era ilegal mantener el servicio sin contrato. Pese a ello, el servicio se siguió prestando sin contrato. Y semanas más tarde la propia intervención municipal volvió a advertir por vigésima segunda vez a los miembros de la Junta de Gobierno local de que era ilegal mantener el servicio sin contrato. Pese a ello, el servicio se siguió prestando sin contrato, y así sucesivamente. A la vista de todo esto, queríamos preguntarles qué parte del no entendieron, qué parte del no que decía la intervención de que no era legal el servicio, y queríamos saber si fueron ustedes en todo momento conscientes o conocedores de que acudir al expediente del reconocimiento extrajudicial de crédito puede ser, como dice el interventor, una solución excepcional, pero no una solución mantenida durante 2 o 4 años, nada más. Muchas gracias. Gracias, don Alejandro. Vai a contestar don Rubén Prol. Alcalde, teño un problema tamén co caso, e ca luz da ventá tampouco podo solucionar. En todo caso, señor secretario, asegúrolle que son eu e que estou en territorio español. Sobre as diversas cuestións da Escola Municipal de Música, extraordinario relato de Alejandro ao estilo Groucho Marx, é o que lle podo asegurar é que o goberno traballou no primeiro momento en licitar o contrato de música, e así é que a semana pasada se adjudicou definitivamente, o cal non podo senón agradecer a miña anterior compañeira, a Noa Díaz, que tivo un gran papel en que ese servicio se licitase con éxito, e así o debe coñecer a cidadanía de Santiago. Moitas grazas. Moitas gracias, don Alejandro. No, lo de Groucho Marx no es mi relatorio, lo de Groucho Marx es su gestión, nada más. No la suya en concreto, don Rubén, que usted al final logró solucionar esto, pero es la gestión del gobierno municipal, nada. Turno de réplica, don Rubén. Simplemente decir que se o Partido Popular fixese eso con cada contrato, xa non nesta administración, senón en todas as administracións que reciben unha prórroga, podería inundar de papeles e de kilos e kilos de papeles calquera instalación, así fose mesmo a feira de Amio. En todos os xeitos, por sorte, podemos decir que xa está licitado e nada máis. Moitas grazas. Gracias, don Rubén. Bueno, rematado o capítulo de rogos e preguntas, pasamos ao capítulo de mocións presentadas polos grupos políticos. Se lles parece ben, primeiro despachamos as 3 que acordáramos que sin intervención e despois seguimos co orden do día. Hai 2 que son por unanimidade. Un é sobre as autovías galegas, o non pago de peaxe, que se suscribe un texto que tendo que é o mismo que o do Parlamento. Por tanto, esa se aprobaría por unanimidade, e hai que figura como número 4,
señor secretario, e outra que é a que figura como número 6, que é a presentada por Compostela Aberta sobre o proxecto da cidade da Raqueta. As dúas quedarían aprobadas por unanimidade. A continuación pasamos ao número 7, que non hai unanimidade, hai que organizar a votación. Nos vai decir doña Goretti ou doña Navia. Doña Navia, como queda? Sí, porque aquí hai dúas emendas. Hai dúas emendas sobre esta moción, unha presentada polo PSOE que o que fai é eliminar o punto 3, aceptámola por consenso, non porque renunciemos ao punto 3, pero por consenso, e hai unha emenda de Compostela Aberta que é engadir un punto 5, que tamén aceptamos. Entón, pois a votación faríase coa moción orixinal sen punto 3, pero con punto 5 de Compostela Aberta. Modificamos a numeración, é dicir, o 4 pasa a 3 e o 5 sería 4, porque senón sería un pouco raro. Bueno, ordene a votación, señor secretario. A de Compostela Aberta eu tampouco a conozo, verdad? É moción número 7, non? Está aquí, sí. Sí, estamos no 7. ¿Me pode indicar, dona Navia, en relación ás emendas, como resultaría, por favor? Ambas emendas son aceptadas. Por lo tanto, se suprime o punto 3 e se creado un novo punto que pasará a ser o 4 e o 4 anterior pasa a ser o 3, entendo que é así. 4 pasa a ser o 3 e o novo punto pasa a ser o 4. Parece fácil. Ben, en resumo, o punto 3, falamos ahora sempre da moción de BNG, non? Sí. Punto 3 se suprime, o 4 pasa a ser o 3. E hai un novo 4 que é a emenda de Compostela Aberta. Moi ben, de acordo. Ordena a votación, por favor. Entendo que se en conxunta a votación, non dona Navia? Sí. Ben. Votos a favor, admitidas estas emendas de PSOE con Compostela Aberta, votos a favor, Compostela Aberta, PSOE BNG. Votos en contra, ningún, abstencións, Grupo Popular, quedaría aprobada. Ben, entón, entendemos aprobadas as mocións 4, 6 e 7 e empezamos pola 1, que é a moción presentada por Compostela Aberta para a creación dunha escola para persoas maiores. Dona Branca, cando vostede queira. Vamos a ver, moi boa tarde. Escoitadesme ben? Sí. Bueno, boa tarde. Segundo datos do Padrón de Habitantes, recollidos polo Instituto Galego de Estadística no ano 2020, en Santiago de Compostela viven 21.846 persoas maiores de 65 anos.
cun índice de envellecemento do 199,95, a tendencia indica que as cifras anteriores aumentarán co paso do tempo, o que implicará un aumento da demanda de atención sanitaria e social deste colectivo. A crise sanitaria da COVID obríganos a dar solucións urxentes ás necesidades dos cuidados dos nosos maiores. A pandemia evidenciou unha realidade tremenda. A soidade non desexada provoca illamento social, aminora o benestar e a saúde individual e incide no aumento da mortalidade. Dende o Grupo Municipal de Compostela Aberta queremos favorecer políticas públicas comprometidas coas persoas que cohesionen a comunidade, incrementen o capital social e melloren a saúde física, psicolóxica e emocional das persoas maiores de Compostela. Queremos mellorar o estado de saúde e o acceso á educación continua das persoas maiores, polo que traemos a debate plenario a proposta de deseñar unha escola de maiores, a que se acheguen de forma transversal recursos de distintos departamentos de áreas diversas como servicios sociais, servicios socioculturais e educación. Poñer en funcionamento recursos de diferentes áreas municipais a través dunha acción conxunta pensamos que provocará unha mellora de calidade nos procesos de intervención e incrementará tamén a diversidade das actividades que podemos ofertar aos nosos maiores nos infrautilizados equipamentos da rede de centros socioculturais. Tivemos en conta os artigos 1 e 2 do Regulamento de Centros Socioculturais para valorar traer esta proposta a pleno e pensamos que a implantación desta proposta aumentaría a calidade de vida das persoas maiores do noso concello e o proceso deberíase introducirse buscando un impacto extendido en todo o territorio, incluindo tamén as parroquias rurais, co obxectivo, como decíamos, de mellorar a calidade da vida dos maiores no conxunto do termo municipal. Pensamos que favorecería o acceso á educación continua e á cultura, multiplicaría as posibilidades da súa vida cotiá de incorporar coñecementos sobre recursos, seguridade e hábitos de saúde, ademais de afortalar o soporte social. Incrementaríamos os contactos e as relacións entre as persoas participantes. Por iso, tendo en conta as novas posibilidades derivadas das políticas públicas que favorezan o benestar dos nosos maiores no termo municipal, xa con todos os nosos maiores case vacinados, pensando nun contexto, por fin, pospandémico cercano, o Grupo Municipal de Compostela Aberta presentamos o seguinte acordo que agardo que sexa por maioría, non? Instamos o correspondente órgano de goberno a creación dunha escola de maiores que desenvolva unha programación educativa de calidade expandida a través dos centros e dos locais pertencentes á rede de centros socioculturais do concello, prestando especial atención ao deseño formativo en temática de saúde. Moitas gracias. Moitas grazas a vostede. Polo bloque, doña Navia, cando queira. Moitas grazas. Ben, pois é unha boa proposta. As persoas maiores teñen dereito a unha vida digna en todos os ámbitos que o concepto vida engloba e necesitan a atención debida. Pode parecer que no momento en que unha persoa deixa de estar en idade de ter un emprego, deixa de ter interese para as institucións e non deberá ser así. A atención que necesitan os nosos maiores non é só que tamén, ten a súa problemática tamén, pero non é só unha pensión digna e un servizo sanitario digno, senón que inclúe moitas outras cousas, entre elas pois o ocio tamén, e inclúe o desenvolvemento de actividades, a aprendizaxe de novas habilidades, a potenciación da creatividade e demais. A creación dunha escola de maiores cunha programación variada e de calidade parécenos unha boa maneira de darlle a educación continua o status que merece e tamén unha oportunidade para a socialización das persoas maiores que é importante en todas as idades, por suposto, pero dunha maneira
maneira moi especial nunha franxa de idade en que existe a problemática de persoas que se atopan ou que se senten soas, como ben comentaba Branca, algo que non podemos permitir. Quixera facer só 2 apuntamentos. O primeiro, que é que habería que buscar a fórmula para chegar a todos os recunchos, non sei se mediante a descentralización ou como, pero é vital non xuntar esta problemática con outras que sabemos que existen, como é o illamento do rural, por exemplo, así que se materializa unha iniciativa destas características ten que ser accesible a todo o mundo. E a segunda, que, aínda que ten obxectivos parcialmente distintos, hai que ter en conta o cuarto ciclo da USC, ou Universidade Sénior, un espazo que o Concello debería contribuir a reforzar, que están facendo un gran traballo, e mesmo hai unha asociación de exalumnas e alumnos do cuarto ciclo con gran vitalidade no noso Concello, non? Como non son o mesmo, evidentemente pódense complementar, pero o cuarto ciclo é algo que xa existe, é algo que ten unha importante traxectoria que tamén hai que recoñecer e que tamén ten moito futuro. E nada máis, feitas estas consideracións, dicir que apoiaremos esta moción de Compostela Aberta, nada máis. Moitas grazas, doña Navia, polo Grupo Popular. Quen intervén? Eu, alcalde. Doña María, cando queira. Grazas de novo. Pois nós tamén compartimos con Compostela Aberta que os nosos maiores, os maiores do Concello de Santiago de Compostela, necesitan e merecen unha atención prioritaria porque hoxe por hoxe son un dos colectivos máis vulnerables. E resulta triste que despois de toda unha vida, normalmente ademais dunha vida sacrificada, na recta final pois non se xa práxida para moitos deles e delas. O programa electoral do Partido Popular incidía na atención dos maiores, desgranando unha serie de multiplicidade de accións que afectaban de xeito transversal, como se di na propia moción de Compostela Aberta, o conxunto das competencias municipais. Esta preocupación tamén queda patente nas diferentes iniciativas que trouxemos a este pleno durante esta legislatura, da man da miña compañeira Beatriz Cigarrán. De feito, ata 6 veces debatimos iniciativas vinculadas á atención aos maiores. 3, a iniciativa do Partido Popular, unha iniciativa conxunta, outra do Goberno e outra do Bloque Nacionalista Galego. Por lo tanto, parabenizámonos de que Compostela Aberta tamén se sume a este interese por los nosos maiores. Estando de acordo co que no escrito se expresa, non acabamos de ver que é exactamente esa creación de escola de maiores. Non sei se é máis un título que un fin en sí mesmo, non? Porque parece que finalmente, despois dunha exposición de motivos máis xeralistas, queda reducida a desenvolver unha programación educativa na rede de centros socioculturais. E para nós, entón, parecería máis axeitado que esta programación formase parte das prestacións do Servicio de Dinamización da Rede de Centros Socioculturais. Sería parte dese prego que está por licitar e que consume ingentes recursos económicos municipais. Anda que tal como soubemos hoxe, que parece ser que ese prego todavía vai tardar uns meses en licitarse, e sabemos que hoxe en extremis se asinou a terceira prórroga do servicio, non sei se é unha boa idea vinculalo a centros socioculturais. Pero, bueno, nos pensábamos que sí, non? Deste xeito sería un programa estable que fornecería a rede de contido, convertindo os centros nun núcleo neurálxico na vida dos maiores. Pero se atendemos a primeira parte da exposición de motivos, parece que Compostela Aberta quere propoñer un programa máis amplo, máis ambicioso para os nosos maiores, pero non acaba de concretalo. En calquera caso, para non dispersar, nos entendemos que en tanto non se dá un paso ao frente cara a un diseño dun plan pois moito máis ambicioso, como decía antes, para os nosos maiores, esta moción de Compostela Aberta ten que ser benvida e, por lo tanto, a imos apoiar sen ningún tipo de dúbidas. Grazas. Moitas grazas, dona María. Da contestación por parte do Goberno don Rubén Prol. Moitas grazas, señor alcalde. En primeiro lugar, pois a verdade é que Navia casi me leva a mente, porque efectivamente, cando eu lín a moción, pois o primeiro que me viu a cabeza foi o cuarto ciclo da USC, non? Porque hai bastante coincidencia, non é exactamente o mesmo que se propón, efectivamente, pero é unha iniciativa con case 25 anos de historia xa en Santiago, máis de medio centenar de persoas involucradas, efectivamente unha comunidade rodeando toda a iniciativa, con seminarios, moita actividade distribuída polas facultades en xeral da nosa universidade, e que, polo tanto, aí ten o concepto as posibilidades de cooperación que se levan adiante a través, por
polo momento, do Departamento de Educación, e, polo tanto, é un programa que ten un rol a considerar no que é o tratamento da educación dos maiores, aproveitando que hai unha universidade que ten uns equipos docentes de semellante calado como é a universidade, e, ademais, tendo en conta que o cuarto ciclo, sendo un cuarto ciclo universitario que ten en conta que non está baseado nun nivel académico previo dos maiores, senón que calquera persoa maior de 50 anos pode acollerse e iniciar aí a actividade docente. Creo que é un programa moi a ter en conta. E, efectivamente, como tamén apuntaba por outra parte María Antón, hai actividade que se fai nos centros en relación cas necesidades dos maiores e atendendo a un programa tanto de actividades con unha perspectiva a veces lúdica, a veces funcional, a veces educativa tamén. Polo tanto, existe unha certa conexión. Recentemente tamén o Departamento mantivo unhas reunións coa intención de mellorar e prever as perspectivas de mellora que ten a propia dirección deste cuarto ciclo e quizáis incorporar algunhas ideas de traballo que se pudesen aplicar en centros socioculturais. Hai unha colaboración pode ser axeitada. En todo caso, tampouco logrei determinar exactamente en que se concretaría esa escola. Eso tamén é certo. Agradecería igual un poquinho de precisión por aí, se verán que non o podo ofrecer. Moitas grazas. Moitas grazas a vostede. Turno de réplica. Comenzamos novamente por Compostela Aberta. Dona Branca. Moitas gracias. Agradecer pois o apoio a Navia e a María Antón, os grupos do Bloque, do PP. Vou concretar a que nos referimos cunha escola de maiores. Xa sabemos que os centros socioculturais traballan cos nosos maiores e deberían traballar con máis maiores e desenvolver unhas actividades e actualizalas, sobre todo actualizalas en relación á formación de saúde despois de onde vimos, onde aínda estamos, pero que pensamos que despois do verán puxemos estar xa nun contexto onde os nosos maiores poderán achegarse aos centros socioculturais xa dunha forma segura, relaxadamente, e poder volver a toparse ali como espacios efectivamente de proximidade. Pero nós o que plantexamos non é o que están facendo ata agora os centros socioculturais, senón cos maiores, que sabemos que traballan e que traballan dunha forma descentralizada en todo o termo municipal. O que queremos é introducir un novo programa, un programa formativo, de formación continua, que efectivamente o que apuntades do cuarto ciclo e das conexións é moi positivo. Mais o que pedimos é un programa de formación centrado, aí o colocamos no acordo, en temas de saúde, actualizado en relación ao que se está a situación que temos agora, despois dunha pandemia, despois de todo o que sufriron os nosos maiores. E despois, hai numerosas escolas de maiores en todo o Estado. Hai unha en Manresa, hai varias en Barcelona, hai moitos modelos de escolas de maiores, ademais de, efectivamente, o traballo que fan as universidades e tamén en todo o Estado cos cuartos ciclos. Pero pensamos que é un momento que os centros socioculturais valoren innovar o traballo que fan cos maiores, sobre todo despois do proceso da vivencia dunha pandemia que impactou no colectivo dunha forma brutal. A atención ten que ser distinta a partir de agora. Ten que actualizarse, ten que reforzarse. Pensamos que un programa formativo centrado en temas de saúde pode ser un bo inicio, non? E despois, Rubén, queres o goberno, eu xa fui concelleira de centros socioculturais e María tamén, que tes que recoller a proposta e centrala, elevala o voso espazo de proposta, pois eres ti, non son eu, a mí xa non me toca a ti. Vale, gracias. Grazas. Continuamos o turno de réplicas por parte do Bloque. Non vou facer uso, grazas. Gracias. Doña María. Eu simplemente un chascarrillo. Sí, eu simplemente un chascarrillo. Non sei se a intervención de Navia e miña foron as máis acertadas, porque parece que Navia abriu unha fiestra con ese tema da USC, eu abrín unha porta
con o tema dos centros socioculturais para que o Goberno, que realmente, como dicía Branca, e a quen lle corresponde tomar a iniciativa, botar a balóns fora. Esperamos que a aclaración de Rubén Prol non sexa para decirnos que agora se vai a abster ou non vai a facer nada. Grazas. Grazas, doña María. Ten vostede dotes premonitorias, pero si vai a facer o de absterse outra cousa, don Rubén. Perdón, efectivamente. Escoitados os grupos municipais, Branca, o primeiro que teño que dicirche que efectivamente lle corresponde a acción de goberno o grupo de goberno, lóxicamente, pero se o grupo de goberno vai adquirir un compromiso, o lóxico é que intente ver en que se lle pide ese compromiso dunha forma para determinar exactamente que se lle pide facer, porque despois, se non, chegamos ao pleno, sempre que se aproba unha moción, mire, o pleno aprobou isto e non están vostedes cumplindo. Entón, quería saber un pouquiño tamén exactamente por que día exactamente se estaba pedindo unha acción de goberno. E ben, escoitada a túa intervención, eu entendo que establecer unha liña docente permanente é algo que debemos tratar precisamente pola vía do cuarto ciclo, sen prexuízo de que efectivamente levar adiante unha mellora da formación nos centros socioculturais, e non só neles, senón tamén prevendo uns servizos sociais que non actúen de forma solamente asistencialista, senón tamén de forma preventiva, o que inclúe moitas veces traballar pedagóxicamente é importante. Polo tanto, eu creo que primeiro debemos traballar esa vía, en primeiro lugar, por deferencia e cooperación coa propia universidade, porque, ainda que haxa sitio nas que están esas escolas, seguramente non teñen unha universidade como a USC ningún programa que teña a tradición e a implantación que ten e que probablemente queira ter estas vías implantadas. Por iso a oposición do goberno municipal e a abstención, xa vexo que negan coa cabeza, pero, bueno, a verdade é que o alcalde leu as perspectivas correctamente. Moitas grazas. Gracias, don Rubén. Señor secretario, ordena a votación. Moción se está tratando en cuarto lugar, aunque é o número 1. Moción presentada por Compostela Aberta para a creación dunha escola para persoas maiores na rede de centros socioculturais. Votos a favor? Por favor, se os señores concelleiros que están recién, Compostela Aberta, BNG, PP. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Socialista, quedaría aprobada. Moitas grazas. Pasamos a moción número 2, que vai ser a 5 do día de hoxe, que é presentada por Compostela Aberta para o uso compartido do edificio multiusos de Lavacolla. Quen vai intervir? Doña María Rozas, cando queira. Vale, gracias, alcalde. Moi boa tarde a todos e a todas. Señor alcalde, se me paso de tempo, como nas intervencións anteriores, restemo da segunda quenda. Ben, o 16 de novembro de 2018, a Xunta de Goberno Local do Concello de Santiago aprobou o proxecto básico de execución do edificio multiusos de Lavacolla, así como a súa apertura do procedimento de adxudicación, que estaba orzamentado aproximadamente en 300.000 euros. Para a súa construción destinouse unha parcela, como sabedes, que é de propiedade municipal, cualificado urbanísticamente dentro do plan director do Camiño Francés, coa consideración de equipamento docente. A actuación foi deseñada con un objetivo que era atender a bella demanda da parroquia de Lavacolla, dotando dun espacio de ocio e lecer que podera ser usado por unha banda pola comunidade educativa do CEIP Rodríguez e Sidei e durante o horario escolar e, por outra banda, fora das horas non lectivas pola veciñanza. De feito, así se recolle no propio proxecto, e vou ler literalmente: se recibe por parte del Concello de Santiago el encargo de redacción del proyecto de ejecución de un nuevo edificio en el terreno del CEIP. Este nuevo edificio no solo estará dedicada a las actividades propias de un pabellón o patio cubierto de colegio, sino que también dará servicio a la comunidad como espacio diáfano para actividades de edificio y realización en otros equipamientos. E tamén di, las actividades que se realizarán en su interior serán las propias de un pabellón polideportivo de colegio, un patio cubierto o una sala de usos múltiples para la vecindad, todo posibilitado por la configuración del espacio totalmente diáfano. Ben, quería facer fincapé nisto porque este proxecto do ano 2018 xa recollía ese uso compartido entre a veciñanza e o CEIP, porque fai uns días, a remolque desta proposta presentada por Compostela Aberta,
pois o Goberno presumiu dun acordo para que o edificio multiusos de Lavacolla tivera un uso compartido e así o sacou nunha nota de prensa dende o Concello. E o que non dixeron nesa nota de prensa é que este acordo xa existía. Concretamente, dende o ano 2017, fai 4 anos, xa pasou, non acordaron nada novo, o mesmo proxecto, como acabo de ler, contemplaba ese uso compartido. E claro, tampouco se dixo que foron as propias declaracións do Concelleiro de Educación nun medio de comunicación que fixo o día 2 de maio, o que fixo e o que sementou as dúbidas entre a veciñanza sobre ese uso compartido. Gustaríame facer tamén utilizar tamén parte da miña intervención para facer un pouco de memoria do despropósito acontecido pois nesta instalación municipal, na que xa temos falado dela no pleno, non? Pero penso que para contextualizalo é necesario. Estamos a falar dunhas obras que finalizaron a mediados do 2020. En outubro, xa pasaron 7 meses, en outubro, pois o alcalde comprometiuse a abrir o centro de usos múltiples nese mesmo mes, fai 7 meses. En decembro, o Concelleiro de Educación, nun pleno como este, aseguraba que estaban pendentes de abrir por un informe que estaban pendentes de recibir, un informe de patrimonio da Xunta de Galicia para a instalación de suministros de saneamento e de electricidade. Informe que despois dese pleno se soubo que foi solicitado á Xunta de Galicia con posterioridade no mesmo mes de decembro do 2020, non? Máis de medio ano despois de que as obras estiveran rematadas. En febrero de 2021, ante a desinformación que había e ante que non sabíamos en que situación se atopaba este centro de multiusos, o Grupo Municipal de Compostela Aberta presentamos unha solicitude de información. En febrero de 2021, 3 meses despois, esta solicitude de información continúa sen ser contestada, para que despois nos digan que son moi transparentes, para que despois nos digan que as solicitudes de información e os accesos aos expedientes sí que se contestan. Pois esta é unha de tantas. Levamos 3 meses esperando, non? Ben, despois de todo este periplo, teño que dicir que me alegro que o Goberno reaccionara e que reaccionara unha vez máis grazas ao traballo de Compostela Aberta, como aconteceu pois hoxe pola mañán na proposta de fiscalización. Mas neste asunto parécenos importante aclarar cuestións que aínda están pendientes e por eso mantemos a moción, non? Parécenos importante aclarar estas cuestións pendientes porque fai xa un ano que rematou a obra e non hai ningún avance que saibamos ao respecto, non? É necesario asinar un convenio coa Xunta de Galicia, un convenio que contemple, por un lado, tamén o uso das pistas deportivas do colexio por parte da veciñanza en horario non lectivo. E, por outro lado, tamén é necesario unha colaboración coa Xunta de Galicia para que se construa e habilite un espazo de estacionamento contiguo ao edificio multiusos, tal e como estaba previsto inicialmente polas dúas administracións acordado. E así, por ese motivo, o trasladamos nos acordos da moción. E de momento, máis nada. Gracias. Grazas a vostede, turnos de intervencións polo bloque. Doña Goretti. Ben, o exemplo do edificio multiusos da Lavacolla pois é un exemplo de moitas cuestións pendentes no Concello de Santiago, moitas cuestións pendentes tamén non a nivel educativo, pero en xeral deste goberno municipal. 3 breves, non? A primeira, os prazos, non? Pois non é de recibo que unha infraestructura rematada hai un ano aínda non este hoxe en funcionamento e así seguimos. Remátase, aí está, aí queda e non somos capaces de poñela a funcionar a pesar de que alardeamos diso e facemos propaganda e publicidade con iso. A segunda, verdades e transparencia, non? Non se facilita a información que demandan os grupos ou danse contestacións tan breves ás veces cando facemos preguntas escritas que non din nada ou como ás veces pois dá igual nos plenos que nas roldas de prensa pois se falta a verdade non para escorrer o bulto diante de algunhas cuestións de críticas, de queixas, de demandas da oposición. Mais, sobre todo, e imos coa terceira consideración. Este Concello ten unha tarefa pendente que é intentar que as instalacións de toda a comunidade educativa, incluindo a universitaria, que é algo que o Bloque Nacionalista Galego puxo en riba da mesa en distintos momentos, poidan estar ao servizo do conxunto da veciñanza. Cando? Claro, cando non son utilizadas polo centro, pola institución de que dependen, ou cando están sendo infrautilizadas, e iso pode facerse.
Ese é algo que hai que facer e para iso é necesario coñecer ben e actualizar continuamente os recursos educativos de que contamos, non? Por iso nos solicitamos, para alén de dicir que imos votar a favor desta proposta, desta iniciativa de Compostela Aberta, o certo é que son tantas as reivindicacións que nos chegan das AMPAs, das direccións do centro, dos consellos escolares, que moitas veces non se sabe exactamente estas múltiplas posibilidades que darían edificios como estes e outras instalacións que non están utilizados ao 100% e que probablemente con moi poucos recursos sí que se poderían poñer a utilizar ao 100% fora do horario lectivo, fora do calendario escolar. Para iso é necesario actualizar un mapa de recursos, como naqueles momentos en que o BNG estaba no goberno a fronte de educación, con estes recursos educativos públicos do municipio de Santiago de Compostela, formato libre, en formato digital, eso xa sería lóxicamente mellor en formato digital, pero eses recursos educativos públicos actualizados, que é o que ten, que é o que non ten, que é das distintas administracións, non só o que pertence ao Concello, senón todas as instalacións que hai no Concello, dependendo algunhas, é igual que sexa da Xunta de Galiza ou dependendo da universidade, máis que son instalacións públicas e a través das que se poden chegar a convenios que sexan favorecedores para o conxunto da poboación, facilitar desa maneira que pode haber moitas máis actividades do conxunto da veciñanza compostelá, que moitas veces non ten onde realizar determinadas actividades cando existe un amplo, unha grandísima rede de infraestructuras, moitas veces en infrautilización total. Entón, sen máis, nós imos votar a favor, xa vimos que neste caso que o goberno se pisou o acelerón aí para que hoxe xa na prensa poida estar que este tema está solucionado, pero o tema é que non é de recibo que se solucione tan tarde e que a estas alturas ese edificio multiusos de Lavaculla continúe pechado. Grazas, doña Goretti. Doña María Antón. Grazas de novo. Pois vaya por diante que o noso grupo tamén concorda co obxectivo que subxace na moción de Compostela Aberta e que presentamos unha emenda para apuntalar e clarificar este obxectivo que, na nosa opinión, pivota exclusivamente na acción de goberno. É o goberno municipal, ao noso entender, quen debe dar os pasos necesarios para dar cumprimento aos compromisos adquiridos coa veciñanza de Lavacolla con respecto a determinadas actuacións no Ceibe Rodríguez Xixirei e a súa contorna. É o goberno municipal quen debe ser proactivo para ceder o uso de edificio multiusos de nova creación á comunidade educativa para o seu uso durante a xornada escolar e a veciñanza para o desenvolvemento das actividades que consideren oportunas fora dese horario escolar, utilizando para iso os instrumentos xurídicos que corresponden en cada caso, sexa o convenio coa Xunta de Galicia ou sexa un acordo coas asociacións pertinentes. A comunidade educativa efectivamente leva moitos meses esperando por este edificio e por iso o noso grupo trouxo esta cuestión ao pleno do mes de decembro, como decía antes a compañeira María Rozas. E vemos como o señor Prol tamén está no día da marmota porque 6 meses despois nada ten avanzado. E lamentablemente, a pesar dos anuncios de hoxe, nada se ten avanzado porque o multiusos sigue estando pechado. Todo o curso escolar pasou vostede, señor Prol, con esta cuestión. A nosa emenda separa a cuestión de cesión de uso do edificio do uso das pistas polideportivas, porque a petición de uso das instalacións de calquera centro educativo da nosa cidade, como de toda Galicia, xa ten un procedimento regulamentado e o Concello pode, en calquera momento, solicitar ante a dirección do centro para o seu debate no seno do Consello Escolar a cesión das pistas polideportivas, polo que non é necesario esperar o convenio do edificio multiusos para que a veciñanza dispoña das pistas, se quere así. Só falta que o señor Prol, por si mesmo ou a través do alcalde, que parece ser máis efectivo, o solicite. E, finalmente, consideramos que tamén lle corresponde ao goberno habilitar ese espazo para o aparcamento axeitado ás necesidades da veciñanza. Este é o sentir da emenda, reiterando que non podemos perder de vista o obxectivo, que é servir os veciños de Lavacolla. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, doña María. Don Rubén Prol. Pois
Isto saltaría a prensa agora, pero é un tema no que levamos traballando efectivamente todo o ano. Non é certo que se fixese a solicitude de informe ao fío de ninguna petición, senón que desde o primeiro momento que cheguei vin que é necesario facer as obras de actuación, porque como pasa por ali o Camiño de Santiago require de diversos informes de patrimonio, e cando fixe a notar a María Antón o seno da súa pregunta tomouno como unha especie de ataque ao goberno autonómico, e todo o contrario, realizouse colaborativamente, que cos plazos que moitas veces toman estes trámites burocráticos son algo farragosos, pero nese sentido realizouse desde o punto de vista da cooperación administrativa sen maior queixa. No mesmo sentido, a directora tamén é favorable a un uso cooperativo que a veciñanza, e así mesmo as asociacións de veciños presentes, a tradicional, a Asociación de Veciños de Lavacolla, así como a nova asociación sociocultural que é a que leva a iniciativa no uso do multiusos para diversas actividades de uso veciñal, están de acordo en utilizalo, e tamén na preferencia do uso educativo nese sentido para dar plena cobertura aos nenos e as nenas desa comunidade educativa. As obras relativas á electricidade están rematadas e, por tanto, prevese que podamos dispoñer a maior brevedade posible. Moitas grazas. Moitas grazas. Turno de réplica. Compostela Berta. Doña María. Gracias. E unha vez máis quedome sin que o concelleiro responda ás preguntas realizadas polo meu grupo municipal. Recoñezo que me parece unha falta de respeto porque as preguntas son claras, non? Nos solicitamos na moción ao concelleiro que se ten que asinar un convenio coa Xunta de Galicia que contemple tamén o uso das pistas deportivas do colexio por parte da veciñanza fora do horario lectivo, e tamén que en colaboración coa Xunta de Galicia se construa e habilite un espazo de estacionamento contiguo ao edificio multiusos, tal e como estaba previsto inicialmente polas dúas administracións. Nada comentou o concelleiro destas dúas cuestións, que, bueno, os trámites poden ir lentos no Concello, pero leva máis dun ano que ben podía ter avanzado algo nesta cuestión, non? Pola miña parte, simplemente, quero trasladar que acepto a emenda, que o Grupo Municipal acepta a emenda presentada polo Partido Popular e agradecerlle a concellera María Antón as explicacións que fixo sobre esta emenda. Mais nada. Moitas grazas. Por o bloque, non intervén doña María Antón. Sí, eu só quería decir unha cosa. Sí, alcalde. Eu só quería comentar dous pequenas cuestións. Isto, o señor Prol, digamos que se sorprende porque salta a prensa. Salta a prensa, evidentemente, porque hai unha nota de prensa que se manda desde o Departamento de Prensa do Concello. Entón, é obvio que salte a prensa, señor Prol. En un momento, ademais, intencionadamente, que é xusto o día anterior ao pleno. Eu non sentín que fose un ataque á Xunta de Galicia cando vostede dixo que estaban pendentes dun informe de patrimonio. Eu o que sentín era que vostede estaba faltando a verdade. Entonces, bueno, pois foi simplemente unha corrección daquela afirmación que vostede fixo. Nada máis. E polo que se ve agora, pois está na mesma situación, con informes ou sin informes. Ahora está nas súas mans. Moitas grazas, don Rubén. Ben, moitas grazas, alcalde. Só vou a decir que precisamente gracias á dilixencia, precisamente en levar adiante e impulsar todos os procedimentos necesarios para poñer en marcha todos os trámites que necesitaba esta obra para adscribirse ao uso educativo, que foron levados adiante polo Departamento de Educación e polo que estamos falando agora mesmo da adscripción, senón este asunto estaría parado. A forma concreta de trámite será que determinen os técnicos con un convenio para que as cousas que sexan precisas. Nada máis. Moitas grazas á posición do Goberno Municipal. Moitas grazas, don Rubén. Señor secretario, ordena a votación. Moción se entende aceptada, deduzco a emenda presentada polo Grupo Popular. Ben, moción presentada por Compostela Berta para garantir o uso compartido do edificio multiusos de Lavacolla entre a veciñanza da parroquia e a comunidade educativa de Cei Rodríguez e Xirei. Votos a favor? Componentes de Compostela Berta, Partido Popular e BNG. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Socialista. Quedaría aprobada. A seguinte moción, que é formulada polo Bloque Nacionalista Galego, sobre a activación do protocolo de protección
contra as violencias de xénero e evitar a revictimización. Doña Goretti, cando queira. Sí, para o Bloque Nacionalista Galego é sempre moi importante atender as violencias machistas desde as institucións e non pensar, ademais, nestes momentos de pandemia, de COVID-19, que prácticamente que coma todo iso o tempo, as iniciativas, e que non se siga dando resposta a traballar a mellorar esa situación. Hai un debate que o feminismo conseguiu colocar na sociedade, é justamente esa toma de conciencia sobre a violencia sexual como unha forma de violencia machista que precisa unha resposta. Temos datos realmente que son arrepiantes, non? Os datos da macroenquisa estatal de violencia sexual de 2019 revelan que o 13,7% das mulleres maiores de 16 anos no Estado español sufriron violencia sexual durante a súa vida, ou 1,8% nos últimos 12 meses. Estaríamos falando no caso galego de case 200.000 mulleres que sufriron violencia sexual na súa vida e de 24.000 que a sufriron no último ano, non? Todo iso vai acompañado moitas veces do baixo número de denuncias que en ocasións aparecen. Claro, só o 8% das agresións son denunciadas, segundo esta enquisa, e o propio Consello Xeral do Poder Judicial fai unha estimación de que máis do 80% dos casos quedan sin xulgar e quedan impunes. E o problema que nos temos que facer, que o feminismo xa se fixo en moitas ocasións, é por que non se denuncia, non? E entre esas cuestións, está moitas veces a vergoña e o traumático que é o proceso de tramitación xudicial para as mulleres. Nese sentido, todas as administracións teñen que traballar para que as mulleres se sintan atendidas e protegidas, e hai unha cuestión sobre a que hai bastante unanimidade no mundo, non? Arredor do mundo judicial, de abogados, de abogadas, de fiscais, de persoas que coñecen desde o mundo sanitario, desde o mundo judicial, estas cuestións, que é impedir a revictimización e impedir que a muller as mulleres teñan que estar declarando unha e outra vez. E por iso, esta é unha das cuestións que aparece recollidas nun protocolo de actuación sobre delitos sexuais do Partido Judicial de Santiago de Compostela, que o Concello está adherido desde febreiro de 2020. Realmente do que se trata é da coordinación política, judicial, das forzas e corpos de seguridade para evitar a revictimización. Quen participou nesta redacción deste protocolo? Pois participaron o Xulgado de Instrucción número 1 de Santiago de Compostela, médicos e médicas forenses da Dirección Territorial de Santiago, a Fiscalía de Santiago, o Sergas, o Imelga, a Secretaría Xeral de Igualdade, a Garda Civil, o Colexio de Abogados e Abogadas de Compostela e concellos como o Concello de Teo, de Boqueixón e o Concello de Santiago, desde a perspectiva da Policía Local e Servizo da Área da Acción Social. Hai varias cuestións que indica este protocolo, que é un protocolo bo, é un protocolo que avanza, é un protocolo que fai que desde logo, se se puxese en práctica, creo que avanzaríamos nesta loita que é lenta, pero que debe dar pasos firmes, mas que sabemos que non se está activando, non se está levando a cabo, justamente porque hai algún dos grupos, das institucións implicadas que non nos están seguindo. Entón, nós o que dicimos é que non se pode asinar os protocolos e logo non facer ningún seguimento deles. Entendemos que todas as forzas debemos de preguntarnos que pasa. Por iso, nós o que facemos é instar a que, a través do medio que se considere, nos poñemos a través da convocatoria da Mesa Local de Coordinación contra as Violencias de Xénero, que se inste ás forzas e corpos de seguridade e aos organismos do ámbito judicial a aplicar o disposto neste convenio suscrito para activar justamente e conseguir evitar fundamentalmente esas duplicidades do procedimento e a revitimización das mulleres e crianzas agredidas, para intentar evitar que teñan que declarar unha e outra vez en distintas sedes, conseguindo esa revitimización que sabemos que non axuda en nada a superar ou avanzar na loita contra a violencia machista. Moitas grazas, doña Goretti. Por Compostela Aberta, dona Marta Lois. Si, boa tarde de novo a todos e todas. Dende o grupo de Compostela Aberta, pois imos a votar a favor desta moción do grupo do BNG, non? A favor da, bueno, pois do que acabamos de escoitar, da activación do protocolo necesario de protección contra as violencias de xénero para evitar esa constante revitimización que significan pois moitos dos procedimentos e dos momentos nos que as mulleres se lles exixe que repitan as testemunhas
que teñan que declarar. Imos a votar a favor porque tamén concordamos e así en outros debates coincidimos na necesidade de que realmente se convoque a mesa local de coordinación que foi constituída xa alá por o ano 2017 durante o mandato de Compostela Aberta e que ten, por suposto, a obrigatoriedade de que pudera convocarse de maneira regular, alo menos semestralmente, e se houvese algunha situación de carácter urxente, pois tamén convocala con carácter de urxente. Tamén estamos a favor, por suposto, de que se aplique este protocolo do sistema coa esta aplicación informática do sistema de seguridade integral de casos de violencia de xénero, que é urxente manexar datos compartidos por todos os axentes, por todos os actores, para, como decíamos antes, non caer en duplicidades en procedementos que lesionan, que danan e revitimizan as mulleres. Este tema é un tema que non cesa, que repetimos moitas veces, lamentablemente ás veces na última parte do pleno, pero é que as violencias machistas este mes xa se saldaron 7 novos asesinatos de mulleres nun mes negro para todas nós. A violencia de xénero chega a ser ese problema a erradicar que temos e que durante a pandemia os datos tamén son escalofriantes e temos en conta que no noso país, na Galiza, aumentaron un 21% as chamadas ao teléfono do 016. Se temos en conta que isto implicou que se superasen tamén as 3.000 solicitudes de axuda durante o ano pasado, durante a pandemia, que entre xaneiro e decembro os operadores tramitaran máis de 550 expedientes máis que o ano anterior. Un balance no que hai que sumar tamén o feito de que subiron un 17% as usuarias do Servicio Telefónica de Atención e Protección ás Vítimas de Violencia de Xénero, ou a Tempro. En definitiva, datos como este outro de 3.731 casos que están en este momento en Galiza no sistema de seguimento integral de casos de violencia de xénero. Durante a COVID do ano pasado puxéronse 4.653 denuncias por violencia machista. Igualmente incoáronse 1.613 ordes de protección. Por lo tanto, unha barbaridade de casos, de denuncias e dunha situación que, como se decía antes, o feminismo leva moito tempo colocando de maneira imprescindible nas axendas dos gobernos en todos os niveis e que, polo tanto, eu creo que é de obrigado cumprimento dar os pasos necesarios en ese sentido, dando cumprimento aos protocolos e que todos os axentes, en este caso policiais, de seguridade e da administración, se coordinen para protexer e dar pasos en beneficio da loita contra as violencias de xénero. En definitiva, todo o noso apoio a esta moción imos a votar a favor. Nada máis, grazas. Moitas grazas, doña Marta. Doña María Castelao. Sí, grazas, señor alcalde. Obviamente compartimos a preocupación que xa teñen posto de manifesto as compañeiras Goletisa Martín e Marta Lois, especialmente polas cifras de falecementos que levamos coñecido nas últimas semanas e que, mesmo hoxe se gardaba ese minuto de silencio pola última víctima. Desde o Partido Popular levamos durante os últimos anos falando desa coordinación interinstitucional tan necesaria para o tratamento das vítimas de violencia de xénero. Xa en xullo de 2017 o meu grupo traía a este pleno unha proposición para que este Concello se incorporase a través da asignatura dun convenio Bioxen. Naquel momento todos, incluído o Bloque Nacionalista Galego, abstivéronse, tan de moda agora, non apoiaron esa iniciativa nin esa coordinación institucional da que agora falan. Reiterámoslo no 18 e no 19, por fin asinouse no 2020 ese convenio e posteriormente asignáronse 3 policías locais que actúan coordinadamente coa Policía Autonómica e a Policía Nacional, que no caso de Santiago ten as competencias para o seguimento coordinado das vítimas de violencia de xénero. Se, por exemplo, faláramos do caso do Concello de Ames, sería, neste caso, a Garda Civil que ostentaría esa competencia. Esa aplicación, o Bioxen, funciona para o seguimento dos casos... Alto, ainda que eu a escoito perfectamente. Pero se pode un poquinho máis alto ou máis cerca do micrófono. Sí, señor alcalde, non sei se agora se me escoita mellor. Sigo.
Esta aplicación funciona para o seguimento dos casos dun xeito único e con un único criterio. Neste caso, a Policía Local asignáselles casos de risco nun comezo baixo, ainda que, lóxicamente, ante un quebrantamento das medidas pode modificarse ese risco. Era importante que se incorporara a Policía Local, xa que é o corpo máis cercano ás veciñas, neste caso ás víctimas. A Policía Local, ademais, traballa de xeito coordinado co Centro de Información á Muller de Santiago. Falo do Bioxen porque gran parte desta iniciativa se fala desta aplicación, desa coordinación tan necesaria. Falase tamén, que se fala como de 3 cuestións totalmente diferentes, da convocatoria da mesa de coordinación, que ten obrigatoriedade de reunirse cada 6 meses e que nós, lóxicamente, non podemos estar máis de acordo en que se tiña que ter reunido, sobre todo, na época do confinamento, se pode reunir este pleno de forma telemática, tamén esa mesa se podría ter feito do mesmo xeito, xa que sabemos o risco ampliado que supuxo para as mulleres víctimas de violencia machista ese confinamento, sen poder sair dos seus fogares. Polo tanto, apoiamos totalmente que esa mesa se reúna no tempo que lle corresponde. Despois entendemos que o BNG reclama esa actuación coordinada a través do protocolo co xulgado, que entendemos que hai unha intención, pero tal e como coñecemos a través dos medios de comunicación, recentemente o mesmo venres na cadena SER, creemos que ainda falta algún paso de acordo entre os axentes implicados. Por suposto, apoiamos que este protocolo, en canto este finalizado, o Concello participe del, que creo que hai unha intención xa formulada neste sentido. O que pasa que no acordo entendemos que se fai máis referencia a ese Bioxen xa implantado, entonces gustaríanos clarificar un pouco isto. Por suposto, desde o Partido Popular sempre estamos a favor desa colaboración interinstitucional, como xa dicía, lóxicamente apoiar calquer avance que mellore a situación das víctimas de violencia de xénero da nosa sociedade e do noso Concello. Nada máis, moitas grazas. A vostede, polo Goberno Municipal, intervén dona Mercedes Rosón. Doña Mercedes. Boa tarde de novo. Sí, escoítase. Bueno, creo que compartimos todas, sí, creo que compartimos todas que todo o que ten que ver ca violencia de xénero convertiuse neste momento nunha prioridade. Xa sabíamos que esta pandemia estaba incrementando de forma moi dramática o número de casos de violencia de xénero con consecuencias insoportables, e así o expresamos en plenos anteriores, pero claramente os datos destes últimos días superan drásticamente todos os límites imaginables. Decir sobre esta moción que en principio non vai haber problema para votar a favor, para suscribir o acordo, pero cumpre facer as seguintes matizacións. Nas exposicións de motivos presentados polo BNG mestúranse 3 cuestións totalmente independentes. A primeira, falase de que o Concello de Santiago e o Ministerio do Interior asinaron un convenio publicado en outubro do 20 para a cooperación económica, técnica e administrativa ante a gravidade e persistencia de infraccións penais cometidas no ámbito familiar e máis concretamente no das violencias de xénero a través dunha adecuada coordinación das actuacións entre a Administración Xeral do Estado e das entidades locais co fin de previr e evitar riscos de novas agresións. Efectivamente, o Concello incorporose ao sistema Bioxen dende inmediatamente, asinando 3 profesionais da Policía Local para levar a cabo o seguimento de mulleres víctimas de violencia de xénero con medidas de protección en vigor, tendo acceso a todos os sistemas informáticos que dá soporte ao sistema. Como xa saben, este grupo da Policía Local desempeña as súas funcións nas dependencias da Consellería de Igualdade, no CIN, pero depende directamente da Consellería de Mobilidade e Seguridade Cidadá. Este equipo realiza a intervención en coordinación coas profesionais do CIN, en colaboración coa UFAN, da CNP, coa UPA, da Policía Autonómica e coa Garda Civil.
O dispositivo Bioxen leva atendido dende a súa posta en marcha en outubro do ano 20, menos dun ano, a 50 mulleres, estando activas no sistema de protección no momento actual 35 mulleres, según datos facilitados polos axentes da Policía Local adscritos a este programa. En segundo lugar, fala vostede das reunións da Mesa Local de Coordinación contra as Violencias de Xénero do Concello de Santiago de Compostela, dende a miña incorporación como concelleira delegada de Igualdade, tal como xa é coñecido, a situación de crisis sanitaria provocada por esta COVID-19 condicionou a suspensión das súas convocatorias, como non podía ser de outro xeito. Desde logo, tan pronto sexa posible, a Mesa Local de Coordinación reunirase coa periodicidade que sexa necesaria. Pero o que teño que decir é que todas as partes implicadas nesa Mesa Local levan traballando todo este tempo de forma constante e coordinada. En terceiro lugar, con respecto ao protocolo de vítimas de delitos sexuais, aínda que o Concello de Santiago amosou a súa disposición a adhesión, aínda non está acabada, como aquí ben se dixo. Neste momento, atópase en situación de búsqueda dos consensos precisos para a súa definitiva aprobación, consenso que xa manifestamos dende o Goberno municipal. A Policía Municipal manifestou a promotora do protocolo de agresións sexuais que é a xuíza Ana López Huevos, que o vai ratificar. A Consellería de Educación contactou con ela tamén para interesarse polo texto, está agardando a súa decisión sobre a ratificación, pero hai outros actores que aínda non ratificaron. Eu confío en que se sumen porque realmente é moi importante para que así poda funcionar este protocolo. Compre manifestar que a médica forense que participa nese grupo de traballo e que sabe o esforzo que supón obter consensos neste ámbito, pois no mes de febreiro manifestaba o seguinte, realmente moi revelador: por si sirve para dar ánimos a todos os que estades pelexando para que este proxecto convértase pronto nunha realidade, que algúns dos cambios recolleitos no noso protocolo están dando xa resultados preliminares moi bons a nivel médico forense. A gran maioría dos detidos aos que se lle deches a oportunidade de acudir voluntariamente ao servicio de preventiva para facerse as probas médicas pertinentes, fixérono. Isto permitiu reducir moi notablemente o consumo, se lle parece, da segunda quenda para poder acabar, porque estou acabando e é importante non perder o fío. Isto permitiu reducir moi notablemente a medicación das afectadas, así como o tempo de seguimento médico, que pasou dos 9 meses aos 3 meses e ata menos. Debemos, dicindo a médico forense, recordar que durante eses meses de seguimento as vítimas viven con medo de desenvolver enfermidades tales como sida, hepatite. A súa vida vese condicionada por ese medo, non poden quedarse embarazadas, non poden ter relacións sen protección, ata actos tales como ir ao dentista tenden a pospoñerse ata que se saiba con seguridade que non padecen este tipo de patoloxías. Así as cousas, as persoas que representan o Concello en dito grupo de traballo seguen expectantes a que por fin o protocolo sexa asinado por parte de todos os operadores xurídicos e sociais que interveñen na atención de vítimas de delitos sexuais. Nós tamén. Por lo tanto, como dixen ao principio, o noso voto vai a ser favorable a esta moción. Moitas grazas. Moitas grazas a vostede. Quédalle un minuto para a intervención final. Doña Goretti, turno de réplica. Sí, moi rápido, non para réplica, senón para agradecer o apoio de todos os grupos a esta proposta e aclarar unha cuestión en que tiñan razón por un tema, non? É certo que aquí se trata de 3 cuestións, e será mantenta, justamente para dicir que moitas veces temos distintos convenios e distintos protocolos e non somos capaces de coordinar e de ver cal é o que une a todo o mundo e o que é prioritario, e nós entendíamos neste caso que o máis prioritario era conseguir que todos os agentes
implicadas, todas as institucións implicadas asinasen, estivesen dispostos a aceptar ese protocolo de actuación sobre delitos sexuais do Partido Judicial de Santiago de Compostela, justamente para intentar conseguir que non houvese esa revitimización, que non houvese que estar declarando unha vez e outra en procesos que moitas veces duran até 3 anos de media, como se di aí. Que acontece? Que no acordo, acabo de me dar conta agora que falta unha frase que estaba escrita inicialmente, que era que se instaba ao Concello de Santiago ás forzas e corpos, que instase as forzas e corpos de seguridade e aos organismos de ámbito judicial que correspondan a aplicar o disposto, e o que estaba posto inicialmente era no protocolo de actuación sobre delitos sexuais do Partido Judicial de Santiago e no convenio suscrito entre o Ministerio do Interior e o propio Concello de Santiago de Compostela. Entendendo neste caso que o que é o convenio entre o Ministerio de Interior eso está funcionando, pero que non o está facendo desta maneira, porque é certo que hai algunhas dos operadores que están no proceso non o asumen, ese protocolo de actuación sobre delitos sexuais. Ese era o que nos parecía a nós máis importante que conseguísemos activar. Para iso era unir as forzas, como aquí neste caso, aínda que non aparecese así dito tal cal no acordo, si se deduce da exposición de motivos, era un pouco que queríamos aquí que todo o mundo remásemos na mesma dirección, sabendo que ese protocolo é un avance, e intentar conseguir desa maneira que ao final todos os operadores, os que faltan por dar ese paso, que creo que é bastante pequeno, que se poida dar, que todo o mundo insistamos na medida das nosas posibilidades e nos facendo forza con este acordo unánime. Moitas grazas, doña Goretti. Continuamos con o turno de intervencións. Doña Marta. Sí, moi brevemente, dúas consideracións. Unha en relación a a resposta da señora Rosón en canto á mesa. Eu creo que, igual que dixo a compañeira Castelao, en tempos de COVID as situacións se fixeron máis difíciles, pero tamén houbo saídas, solucións tecnolóxicas que permitiron a posibilidade de xerar reunións, encontros, e en ese sentido eu creo que é imprescindible convocar esa mesa independentemente de que non se poda facer presencial. E, por último, tamén eu creo que é de xustiza lembrar que en estes impulsos e vontades conxuntas, transversais, de diferentes organismos e de diferentes niveis de goberno, tamén o Concello de Santiago durante o anterior mandato tamén puso o seu grao de area en relación a esa vontade de axudar a construir, a elaborar un protocolo precisamente destinado á coordinación de profesionais dos ámbitos sanitario, educativo, policial e judicial, que interveñen coas mulleres vítimas de delitos sexuais no Partido Judicial de Santiago e fora a finais de novembro do ano 2018 con unhas xornadas técnicas sobre delitos contra a integridade sexual. Nesa liña eu creo que o Concello de Santiago ten moita marxe, moito percorrido para seguir impulsando, para ser vanguarda ou para axudar a ser un referente na construción de espacios de debate e de formación tan importante e urxente neste ámbito. Nada máis, grazas. Muchas gracias, doña Marta. Polo Grupo Popular, doña María. Sí, señor alcalde, moitas grazas. Nada, simplemente, señora Rosón, non sei como pode falar de inmediatamente con respecto ao Bioxen, porque, como lle dicía, desde o 2017 o Grupo Municipal do Partido Popular reiteradamente solicitaba a incorporación e tuveron que pasar moitos anos hasta que esa incorporación se materializase. E nada, agradezo a señora San Martín a explicación sobre o acordo, porque non entendíamos moi ben a relación coa exposición de motivos, xa que o Bioxen está perfectamente implantado e funcionando sen ningún tipo de problema ca Policía Autonómica, a Policía Nacional e a local. Nese sentido, claro, non viamos cal era a novidade. Agora está entendido e reitero que votaremos a favor, como non podía ser de outro xeito. Moitas grazas. A vostede, doña Mercedes. Nada, repetir o que dixen antes. Aquí é certo que non se convocou a mesa, pero se estivo traballando en todo momento de forma coordinada e constante. Estamos moi satisfeitos de como se implantou o Bioxen, está facendo un grandísimo traballo, xenera moitísima confianza entre as usuarias, entre o propio equipo do CIN, nos permite traballar en unha escala de detalle e de responsabilidade ante unha situación tan dramática como estamos vivindo, con todas as nosas forzas. Dende logo, non sei, foi este goberno quen asinou
o convenio e que puxo en marcha de forma inmediata, se asinou o día 23, creo que de outubro, e ese mesmo mes de outubro xa estaban traballando, xa estaban operativos ali no CIN os tres policías locais que están traballando sobre todo isto. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, doña Mercedes. Só dicirles que o vindeiro, penso que o día 4, non me acordo exactamente, temos previsto reunir a Xunta Local de Seguridade. Un dos temas que imos abordar, lóxicamente, é este. E se consideran que deben facernos chegar algunha consideración para que se trate ali ou se aborde ali con relación aos que formamos parte desa Xunta Local de Seguridade, que somos os corpos e forzas de seguridade, a delegación do Goberno e o propio Concello, pois trataremos o que vostedes nos indiquen. En calquer caso, señor secretario, entendo que por unanimidade. Non está presente el señor don Jorge Carlos, pero por unanimidade dos presentes, claro. Está aí, don Jorge Carlos, unanimidade. Vale. Entendo que sí. Ben, pasamos entón agora a moción que se presentou como número 5, que figuraba inicialmente como número 5, que é a do BNG relativa a un modelo de enerxía eólica sustentável. Doña Navia, cando vostede queira. Moitas grazas, señor alcalde. Ben, estamos asistindo a un auténtico boom eólico e oxalá fose unha boa noticia e xa está así, sen peros, nada, imos todos de festa, pero certo é que a necesidade da transición ecolóxica e enerxética que efectivamente existe de abandonar as enerxías fósiles está sendo aproveitada polas grandes empresas do oligopolio eléctrico e os gobernos da Xunta e do Estado para continuar o espolio do noso país, non? Entón, unha vez máis, a historia de sempre, a que xa coñecemos, facer que Galiza sexa unha gran produtora de enerxía, sen capacidade de decisión, cun modelo espoliador e depredador deseñado ás nosas costas e ao servizo dos grandes poderes. Non conta coa participación social necesaria nin con garantías de protección medioambiental e, ademais, non se conta con que o beneficio obtido no plano económico sexa empregado para reverter na xeración de riqueza no noso país. No que nos toca así máis de preto na nosa área, os mapas da Xunta e do Ministerio de Transición Ecolóxica contemplan 21 proxectos eólicos con máis de 200 aeroxeradores previstos. Isto, como sabemos, produciu e produce oposición social pola afectación en diversos ámbitos, non tanto a hidrolóxica como a arqueolóxica e de impacto ambiental, urbano e paisaxístico. Falando claro, porque os detalles pódense ler directamente na moción e non se trata diso, o que vai suceder aquí é usar unha reivindicación que é xusta, unha tendencia que sí que temos que seguir, a da transición enerxética, o cambio de modelo cara a unha enerxía máis sustentable para que a Xunta e agora tamén o Goberno Central aproveiten isto para poñerlles todas as facilidades do mundo ás grandes empresas. E por iso vemos cousas como a ausencia de consenso, coa sociedade dos lugares afectados, a fragmentación dos proxectos para que parezan máis pequenos cando estamos falando dun impacto tremendo, e, bueno, é unha ausencia de alguna maneira retorno económico. Entón, vemos sentenzas que falan da rebaixa das garantías ambientais e da desprotección de espazos singulares, vemos sucesivas leis que teñen por obxectivo simplificar trámites e desregularizar para que sexa facilísimo que as empresas nos poidan poñer aeroxeradores ata nos tellados das casas se fose preciso, mentre se bloquea a protección de espazos de valor medioambiental e logo a crise industrial, non? Vemos que o feito de que sexamos uns produtores de enerxía eólica a uns niveis que exceden, por suposto, as necesidades da Galiza, pois non ten un retorno económico, nin ten un estímulo que debera ter na nosa industria.
producimos excedente de enerxía eléctrica, seguimos exportando a outros territorios e non obtemos ese retorno xusto que compensa o impacto social e ambiental. Enerxía renovable, isto é importante, non significa enerxía 100% inocua, sin impacto sobre o territorio, a fauna e flora. Aquí estamos falando de afectación non só medioambiental, senón tamén de valor económico das terras agrarias, de valor de vivendas e mesmo efectos sobre as persoas que tamén hai que avaliar e compensar. E ben, é posible compensar este impacto con outro modelo de enerxía, diso non nos cabe ningunha dúbida no BNG. Por iso, defendemos un modelo diferente, un modelo que defenda a participación pública no sector a través dunha empresa pública galega de enerxía coa participación da Xunta de concellos e de colectivos como as asociacións veciñais e as comunidades de montes. Defendemos o dereito de que Galiza decida como desenvolver a súa planificación enerxética, un modelo de enerxía eólica que sexa sustentable, que sexa xusta e que faga fronte a este modelo de espolio de depredación. E moi brevemente, xa mo descontará na seguinte intervención, o acordo fai referencia precisamente a estas cousas, non a aprobar un novo marco regulador do sector eólico para incrementar estas garantías sociais, económicas e medioambientais. Despois, doña Navia. Perfecto. O segundo punto facía referencia a ese plan de desenvolvemento industrial asociado a novas instalacións. O terceiro, a medidas para garantir a socialización dos beneficios do papel xerador de Galiza e o retorno económico ao que facía referencia, tamén impulsar fórmulas de democratización da enerxía. O cuarto, a incrementar a vixilancia sobre as garantías medioambientais para asegurar a protección ambiental, patrimonial e de biodiversidade, tamén a relacionada co cambio climático. E o quinto, para garantir unha verdadeira política de transparencia, de información e participación cidadá sobre un asunto que nos afecta a todos e todas, non? O PSOE, remato xa, o Grupo Socialista propuxo unha emenda de supresión dos puntos 2 e 3. Evidentemente non renunciamos aos puntos 2 e 3, pero en aras o consenso ímola aceptar porque queremos que isto saia co maior número de apoios posibles. Seguiremos defendendo eses puntos, por suposto, pero, aínda que así a moción se convirta nunha moción de mínimos, entendemos que nestes temas hai que chegar a acordos e por iso imos aceptar a emenda. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas a vostede, doña Navia. Por Compostela Aberta? Sí. Vostede, ben, doña Marta. Ben, vou intentar ser breve. Adianto que o sentido do voto do Grupo de Compostela Aberta vai a ser un voto a favor, porque concordamos pois fundamentalmente no conxunto tanto da exposición de motivos como dos puntos do acordo, non? Na da necesidade dun novo marco regulador do sector eólico con garantías sociais e económicas, que os parques eólicos se vinculen, como se indicaba antes, a proxectos industriais que traian retorno e riqueza para o noso país, medidas para que a socialización deses ingresos, beneficios e o retorno económico pois aposte, non? E contribúa tamén á creación dunha empresa pública galega de enerxía, o foco tamén posto na necesidade de control e vixilancia medioambiental, a garantía da participación social, veciñal e, por suposto, a transparencia coa información, non? Simplemente un pouco para comentar datos relacionados con isto que nos parecen interesantes, que son datos relacionados con, co traballo que fai o Observatorio Eólico de Galiza, que é unha entidade ligada á Universidade de Vigo. Esta entidade xa denunciou no seu momento recentemente a Lei de Simplificación Administrativa que se aprobou, que, en definitiva, abriu a porta a instalación de muiños de vento en áreas que ata agora non permitían o plan sectorial eólico, a norma que dende había 20 anos regulaba o sector en Galicia. A norma de agora permite ao Goberno da Xunta autorizar de forma discrecional a apertura de parques eólicos fora das coñecidas como áreas de desenvolvemento eólico, das ADES. A onda de proxectos eólicos que se vive no noso país ten relación directa con con este proceso neoliberal, liberalizador do sector que promoveu xa a Xunta por o ano 2017 a través da Lei de Fomento da Implantación de Iniciativas Empresariais. Eso o que fixo é que se converteu este marco de negocio nunha especie de salvaxe oeste. O marco actual permite que nas áreas de desenvolvemento eólico que non teñen muiños neste momento, o primeiro que solicite aí un parque queda coa parcela e ninguén máis lle pode
pode instalarse mentras dure esa tramitación. Polo tanto, incentívase que as empresas presenten moitos proxectos para copar todos os terreos onde se poden montar eólicos. Ademais, a reducción dos custes de produción da enerxía eólica nos últimos anos é un incentivo que impulsou a moita máis competición empresarial que atrae a moitas empresas a Galicia que veñen tamén de fora. As grandes empresas, como di este informe, de acordo co Instituto Enerxético de Galicia, co INEGA, do total, digamos, do volumen de negocio, o 43% está en máis de tres empresas, que Iberdrola, Acciona e Endesa. Algunhas son galegas, como Norvento, e mesmo hai outras de participación de outros estados, non propietarios estas últimas, nas que non está ningún concello de Galicia, non? Unha cuarta eólica onde estaría tamén o goberno italiano ou outras onde están participación de empresas chinesas. En definitiva, con esta excusa do negocio neoliberal verde, está deturpando o noso país, está convertindo isto, como decía antes, nun espazo de grandes negocios para poucos e poucos retornos para a riqueza industrial do noso país e, por suposto, deixando fora a participación dos cidadáns e ciudadanas de Galicia. En definitiva, dende Compostela Aberta, imos a apoiar esta moción en defensa dun modelo de enerxía eólica sustentable. Nada máis, grazas. Moitas grazas, doña Marta. Por o Grupo Popular... Yo mismo, alcalde, nada. Alejandro. Sí, yo les confesaré que a mí me espantan los parques eólicos, pero claro, hay que ser objetivo y decir que son una fuente de energía renovable y sobre todo son una fuente de empleo y de riqueza para el país, ¿no? Yo creo que no debería ustedes criminalizar de esta manera la energía eólica y los parques eólicos, y concretamente a usted, señora Lois, le diría que, puestos a demonizar la energía eólica, podría usted empezar por demonizar al Gobierno del Estado, que al final tiene competencias normativas y competencias resolutorias, no se centra únicamente en la Xunta de Galicia. Pero no deberían criminalizar este sistema de producción, salvo que quieran seguir ustedes instalados en los márgenes del sistema. Para quienes nos instalamos, en un punto de equilibrio, parece más razonable buscar un punto intermedio entre la producción y la sustentabilidad medioambiental. Por supuesto que la normativa gallega exige garantías y por supuesto que se tramita con transparencia y con trámites de audiencia y de información pública. Lógicamente es más cómodo estar instalados en el alarmismo, ¿no? Ahora bien, hay que decir, claro, que si no se tramitasen las solicitudes de instalación de parques eólicos, se cometería un delito de prevaricación, entre otras cosas porque, como acabo de apuntar, hay una normativa que no solamente es la autonómica, sino que es la normativa estatal que abre las puertas a este tipo de instalaciones. Y por otra parte, hay que recordar que tramitar no es lo mismo que autorizar. Hay determinadas solicitudes, no pocas, que se quedan en el camino, otras que tienen que ser modificadas para alcanzar un equilibrio medioambiental, y hay otras que lógicamente salen adelante porque, como decía anteriormente, y podría cantarle un montón de datos y de números, contribuyen a la creación de empleo y a la creación de riqueza. Por lo tanto, entendemos que hay un sistema normativo equilibrado en Galicia y que esta proposición y algunos de los discursos que la secundan conforman un relato gótico, tremendista, exagerado y distorsionador, y por ello mismo vamos a votar que no. Nada más, gracias. Gracias, don Alejandro. Por o Grupo Socialista intervén doña Mila Castro. Gracias, señor alcalde. Boa tarde, compañeiras e compañeiros da corporación. Efectivamente, o sector eólico en Galicia inclúe non só estes parques eólicos dos que estamos falando, senón tamén a industria que se asocia e que se implantou no noso país gracias ao desenvolvemento deses parques eólicos. Tamén é certo que o número de postos de traballo asociados de xeito directo ou indirecto ao sector eólico, temos que contar que en 2019 estábamos falando de 7.022 traballadores e traballadoras. Tamén podría decir que a enerxía eólica xerada en Galicia en sustitución de enerxías convencionais ten un impacto global nesa loita que queremos todos contra o cambio climático, permite desta maneira reducir as emisións de gases de efecto invernadoiro á atmósfera. E tamén podería decir que a enerxía eólica xerada no noso país permitiu evitar a emisión de 32 millóns de toneladas de CO2 entre 2015 e 2019. Ben, unha vez dito todo isto, e sen chegar a obviar todo o que acabo de decir, non podemos dar as costas a unha realidade como é a proliferación de proxectos eólicos no territorio galego. E tamén é unha realidade que estas instalacións
atópanse na orixe dunha elevada conflictividade naqueles emplazamentos onde se van a sentar. A pesar disto, non podemos generalizar e promover a paralización de todos os proxectos, tendo en conta que algún deles pois efectivamente cumpre coa normativa, non xenera ningún conflicto e ten boa acollida. Dende o noso grupo de goberno estamos de acordo na necesidade da redacción e aprobación dun novo plan sectorial eólico que equilibre o desenvolvemento da enerxía eólica. Son moitas as protestas que se están a producir por parte da veciñanza, dos propietarios dos terreos e tamén dos propios concellos pola implantación de algún destes parques. Nas últimas semanas realizáronse protestas, todos vimos en diversos concellos, estou falando da Baña, de Negreira, de Zas, de Cuntis. Ben, estas protestas eran en contra da proliferación precisamente destes proxectos e que os medios de comunicación se fixeron eco. E hai uns días, creo recordar tamén, que Unións Agrarias denunciou que a ubicación destes parques está afectando a zonas agrarias e prexudicando a moitos gandeiros que ven limitadas as súas explotacións. Queremos deixar claro, queremos manifestar o noso apoio e a nosa aposta sempre polas enerxías renovables. Estamos a favor da implantación da enerxía eólica en Galiza, pero o que tamén queremos deixar claro é que esta implantación desta enerxía debe de ser ordenada, debe ser respectuosa co noso territorio, co noso patrimonio cultural e medioambiental e cos sectores económicos do noso rural. Pero temos que sinalar tamén que este respaldo non pode ser a costa de todo, non todo vale. Nestes intres existe unha evidente falta de transparencia na xestión do plan eólico. Para nós, a participación dos sectores afectados é fundamental. Compre traballar de xeito acordando a elaboración dun modelo eólico integral no que participen todos estes sectores implicados, democratizando as decisións e poñendo fin a ese modelo de convivencia empresarial en detrimento do interese xeral. Ben, pois sendo conscientes de que a enerxía eólica representa unha boa oportunidade para o noso territorio, como non podemos continuar cun modelo no que o cidadán se sinte moi alexado do que se planifica no seu propio territorio, ás veces o carón da súa casa, e non ten a información a súa disposición nin o asesoramento da administración autonómica sobre como defender os seus intereses ante grandes empresas do sector eólico. Non terei segunda quenda, así que non vou ter segunda quenda ou rematar. Quería dicir con todo isto que creemos que é fundamental a creación dunha oficina de asesoramento técnico, administrativo e medioambiental para a xente que o necesite. A todo o anterior teño que unir tamén o feito de que o Plan Eólico de Galicia data xa do ano 97 e a avaliación ambiental estratégica non foi implantada ata 2006, polo que este plan non foi avaliado. Polo tanto, para nós é importante corrixir estes erros no pasado coa redacción dun novo modelo eólico integral. Agradecemos que o Bloque Nacionalista Galego haxa aceptado a nosa emenda a supresión dese punto 2 e dese punto 3 e, polo tanto, nos apoiaremos esta moción. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, doña Mila. Reanudamos o turno de intervencións. Doña Navia. Sí, efectivamente, son moitas as protestas e serán máis. Moi brevemente, agradecer o apoio de Compostela Aberta e do Grupo Socialista. Polo demais, nós non criminalizamos a enerxía eólica e oxalá fosen unha fonte de riqueza e emprego para o noso país, iso é precisamente o que queremos. Este non é o modelo de enerxía verde do emprego e da riqueza, este é o modelo do espolio, da explotación directa da nosa paisaxe e do envío directo da riqueza que produce para fora. E nada, seguiremos pagando e repagando a enerxía e a partir de mañá máis aínda. O que tiñamos que ter, e remato, é unha planificación eólica propia asentada en criterios que respeten o noso patrimonio natural, cultural e paisaxístico e que contribúa ao desenvolvemento económico do noso país. Iso é o que necesitamos e o problema non son os eólicos, é un problema de modelo. Nada máis, moitas grazas.
Gracias, doña Navia. Compostela Berta non, Partido Popular. No, bueno, sí, que puestos a buscar un modelo eólico ecuánime, siempre pueden ustedes inspirarse en el concurso eólico del 2009 anulado por la justicia. Nada más, muchas gracias. Gracias. O Grupo Socialista xa dixo que non interviña. Eu sí quero decir unha cousa. En Santiago, no Plan Xeral de 2008, se prohibiron os parques eólicos por razóns de impacto visual, precisamente. Non sei ahora mismo que validez ten esa prohibición despois da modificación da Lei do Solo de Galicia do ano 2016 e de outras normas posteriores, pero no Plan Xeral de Ordenación Municipal de Santiago, a día de hoxe, os parques eólicos están prohibidos en Santiago precisamente para preservar os nosos montes. Non sei, pode ordenar a votación, señor secretario. Está ausente don Rubén Prol. Moción presentada polo BNG en defensa de modelo de enerxía eólica sustentável, xusto e galego fronte ao espolio e a depredación. Está admitida a emenda presentada polo Grupo Socialista. Votos a favor? Grupo Socialista, Compostela Berta, BNG. Votos en contra? Por favor, se sei que un pouco queren facer manifestación de voto, por favor, gracias. Votos en contra PP, quedaría aprobada. Moitas grazas. Ben, a moción número 8 é presentada polo Partido Popular para a adopción de medidas urxentes de protección e difusión do patrimonio. Doña María Antón. Doña María, cando vostede queira. Alcalde, boa tarde de novo. Quero iniciar a miña intervención dando as gracias ao colectivo Arrula, porque, como xa decimos na exposición de motivos, desenvolven unha labor altruista encomiable a prol da documentación, preservación e difusión do patrimonio rupestre no noso concello e a súa contorna. E foi gracias á labor deste colectivo que se puido concretar o proxecto Compostela Rupestre, asinándose un convenio impulsado pola Deputación Provincial no ano 2018 cos 5 concellos da nosa contorna. Na nosa opinión, o concello está perdendo oportunidades e o que é máis grave, está propiciando o deterioro do patrimonio. Non só do patrimonio cultural, non só do patrimonio rupestre, que é o obxecto directo desta moción, mas tamén do patrimonio municipal. Como se recolle na moción, o Centro de Interpretación de Villestro leva case 6 anos pechado e todos somos conscientes que as edificacións pechadas sofren máis e avanzan máis no seu deterioro que se tiveran uso. Non é de recibo que equipamentos municipais onde se investiron cartos públicos para a súa rehabilitación estean pechados. Hoxe falamos de Villestro, pero tamén poderíamos falar da Escola de Figueiras, da Ludoteca de María Miramontes, do Centro BTT da Susana, e algúns máis. Señores do Goberno Municipal, é obvio que hai unha falta de xestión alrededor dos inmobles municipais que compre tomar en serio. Nos traemos esta moción porque parécenos importante non dilatar máis os tempos. Se o alcalde facía as súas esta mañá unhas verbas do presidente Mújica con quen concordo, eu adoito de utilizar unha frase de Voltaire, a caída para os tempos administrativos. O óptimo é enemigo do bo. Non podemos esperar o óptimo, a aprobación e implementación do plan director para facer o bo. Neste caso, a nosa proposta debe ser entendida como unha actuación ponte preliminar e necesaria en tanto en cuanto non se aprobe o plan director e non se determinen outras actuacións para a súa posta en valor. De feito, seguramente as actuacións da posta en valor terán que ir por conta de cada concello e só as de xeito conxunto serán obxecto dese convenio ou os plans posteriores, como a página web creada para difundir o proxecto e o vídeo promocional, que non poden ser máis que ferramentas que propicien a visita a un patrimonio que é inaccesible dende todos os puntos de vista. E aquí enlazo coa emenda do Bloque Nacionalista Galego, que pide eliminar a parte de sinalización pola posible duplicidade que se puidera dar cos traballos que forman parte dese plan director que inclúen a sinalización. Nos en aras do consenso imos aceptar esta emenda, pero seguimos considerando que algún tipo de acción haberá que realizar, porque se limpamos os accesos pero non se sinaliza, nin se indica o valor dos gravados e a necesidade de protexelos, acrecentaríamos o perigo da súa desprotección. Por iso, debería contemplarse unha actuación blanda, temporal, que permita o coñecemento deste patrimonio, que é obxecto da nosa moción e polo que esperamos o seu apoio. Nada máis, moitas grazas.
Gracias, doña María. Bueno, pois abrimos o turno de intervencións polo bloque doña Goretti, vexo, non? Sí. Sí, Perfecto, ben, nos concordamos en liñas xerais coas valoracións en que se basea esta moción e por iso, e ademais agora admitindo pois esta emenda imos votar a favor dela. O único que queremos facer pois unha serie de precisións. Por que presentar esta emenda? Por que eliminar o de coa correspondente sinalización direccional e tal? Porque no plan director que se está facendo iso vai facerse e non ten moito sentido que nos poñamos unha sinalización no Concello de Santiago, o Concello de Ames outra, o Concello de Teo outra, se está habendo un proxecto que é conxunto e común aos distintos concellos da comarca dos arredores. É certo que se está atrasando o plan director, que isto debería, a todo o mundo nos gustaría que fose moito máis rápido, pero, segundo as nosas informacións, o plan director de Compostela Rupestre estará listo en setembro deste ano e haberá xa un primeiro informe no mes de xuño. Polo tanto, non falta moito para que poidamos axilizar as intervencións no patrimonio. Eu concordo con que non será sen tempo e a verdade é que o que non podemos facer é duplicarnos e estarnos poñendo unha sinalización e a continuación dentro de 3 ou 6 meses pois acordarse outra na contorna. Quizáis, xa digo, é un ritmo demasiado lento, non sempre é fácil poñer de acordo os concellos, digo con coñecemento de causa porque eu participei nalgúnas destas xuntanzas, mas o certo é que cando menos neste caso a Deputación da Coruña puxo en riba da mesa pois un proxecto que é supra municipal e puxo en riba da mesa pois unha cantidade inicial importante para poñer en valor o patrimonio rupestre. Sería bo que outras administracións pois tamén puxesen a súa cantidade en riba da mesa para que se puidesen acometer traballos sobre este, que o certo é que urxen porque o patrimonio pasa o tempo e vaise deteriorando e todo o mundo, a verdade é que botamos as maus á cabeza cando vemos en determinadas ocasións como está. Iso non significa que non deba de facerse de maneira urxente a roza do contorno inmediato e dos accesos e que se consiga que para cando chegue ese plan director todo este o máis limpo e preparado posible para pasar xa a unha segunda fase. Así que agradecendo que se aceptase a emenda e os anuncio o voto a favor do BNG. Grazas, doña Goretti. A continuación, Compostela Aberta. Boas tardes de novo. Don Jorge. Boas tardes de todo. Compartimos a filosofía da moción. Empezaría tamén por compartir o agradecemento do gran traballo que leva feito no noso concello e en toda a comarca o colectivo Arrula para o mantemento e a defensa dos valores arqueolóxicos do noso territorio. Dentro do traballo de colaboración coa Arrula que se estableceu no anterior mandato, pois houve unha demanda que creo que nunca antes se abordara, que foi o manter con a limpeza baixo control arqueolóxico, poder poñer todos estos achádegos arqueolóxicos, pois telos nas mellores condicións porque anteriormente xa temos sufrido no noso concello, pois os danos por incendios e, polo tanto, o manter limpos todas as estacións arqueolóxicas é un punto fundamental. Aquí sí que non debemos de confundir a importancia do proxecto de Compostela Rupestre co traballo de mantemento e limpeza das estacións de cada un dos concellos, das áreas de petróglifos. No concello, únicamente durante o mandato anterior, se fixo ese traballo arqueolóxico. Ahora, xa o ano anterior, non se fixo esa limpeza e eu creo que é imprescindible facela para poder ter protegidos todas estas estacións, pois en caso de incendio e, sobre todo, para poder visitar. Con respecto aos avances de Compostela Rupestre, pois son sempre máis lentos dos que todos pensamos, concordo coa matización que fai Goretti anteriormente. Na actualidade está o plan director en marcha e, por lo tanto, duplicar sinalización non teria ningún sentido. Xa hai rutas, xa hai roteiros marcados dentro desa página web que está en marcha e, por lo tanto, creemos que ahora mismo hai un traballo que lle corresponde ao Concello que é ter en perfectas condicións de seguridade as estacións arqueolóxicas
que hai no Concello e, por outro lado, encamiñar a través de Compostela Rupestre pois todo o que ten que ver ca sinalización, marcar rutas, difusión, pero eso non nos ten que facer olvidar que se non mantemos e conservamos en perfecto estado, bueno, pois poderíamos atoparnos con outro incendio que podería facer que se perdera ou sufrían danos os achados arqueolóxicos do noso Concello. Nada máis. Gracias, don Jorge. Doña Mercedes Rosón. Bueno, Jorge, empezo por vostede. Só rozáchedes unha estación. Eu teño todo o expediente e só conseguíchedes rozar unha estación. Despois de moito intentar, aparte de que, bueno, creo que agora vou entrar directamente na moción que presentou a señora Antón. Eu podo decir que como concelleira encargada debo sinalar que dende o primeiro minuto desta encomenda propuxeme a reactivación do plan director de Compostela Rupestre, porque a ilusión, dende logo, dende este Concello e meu en particular é a protección e o compromiso do patrimonio da cidade. E o patrimonio rupestre compostelán forma parte dun patrimonio arqueolóxico e cultural máis amplo co que está íntima e indudablemente relacionado. Entender esta relación é básico non soamente a hora de estudar as características do poboamento prehistórico e histórico do noso Concello, senón tamén a hora de abordar a protección e xestión dos xacementos rupestres. Segundo o catálogo de xacementos arqueolóxicos da Xunta de Galicia, que foi actualizado no ano 19, o Concello de Santiago conta con un total de 184 xacementos arqueolóxicos. A este hai que engadir, creo que 10 achados, 16 referencias e 9 topónimos arqueolóxicos, onde cada un destes elementos conta coas súas pertinentes áreas e normas de protección. Polo cal, o Concello debe ocuparse de garantir a protección arqueolóxica en todas as súas áreas. Do total de bens arqueolóxicos catalogados no Concello, aproximadamente, creo que o 28% son estacións rupestres. Se seguimos reducindo o foco de visión, unha parte moi importante de petróglifos están situados no monte de San Miguel, oeste do núcleo de Villestro e do río de Roxos. Pois ben, son neste sector a área de amortecemento das estacións rupestres alcanza unha superficie dunhas 300 hectáreas ou que é o mesmo 3 millóns de metros cadrados. Temos que ter en conta, ademais, que a nosa é unha estrutura territorial moi complexa conformada por centos de leiras, a maioría de moi pequeno tamaño. Gustaríame proxectar aquí varios destas estacións e do seu parcelamento, porque é moi revelador. Como decía, unha estrutura territorial moi complexa, conformada por moitísimas leiras, a maioría de moi pequeno tamaño, onde o abandono das actividades agropecuarias tradicionais provocou a desaparición dunha parte moi importante dos camiños de acceso e servidume de paso ás leiras que organizaban este territorio. Unha parte dos camiños actuais foron abertos polo paso continuado de xente, de maquinaria ou polos equipos de incendios, pero seguen a estar en terreos privados. Por iso era tan importante empezar polo principio, que é a ordenación do territorio. Sobre a mesa é necesario dúas cuestións moi importantes. Por unha banda, o reto e dificultade que ten o asumir o Concello para garantir con recursos propios a protección dun patrimonio arqueolóxico tan inmenso. Por outra banda, evidencia o que pensamos que é a vía axeitada, racional, para afrontar con eficacia a cuestión da protección arqueolóxica. Digo o que dixen antes, a ordenación do territorio, é dicir, a planificación urbanística como ferramenta de protección do patrimonio cultural. Pois ben, no caso concreto do patrimonio rupestre, esta planificación vai a estar contida no plan director que xa está en marcha. O explicou moi ben, hai un cacho Goretti, que parece ser que é a única que entende o tema. O aumentado plan director consta de 3 procesos. Os 3 primeiros meses realízase labores de campo, dos cales xa transcurriron 2 meses, e nos 3 seguintes levase a cabo a elaboración dos informes para realizar nunha terceira etapa as modificacións necesarias. Dígolle máis, o compromiso deste Concello co plan director é tal que para unha maior celeridade administrativa puxo a disposición da Diputación da Coruña, arqueóloga municipal, que facilitou coa súa colaboración a redacción dos pregos de contratación.
Con isto é de vital importancia destacar que os especialistas implicados na redacción do plan, que están na empresa concesionaria, que aparecía no pliego, restauradores, arqueólogos, biólogos, técnicos forestais e arquitectos, deben preparar con criterios rigurosos e científicos un plan de medidas urxentes de protección priorizando áreas ou medidas de conservación inmediatas. Coa chegada desta información ás nosas mans, pois esta concelleira arrincará inmediatamente a súa actuación sen ter que agardar ata a súa publicación e aprobación definitiva deste plan director e do seu informe. Neste sentido, este Goberno sempre manifestou que a protección debe afrontarse antes da difusión. En todas as actas das numerosas reunións dos que formamos parte de Compostela Rupestre, así se manifesta. Ademais, tendo en conta os curtos prazos da presentación do plan, pois non parece moi acertado pois duplicar por parte do Concello traballos que xa se están a facer por parte dos redactores, como, por exemplo, a identificación de camiños ou propietarios das leiras con xacementos. Consumo a miña segunda parte. Non, xa casi a leva consumida. Pero acabe. Bueno, en todo caso, evidentemente, nos estamos esperando a que o plan director este listo, que non ten que estar listo, como dixen aí un cacho, para empezar a tomar medidas. Eu o que quero é saber se a proposta que asina o Partido Popular, a falta máis concreción, pois supón a roza e limpeza do entorno desas 50 estacións rupestres localizadas do noso Concello, de cantas hectáreas se fala, non? Bueno, tería máis preguntas, non sei se despois terei a oportunidade de seguir falando. Pois xa non, porque xa consumiu os 2 turnos. Moitas grazas pola súa intervención. Reabrimos o turno de réplicas, doña María Antón. Pois simplemente dúas cuestións. Decía a señora Rosón a falta de concreción. Evidentemente, a falta de concreción é a súa, porque vostede sigue esperando por ese plan director, porque se tivera algunha... Sigue esperando por ese plan director, decía, entonces a que ten que concretar as accións que urxentemente ten que facer é vostede, e se xa ten identificados algún deses elementos que configuran o rico e variado patrimonio rupestre, pois xa pode empezar a traballar neles, ou por lo menos ir dando pasiños. O que eu decía, o que nos tratábamos con isto, eran dúas cuestións. Por unha parte, a protección en sí dos achadegos arqueolóxicos, pero tamén eu falei do Centro de Interpretación de Billestos, sobre o cal vostede non se pronunciou en ningún momento, que sigue pochado, como decía na miña intervención, dende hai máis de 6 anos. Está claro que ter un plan director para calquera intervención de conservación do patrimonio é o óptimo. Ninguén o pon en dúbida, sobre todo porque un plan director non só ordena, sino que tamén é unha folla de ruta. Serve para seguir marcando as accións cara ao futuro. E iso é o desexable en calquera cuestión. O que non parece lóxico é que despois de 6 anos sigamos esperando, estemos parados con esta cuestión. E vostede xa leva aquí pois case 2 anos, señora Rosón, e non se fixo nada neste sentido. Por eso era a nosa intervención. E como a señora Samartín é a que entende, pois lóxicamente sacamos esa parte da súa emenda do noso acordo para debate do pleno. Finalmente, pois tamén comentar que parece ser que os minutos dos concelleiros do grupo de goberno son volátiles, son etéreos, porque todos vostedes levan traballando desde o minuto 1 nos temas que a oposición traen ao pleno, e, sen embargo, os grupos da oposición, sinceramente, non vemos resultado dese traballo. A ver se son capaces vostedes de concretar tamén un pouquiño máis. Grazas. Doña María, pero iso pasa sempre, En fin, doña Goretti, por favor. Sí, eu dúas cuestións. Eu creo que era bo que unha vez que estivese o plan director, mesmo o informe inicial, sen chegar a estar completo, pois que se nos convocase a unha reunión a unha persoa de cada grupo para poder coñecelo. Tamén creo que vos, se funciona ben a información, pois é máis doado pois saber en que momento está, en que fase, pois no momento en que haxa un primeiro informe dese plan director, que o coñezamos e que se poña en riba da mesa, e logo entendo que o que queda aquí é unha chamada e unha advertencia de que este tema
tema non se pode seguir demorando, de que hai que intensificar e que hai que acelerar, e hai o compromiso, entendo que tal e como queda a proposta, unha vez, xa digo que agradezo a retirada dese apartado segundo a nosa emenda, o que queda é a realización dunha actuación urxente de roza do entorno inmediato e dos accesos, sempre xuízo de todo a continuidade dos necesarios traballos dentro do plan director. Entendo que iso urxe, que iso non ten que ver co plan director e que iso é absolutamente imprescindible acometelo de inmediato. Gracias, doña Goretti. Don Jorge. Bueno, eu creo que a conselleira ten algunha confusión. Cando se limpou no mandato anterior, pois limpouse toda a Devesa a Rula. A Devesa a Rula son 13 estacións. Ahora mesmo, por curiosidade, estaba vendo que o 24 de novembro de 2018 o colectivo A Rula publica case un lustro de loita, mais atopamos así a nosa Devesa a Rula non ten prezo. Gracias ao Concello de Santiago, en especial ao seu concelleiro, por facelo posible. O sea, estaba todo limpo, a Devesa a Rula, ao colectivo A Rula, daba as gracias porque se fixera o traballo de cerca, decías antes, o Monte de San Miguel, a extensión que ten de cerca de 30 hectáreas, bueno, o que se fixo foi limpar os petróglifos e a área de influencia de 50 metros ao redor. Eso foi o que se fixo e eso é o que se pide que hai que seguir facendo, porque son dous camiños que van separados. O mantemento e a protección dos achadeos arqueolóxicos por un lado e, por outro lado, o camiño de Compostela rupestre que puxeron esas bases. Hai que recordar, no anterior mandato, hai que agradecerlle a Diputación que comprometeu 1 millón de euros e que ahora mismo, unha vez que teñamos o plan director, poderemos ir tomando as actuacións que xa estaban previstas. Por lo tanto, diferenciar entre o mantemento e a protección dos achádegos, que só se fixo dunha forma completa durante o anterior mandato, e, por outro lado, seguir traballando no proxecto de Compostela rupestre que posibilitará darlle a difusión e divulgación. Por qué? Porque, de feito, despois da anterior limpeza, a Rula foi quen de poder organizar visitas tamén concertadas co Concello para poñer en valor ese espazo. E en de que non se poda facer todavía como nos gustaría con toda a sanalización, bueno, pois a través de convenios con a Rula ou con outros colectivos se poderá facer a divulgación porque está ben mantido e se pode visitar. Se non desbrozamos, aquelo non hai nin quen entre, nin a colectivo a Rula, nin ninguén poderá facer unha visita para poñer en valor. Por lo tanto, son dúas cousas que hai que facer e eu creo que a chamada de atención para o desbroce, a limpeza das estacións arqueolóxicas é prioritario na actualidade. Doña Mercedes, en 30 segundos hai algo que considere necesario precisar? Recollo a proposta que fai Goretti sobre que unha vez que teñamos ese adianto do documento, que probablemente será o mes próximo, en xullo, convoco vos a unha xuntanza para presentar os resultados da mesma. Nada máis. Moitas gracias, doña Mercedes. Ordena a votación, señor secretario. De todo ese traballo temos que establecer de forma moi rigurosa un plan de medidas urxentes en función das necesidades. Vale, gracias, doña Mercedes. Ordena a votación, señor secretario. Moción presentada polo Grupo Popular para a adopción de medidas urxentes de protección e difusión do patrimonio rupestre é admitida en emenda presentada polo BNG. Votos a favor? Compostela Aberta, BNG, PP. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Socialista quedaría aprobada. Ben, moitas grazas. Chegamos á última das mocións a debatir no día de hoxe, a número 9, formulada por Compostela Aberta para unha nova estrategia turística post-Covid. Supoño que doña Marta, cando vostede queira. Ben, moi boa tarde de novo a todos e todas. Vou a dividir un pouco a miña intervención en dúas partes. Na primeira, gustaríame facer un pequeno balance, porque neste tempo non é posible abordar todas as cuestións importantes que o eixo do turismo que traemos nesta moción, non, para impulsar unha nova estrategia turística post-Covid para Santiago sería preciso. E nunha segunda parte da miña intervención, pois incidir máis nas cuestións propositivas, nas accións que trasladamos
bueno, instamos ao Goberno para que impulse. En calquera caso, antes destas dúas breves partes, eu quería agradecer en nome de Compostela Aberta pois tamén as achegas e o tempo que nos adicaron pois, os diferentes sectores cos que nos reunimos non para poder preparar esta moción. Refírome pois á Unión Hosteleira, aos representantes da Asociación Galega de Axencias de Viaxe, tamén a representantes da Universidade, aos representantes dos guías turísticos en Santiago, a representación sindical e tamén a representantes da restauración. Ben, no marco da exposición de motivos, ninguén ten dúbida que o turismo ten un gran peso na nosa cidade, nesta capital, e ten unha importancia estratégica fundamental, tanto na xeración de emprego como no mantemento do todo o tecido empresarial e profesional que está vinculado pois ao turismo, como é o sector vinculado tamén á cultura, ao patrimonio, á gastronomía, a nosa propia singularidade como cidade patrimonio da humanidade. Durante esta crise da pandemia, pois isto supuso un parón sen precedentes, pois na historia do turismo na cidade e afectou, dende o punto de vista dos empregos e económico, dunha maneira especialmente intensa a este sector, non? Os hotéis, os restaurantes, as axencias locais de viaxe, como decimos aquí, perderon o 90% do seu traballo, e os guías turísticos, as persoas que se dedican a ser guía na cidade, maiormente autónomos e autónomas, perderon o 100% da súa actividade, non? E iso, claramente, non hai que obvialo, pois significou perda importante de postos de traballo e que puso e pon aínda en risco, pois a sostenibilidade das economías de moitas familias. Polo tanto, entendemos que recuperar o emprego, recuperar a musculatura empresarial no sector do turismo, pois ten que pasar por tamén unha reflexión, unha nova reflexión do turismo para esta cidade, tendo en conta pois o contexto e o modelo de turismo que queremos para Compostela. Aproveitar tamén unha situación de pandemia para avaliar e recordar cales eran fundamentalmente os impactos negativos que o turismo achegaba nos últimos anos a esta cidade, como os vinculados, como sabedes, á implosión das vivendas de uso turístico, a determinadas zonas saturadas, nomeadamente do casco histórico, a subida ou encarecemento dos alugueiros, en definitiva, a procesos, a impactos negativos vinculados á masificación e a un modelo de turismo máis pensado na cantidade non que na calidade. Por lo tanto, é necesario seguir lembrando ese anterior escenario, anterior á pandemia, como Compostela Aberta dixo en moitas ocasións, apostar por a gobernanza de turismo. Alcalde, se me paso do tempo mo acumula, porque estou vendo, apostar por a gobernanza de turismo e pola concreción de accións nas que intervengan os actores fundamentais económicos, sociais e veciñais da cidade. Vimos que este ano non foi un ano valioso, tendo en conta o parón para que, dende o punto de vista do Concello, se levaran a cabo mesmo actividades ou políticas turísticas fáciles de facer ou doadas como unha signaléctica tan necesitada nesta cidade durante este ano. Tampouco vimos cales foron realmente donde se gastaron os recursos e donde se definiron esas políticas durante este tempo. E como non vimos eso, e porque nos preocupa que hai un plan de sostenibilidade turística en Santiago que está orzado en 3 millóns de euros, pero do que apenas sabemos nada, apenas sabemos en que tipo de accións estratégicas se van a concretar digamos, os recursos deste 1 millón de euros para este ano. Hai unha gran opacidade, hai un gran ocultismo. Nós, nesta moción, instamos ao Goberno a que leve a cabo 7 cuestións moi concretas e moi importantes. A primeira, xa dixemos moitas veces, que se convoque dunha vez o Consello Municipal de Turismo a maior brevidade, que se incorpore na convocatoria de axudas nas que se
van a incluir, sabémolo, as axencias de viaxe, pois a posibilidade de crear unhos produtos que mesmo falaron dende esta propia axencia, que é o bono Viaxa e o bono Educa. Que se impulse o traballo conxunto dos departamentos de turismo e de cultura, que se creen sinergias, que se coopere, porque fundamentalmente Santiago de Compostela ten que apostar por o turismo cultural, pola sostenibilidade e pola calidade, e non por un modelo que descansa no modelo do Xacobeo. Estou acabando, 30 segundos. Perdón. En cuarto lugar, apostar por unha promoción turística que tamén poña en valor, que non vivamos de costas a Universidade de Santiago de Compostela, que poña en valor o seu patrimonio científico e cultural, que se leven a cabo accións, políticas, eventos, que poñan no centro tamén ese patrimonio universitario, que se renove, como decía antes, a sinaléctica que está feita un desastre, e que sexa unha sinaléctica para toda a cidade e que teña un carácter inclusivo. E os dous últimos puntos non menores teñen que ver tamén coas cuestións vinculadas á calidade do emprego neste sector, como é promover un servizo de asesoramento e de inspección da calidade do emprego no sector turístico en Santiago de Compostela, así como nos achegaron tamén dende os sectores sindicais. E, por último, fomentar boas prácticas laborais no sector, de tal xeito que, de maneira que se convocan bases de axudas para este sector, nesas bases se incorpore a valoración da incorporación de cláusulas sociais nos contratos, o deseño e control de horarios compatibles coa conciliación familiar, ou a igualdade salarial entre xéneros, entre outros. En definitivo, penso que foi un ano perdido. Sabemos que dende Incolsa se levou a cabo un orzamento donde os grupos da oposición non tivemos nin siquiera ocasión de opinar nin de participar. Doña Marta vai moi excedida, Bueno, pois deixámolo aquí, agardo escoitar para cada unha destas iniciativas as respostas do Goberno. Moitas grazas pola súa comprensión. Doña Goretti, cando queira. Sí. Temos outra vez unha moción que fala sobre o noso modelo turístico. Eu levo tamén reiterando que coincidimos todos os grupos na diagnose, mas nunca chegamos a debater propostas concretas. Moitas veces, pois, ao final, vese que hai moitas dificultades para modificar este modelo turístico, desestacionalizalo, movelo do centro, facer cuestións que, nin neste goberno, nestes 2 anos, se foron capaces de facer movimentos, tampouco no caso de Compostela Aberta se foi capaz de modificar, igual non houve tempo suficiente, dirán, non? Pero en todo caso había propostas en riba da mesa e eu teño moi pouca confianza en que algo mude, a verdade, neste ámbito, porque o concelleiro e o goberno leva tempo ignorando a opinión das persoas que formamos parte do Consello de Administración de Incolsa, non? De feito, pois esas accións que recolle o Plan de Sustentabilidade Turística foron unha ocasión perdida para intentar aplicar medidas consensuadas co sector, cos grupos municipais, para impulsar un cambio de modelo que vaya sobre iso, que vaya a revitalizar a cidade histórica, desestacionalizar, diversificar a oferta. Un informe que non foi participado nin co sector, non houve reunión do Consello de Administración de Incolsa previa, nin do Consello Municipal de Turismo, nin oposición, que o coñecemos despois de ser presentado públicamente. Así que había moitas propostas que probablemente tiñamos en riba da mesa que ao final acaban quedando, non? E sobre todo non hai esa aposta polo turismo de proximidade con que nós coincidimos, non? Coa formulación e coas cuestións que se incorporan nesta moción de Compostela Aberta como un elemento fundamental para poder salvar a situación sen esquecer que o outro xa está comezando unha tímida recuperación e tamén hai que mirar cara a él, pero foi unha ocasión perdida, un investimento moi importante que desde a nosa perspectiva non se vai poder realizar, non? É fundamental ese turismo interno porque hai que facer un reforzo fundamental para que a xente que viva en Compostela coñeza o seu patrimonio, para reforzar o turismo verde, o deportivo, o cultural. Algúnas desas cuestións sí que recolle esta moción, non sei se son exactamente, porque en algúnas logo farei referencia aos 7 puntos, comezando por unha campaña dirixida ao estudantado universitario, que moitas veces nin coñece o rural, nin coñece o Castelo da Rocha, nin a Colexiata de Sar, nin os petróglifos e o patrimonio rupestre de que acabamos de falar, nin os lavadoiros. Entón, claro, é imposible non facer nada se non facemos unha oferta nese sentido. E entón, nós coincidimos en liñas xerais co que é a filosofía que aparece nesta moción. Non nos imos meter en cada un dos puntos, porque senón sería, non sei se eses bonos son exactamente os millores, igual creo que os podíamos deseñar de outra maneira,
maneira, pero en xeral, coa aposta de promocionar a Compostela como unha cidade universitaria, poñer en valor o seu patrimonio cultural, facer moito máis transversalidade entre turismo e cultura, absolutamente imprescindível, potenciar o turismo verde, o turismo rural. Eu creo que todo iso é necesario e nós por iso imos votar a favor desta proposta, pero xa digo, con pouca confianza de que algo mude neste sentido, porque non vexo a vontade de aproximación e de achegamento ás propostas da oposición, a telas en conta, a escoitar e a pretender abrir. Eu simplemente así, non sei xa así como brincadeira ou tal, eu estive a piques de facer unha emenda in voce. Se estivese Rafa, estou segura de que estaría de acordo comigo. Entendo que no punto quinto, cando se dio de renovar e actualizar a sinalización turística, será de todo o concello, non de toda a cidade, porque tamén incluiremos aquí cuestións que están fora do ámbito urbano e que tamén deberían de ter sinalización turística. Pero vamos, fora desa cuestión, que está claro que todo o mundo moitas veces utilizamos o de cidade por concello, en xeral coincidimos, imos votar a favor. Esperamos que o concelleiro da área reflexione e que en algún momento diga, imos sentarnos, falar en serio e ver se se queren recoller as propostas da oposición ou non. Vale, moitas grazas, doña Goretti. Creo que intervén doña María Antón. Doña María. Alcalde, sí, grazas, alcalde. Que non a felicitamos polo seu nomeamento en Agadic. Nada. Permíteme que sea no último punto, pois que a felicitemos, todos nos alegramos da súa designación. Por favor, interveña cando considere oportuno. Moitas grazas, alcalde. De Agadic para a cidade sempre. Señora Lois, créame se lle digo que non sabía como iniciar a miña intervención, porque non quero que diga aquilo de que fago oposición da oposición. Pero resulta moi difícil non decirlle nada, porque vostede, como profesora, coñece a teoría, manexa a terminoloxía, as tendencias, pero non pasa de aí. Non pasou de aí en 4 anos, nin modelo de turismo, nin gobernanza, nin sustentabilidade. Cal foi a súa chega? Ningunha. Pero iso non lle quita razón sobre o que suscite nesta moción. Para empezar, eu quixera subliñar, como estaba facendo agora Goretti Samartín, que non é boa sinal que teñamos que debater no pleno municipal unha cuestión que podería, que debería, terse sustanciado no Concello de Administración de Incolsa. É evidente que este goberno quere anular a empresa municipal de turismo pola vía dos feitos, non reunirnos, porque non se atreve a facelo pola do dereito, a pesar do perfil profesional do responsable da área. E o Grupo Popular suscribe todas e cada unha das apreciacións que vostede, señora Lois, defende na súa moción. Estamos perdendo oportunidades. Perdemos xa un ano para a reflexión sobre o modelo turístico. E os turistas volverán á cidade, sen dúbida, pero a cidade non será a mesma. Será unha cidade máis pobre, empobrecida, será unha cidade menos preparada, será unha cidade que non soubo facer da necesidade virtude, da crise unha oportunidade, que non soubo reactivar o sector, que medrou a calor das cifras de turistas, pero que ten a mesma oferta obsolescente que fai 10 anos. Señora Lois, lamentamos e concordamos co que estaba comentando Goretti, que o Goberno municipal ten nas súas mans un plan de sustentabilidade turística que descoñecemos, non só como representantes políticos, o descoñecemos como cidadáns, como veciñas e veciños. E ruborízame cada vez que alguén do Goberno municipal o pon de modelo, porque denota que nin o leeu, nin o coñece, nin sabe nada de Santiago. Hai máis de 7 meses que pedimos a súa corrección, que pedimos participar proactivamente nese modelo, porque sentimos a responsabilidade como grupo, pero tamén particularmente como membros do Consello de Administración de Incolsa. En este caso falo de José Antonio Constela e de mí mesma. Unha vez máis, constatamos o nulo interese do Goberno municipal por acadar consensos nun tema trascendental, económica e socialmente para a cidade. Non se entende de outro xeito que se negase o debate orzamentario, como recordaba Marta Lois, de Incolsa no Consello de Administración. Señora Lois, nós imos apoiar esta proposición. Como decía Goretti, tampouco imos a desmenuzar e participar polo miúdo nesas todas as iniciativas que vostede propón. A min particularmente chócame o punto 2, porque na miña opinión non concorda moi ben co que é Turismo de Santiago, porque Turismo de Santiago ocúpase de traer turistas á cidade e vostede suxire facer unha campaña a prol das axencias de viaxe con programas que exportan
os veciños cara a outros sentidos, cara a outros sitios que a mí me ten todo sentido, pero que non me concorda dende o Departamento de Turismo, pero sí dende outros departamentos, porque son programas, en definitiva, para a cidadanía e para un importante colectivo do tecido empresarial. Pero para non meternos no miúdo e si centrarnos no importante, creemos que hai un gran debate por facer no campo do turismo da cidade e que se están perdendo moitas oportunidades porque o goberno municipal, dende logo, non ten interese. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, doña María. Don Sindo Guinarte. Moitas grazas. Bueno, eu creo que podemos concordar en moitas das cousas que se din na exposición de motivos desta moción. Efectivamente, temos que camiñar cara a un novo modelo de turismo. Eu creo que neso estamos de acordo. O plan de sostenibilidade turística vai obviamente nesa dirección e coñecen que así é. Eu diría incluso, se mo permite a propoñente, que como ben sabe ele, como ben saben todos, isto non é algo que se faga dun día para outro. E eu creo que podo recoñecer que xa se ven traballando dende logo dende Incolsa nesta dirección dende fai tempo. E máis, eu creo que hai datos que avalan que xa se ten dado pasos, por exemplo, na desestacionalización, que é un dos obxectivos fundamentais. Eu quero recordar que o mes de xaneiro e febreiro do ano 2019 foron os millores meses de xaneiro e febreiro de Compostela no sector turístico, no aeroporto, en reservas, etc. Bueno, eu creo que podíamos atribuírnoslo como mérito noso, pero quizás non sexa, quizás veña de atrás. Os últimos turistas que se vían paseando polas rúas de Compostela no mes de febreiro eran turistas asiáticos. É verdade que eso non se cambia dun día para outro. E é verdade que hai temas como o das vivendas turísticas, tema no que se dera algún paso, e no que nós seguimos dando pasos, estamos dando pasos agora moi importantes. Obviamente o Xacobeo non é o único elemento, nin moito menos, nin é o elemento central da nosa promoción como cidade. Nos apostamos polo turismo cultural, polo turismo de patrimonio, pero é un elemento tamén que hai que ter en conta e aproveitar ese valor e o que ten que ver cos camiños. Diálogo. Bueno, nos falamos, escoitamos, primeiro falamos e acordamos con todas as asociacións dos distintos profesionais do sector. Cos guías turísticos, de feito, tivemos un convenio o verán pasado e teremos outro convenio este verán para fomentar a súa actividade, coa hostelería e coa restauración. Pactamos con eles, acordamos con eles as bases das convocatorias de axuda. Cos guías, coas agencias de viaxes, tivemos reunións, nalgúnas estivo o alcalde, eu estive en outras. As axencias de viaxes estiveron na primeira convocatoria de axudas, pero no ámbito do comercio, están agora na segunda convocatoria de axudas, no ámbito do turismo. E claro, indo xa ás cuestións concretas da proposta, pois aí teño que recoñecer que teño algunhas discrepancias que precisamente nos levan a absternos nesta proposta. Neso concordo coa voceira do Grupo Popular. Eu creo que o punto 2 non encaixa co que é unha acción de promoción turística dende Turismo de Santiago, porque claro, efectivamente pode darlle algún pulo de actividade ás axencias de viaxe, pero cun marxe moi pequeno do gasto que supón, porque quen se beneficia son os operadores turísticos dos destinos a donde enviamos os composteláns. Estamos traballando os departamentos de Cultura, Festas e Turismo para facer unha promoción conxunta ao longo deste ano e do ano próximo. Estamos traballando coa universidade en dous temas que son moi importantes, que son o turismo de linguas e o turismo de congresos, para cando se reactive e cando se recupere a actividade presencial, que obviamente son o fundamental para que isto teña valor turístico. Houbo congresos virtuais, houbo actividade, en fin, do que ten que ver con promoción das linguas española e galega, pero virtualmente. Eso para o turismo non ten entidade.
o que ten que ver coa sinaléctica está tamén dentro do plan de sostenibilidade turística, é un debate, ademais, que está en riba da mesa, porque cada vez... Don Sindo, descontarei o tempo. Algo ocupo do segundo. Digo que se vai cara a unha sinaléctica cada vez menos invasiva e inclusiva, tamén dentro de Cidades Patrimonios está traballando nesa liña, e logo o que ten que ver coa inspección de calidade, pois claro, eu entendo que a dona María Antón lle guste o tema, pero é que iso é competencia da Xunta. Xa o Concello asume bastantes competencias impropias, a inspección turística é unha competencia da Xunta de Galicia. Moitas grazas. Turno de réplica. Bueno, pois sí, 30 segundos para decir algo. Como sei que... a última intervención, ademais. Sei que esgotei o tempo, pois simplemente agradecer ao Grupo do BNG e ao Grupo Popular pois o apoio desta moción e a sintonía coa moción, e lamentar, pois unha vez máis a posición de abstención, en este caso do Goberno. Nada máis, grazas. Moitas gracias a vostede, doña Marta. Doña Goretti, cando queira. Sí, a ver, aquí o que nos falta é un pouco máis de autocrítica, é un pouquiño máis de decir con certa humildade a ver se pasamos páxina, porque claro, aquí a parte de facer unha serie de propostas tamén hai unha serie de consideracións previas que facemos toda a oposición, persoas que formamos parte do Consello de Administración de Incolsa e que nos sentimos absolutamente un cero á esquerda, porque, insisto, non se nos ten en conta para nada, nin para ese plan de sustentabilidade turística, nin para nada que teña que ver cos orzamentos de Incolsa, nin para ningunha proposta que queiramos facer. Entón, a verdade é que ten moi pouca credibilidade calquera cuestión que non pase por dicir, pois imos pasar páxina nese sentido, imos volver a comezar e imos facer as cuestións de outra maneira. Se en vez diso que se nos di, nós xa estamos facendo todo isto vai maravilloso e xa conseguimos a desestacionalización, a verdade, eu non sei como a estas alturas somos capaces de afirmar algo como iso, non? Que xa conseguimos a desestacionalización. Eu, sigo vendo agora nesta pequena recuperación que a xente sigue tendo a catedral e as rúas adxacentes á catedral como centro. Todo o mundo estamos, por suposto, nestes momentos encantadas de que esa xente estea na cidade histórica e que a visite, pero nós tiñamos que estar programando e facendo que queremos que sexa ese modelo turístico do futuro para os próximos 5-10 anos. Nese deseño, este era un momento magnífico para pararse, falar, poñerse de acordo e ver por onde imos ir. Entón, xa digo, podían ser estas propostas, podían ser outras. O caso é que eu non vexo que se estea facendo, por non facer, mesmo até ás veces, e xa o digo a nivel de anécdota, mesmo o vídeo levado para promocionar Santiago en Fitur, eu creo que era un vídeo mellorable no sentido, e xa yo transmitín ao concelleiro, no sentido de máis animoso, máis alegre, con máis forza, con máis capacidade de empatía. Ás veces eu creo que repetimos e somos un tanto de certas rutinas. No caso do turismo temos que cerrar unha páxina e abrir outra. Non se trata de facer o mesmo un pouquiño distinto, senón que temos que ser capaces de definir un modelo diferente. Ese é o reto. Gracias, doña Goretti. Doña María. Eu tamén lamento a intervención do señor Guinarte. O señor Guinarte decepciona a vostede, decepciona máis si cabe a súa intervención, pero claro, vindo de alguén que non é capaz de recoller as achegas propositivas que levamos máis dun ano facéndolle, pois tampouco extraña. O malo é que nos empezamos a acomodar, señor Guinarte, a mellor cando vostede queira vir cara a nós para que seamos proactivos con vostede, lle pasa o de Pedro e o Lobo. Non o sei, pero a verdade é que é triste, porque é triste, como decía antes, que un dos motores económicos desta cidade, como é o turismo, en donde estamos os grupos da oposición a súa disposición para traballar codo con codo, e vostede desprecie deste xeito, día sí e día tamén, as propostas da oposición, pois a verdade é que é un pouco triste. E, ademais, confúndese vostede. A señora Lois non falaba de inspección turística. A señora Lois falaba de promover un servicio de asesoramento e inspección da calidade do emprego. Eu entendo isto máis como un asesoramento como inspección, porque a señora Lois seguro que sabe que a inspección de traballo non é tampouco a da Xunta de Galicia, lle corresponde outra instancia, máis do lado seu que do lado do Partido Popular. Eu estou segura que a señora Lois o sabe,
E parece ser que vostede, nesa arte de escapismo que quere facer con estes temas que lle incomodan, pois intentou, non sei, neste caso, afearme que eu estivera a favor de que vostede asumira a inspección turística. Claro que eu sei que a inspección turística correspondelle á Xunta de Galicia, e vostede sabe que eu o sei. Que non saben que a lea a competencia do Concello son vostedes e o grupo do goberno, porque senón de outro xeito traerían tratado o tema das vivendas de uso turístico de outra maneira. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas. Sí, ten un minuto inteiro. Bueno, moitas grazas. Bueno, eu prefiro quedarme coa parte propositiva da exposición de motivos da moción a que fixen referencia, concordando en moitos dos puntos que nela se plantexan e discrepando efectivamente de algunhas das cuestións que se propoñen como contido da resolución. Claro, despois, en fin, así un pouco xenéricamente, facendo referencia ás outras intervencións, claro, decir que queremos ou que debemos promover un turismo patrimonial e de cultura e ao mesmo tempo querer sacalo do casco histórico, pois ten un certo punto de contradicción. E non digo que teña que estar só no casco histórico, pero, claro, o noso elemento patrimonial e o noso elemento de cultura máis potente, evidentemente, que é sen prexuicio de outros. Claro, podemos promover o turismo rural, pero o turismo rural en Compostela pois ten o peso que ten, que é moi escaso. Entón, bueno, eu creo que nese sentido hai que traballar cos parámetros que temos. Pois eu creo que o vídeo que levamos a Fitur se podrá criticar, evidentemente, foi realizado por un profesional co seu criterio artístico, pero, dende logo, que non é continuista. Temos que rematar. O vídeo, faremos unha sesión para todos dese vídeo dos demais e opinaremos todos. Señor secretario, ordena a votación. Moción presentada por Compostela Aberta para impulsar unha nova estrategia turística post-Covid para Santiago de Compostela. Votos a favor? Compostela Aberta, BNG, Grupo Popular, perdón. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Socialista, quedaría aprobado. Bueno, moitas gracias a todas e a todos. Rematamos o pleno polo día de hoxe. Tenemos seguramente un pleno extraordinario a mediados de mes para a aprobación da conta 413 e de algún outro tema, e o pleno ordinario, por decisión da Xunta de Voceiros, quedou para que día? Para o día 30 de xuño, mércores, se non me equivoco. Moitas grazas a todas e a todos. Levántase a sesión.